Señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. A orden do día desta sesión esta é unha moción por urgencia tamén. Moi ben, continúe, por favor. Bueno, o punto primeiro da orden de día son decretos da Alcaldía de Acción de Conta, que son os decretos que dictou o Pleno dende a data da anterior convocatoria plenaria do mes de xuño ata a data da convocatoria desta sesión plenaria do mes de xullo. Dicir que neste orden de día non ven a acta da sesión ordinaria correspondente ao pleno anterior. A persoa encargada de redactarlo estuvo traballando todo o mes e hasta o lunes a última hora o martes non me entregou para empezar a revisarla, entonces será revisada durante estas vacaciones e esperemos que veña para o próximo mes de setembro. ¿Algún comentario? Vale, seguinte punto, por favor. Enterados. Punto número 2. Expediente de modificación de créditos, número 8-P/2018, crédito extraordinario y suplemento de crédito. Bos días. Trátase de dotar de crédito as correspondentes aplicacións orzamentarias para a realización dos seguintes investimentos. En primeiro lugar, as melloras nos seguintes camiños do rural por importe de 519.472,70. Trataríase da pavimentación do tramo pista Valdocarrio, a pista do campo de fútbol de Cercio, o acceso da pista de Cello á carretera de Brántega, pista de Cangas á pista de Cancelas, pista de Vilamía, Iglesia de Sello, pista Castro da Baixa á pista de Sampaio, pista de Castro da Riba, pista da Saborida, camiño en Barciela, hormigón en Bustelos, pavimentación hormigón camiño Casa do Monte de Bustelos, pista de Cristimil, reforzo pavimento en Cotarelo, afirmado do tramo do Camiño do Monserrá, o recrecido a pavimento na pista de Moneixas, local social en torno da Iglesia, pista Estación de Votos, Casa de Renfe, recrecido con hormigón no Camiño de Carballo de Donsión, reforzo no tramo da pista de Medelo a Votos, reformo no firme de acceso de Balado a Sello, reforme de firme tramo de pista en Porto, Votos, rampa en Gondoriz Grande, Vila Tuxe, acceso a Praduxao Prado, muro de sostemento da pista de Madriñán, camiño á Granxa de Madriñán, pista desde a Estrada das Cruces á pista de Campos Angos, pista do Espiño Polígono Lalín 2000, pista de Carballeda a Muimenta, pista de Barcia a Outeiro e a pista de Carballeda a Muimenta. Con respecto ás pistas e ao que vin hoxe en prensa, quero dicir que se por parte do Grupo Popular a pista que dá a Ranxo a Balado Sello se refiren ou como cacicadas ou me queren dar unha lección de moralidade a min, non acepto, porque en principio esa pista sí dá acceso á casa de miña nai. Leva sin asfaltar tantos anos, bueno, non é asfaltado, é cemento, leva sin cementar tantos anos como teño eu, o técnico e o concejal do rural, cando lle pedín que a foran ver, quedaron asombrados do estado no que está. Entonces, que vos me veñades falando a min de cacicadas, cando as pistas que fixen en Sello dan acceso a familiares de concelleiros de outro grupo e eu, personalmente, me encarguei de solucionarlle un problema que tiñades na pista do Barreiro a familiares do Grupo Popular, non acepto ningunha lección de moralidade, porque a pista do Barreiro estaba intransitable, non daban nin accedido cos cargadores e eu non miro signo político, miro as necesidades. A parte, vos, falando de cacicadas, vamos. Pola parte que se refire na segunda parte do expediente, querense invertir 388.119,2 para mellorar a circunvalación. A circunvalación presenta un cuarteo xeneralizado con lixeiras deflexións, excepto en dous puntos singulares, que é no entorno da glorieta de Regueiriño e na glorieta de Don Ramiro, que presentan asentados importantes. O Concello encargou a facer uns testigos para determinar a profundidade das fendas e o espesor do pavimento. Os testigos marcáronse na marxen dereita, non se puderon facer no centro por estar transitada. Dos 4 testigos que se sacaron, 3 desfixéronse. Aí móstrase a necesidade dese arranxo. As obras nesta circunvalación consistirían en eliminación parcial do firme mediante debaixo e fresado do firme e recrecela no mesmo espesor, igual que foi fresado. Pola miña banda. Moi ben, intervencións. Teñen 5 minutos.
Ben, moi bons días a todos. En esta intervención voume reservar para a proposta alternativa que temos nós, polo tanto, para non repetir o mesmo, simplemente dicir que estamos en desacordo pola actitud do Goberno, motivo polo que vamos votar en contra, porque non se trata de que unha pista vaya para un lado ou para outro. Eu que non entendo é como vostedes, tendo un plan como teñe de plan concello onde hai camiños, porque eses camiños non o meten nese plan. Non, é que queren non meter no plan onde fai falta o noso voto para meternos aínda por riba o dedo no ollo. Non estamos en absoluto de acordo co posicionamento do Goberno, toda vez que xa se lles explicou aquí que se querían negociar un paquete de obras onde estuveran o plan concellos e malos remanentes que estaríamos dispostos. Vostedes ignoráronos por completo. Falando vulgarmente, tomáronos o pelo en todo este tempo. Por lo tanto, nós non estamos dispostos a que nos tome o pelo. Non estamos de acordo con esta proposta. Nós temos unha proposta alternativa que acabo de darlle ao secretario como unha moción por urxencia fora da orden do día para que non poidan dicir vostedes que se retrasaron as pistas por culpa nosa e como vostedes a nós tómanos polo pito do sereno e non contan connosco absolutamente para nada. Onte dicía aí na roda de prensa os medios de comunicación, comentaba textualmente unha comparecencia dun ilustre diputado de Podemos, onde lle decía a Pedro Sánchez que a ver se dá conta de que non está en maioría e que ten que negociar e que ten que pactar. E iso significa baixar do pedestal onde está e poñerse a traballar nunha negociación que ás veces é difícil, case sempre é difícil, pero que é posible conseguir. Mariano Rajoy, para conseguir os orzamentos do Estado, tuvo que baixar a orella e negociar con 5 grupos e conseguiu no seu momento, non lle valeu para nada, pero conseguiu no seu momento obter uns orzamentos con maioría absoluta. Vostedes parece que pensan que están en maioría como se non pasara nada, e vostedes non están en maioría, están en minoría. E encima queren facer da necesidade de virtud e ainda por riba, aínda nos queren meter un ollo no dedo e dicir é que vostedes son tontos. Facemos un paripé, chamamos aquí a uns cuantos pedaños, etc. Ben, eu direi o que teña que decir na nosa moción que no seu momento, pois, a falamos despois da convocatoria de pleno con Juan Cruz, sabendo coñecedores de que o voto de Juan Cruz é decisivo porque conforma a maioría absoluta deste pleno e, por tanto, nos negociamos con el unha serie de obras que facían falta, que nos parecían necesarias. Hai moitas outras, pero obviamente non dá chegado a todas, e máis o porqué quitamos algunha e o que porque metemos outras. Resérvome, polo tanto, para a nosa moción que vai por urxencia fora do orden do día, e aquí non temos nada máis que decir, simplemente que imos votar. Moitas gracias. Señor Cruz, adiante. Este pleno está cargado de chapuzas, de malas intencións anteriormente. O mes anterior foi un mes onde se veu manipulación das persoas, manipulación en prensa. Ao final vaise desmontar aquí unha serie de argumentos que falarán moi a favor do PP. Non me rasgo as vestiduras por dicir que está demostrando o PP o que nunca demostrou o Goberno, capacidade de diálogo. Eu con eles, pois, obviamente, síntome a gusto neste momento para poder pactar unha serie de cousas que o Goberno non tuvo a ben, ofrecéndolle diálogo desde o primeiro momento. Aquela primeira frase dos primeiros días de marcharme do Goberno, o tránsfuga nin auga, converteuse aos veciños nin auga. Hai veciños que creo que merecen o respeto e ser escoitados. Cando falo de manipulación, falo de ver como se vai vendendo os remanentes por diferentes puntos, sin ton ni son e sin escrúpulos. Os escrúpulos é o primeiro que debe ter unha persoa que pretenda pactar a palabra. Aquela persona que perde a palabra pouco ten. Obviamente é un día no que vou a ser moi claro nalgúna das obras que hai e deixaremos correr o tempo. Claro que neste pleno falta, non tedes a maioría, pero vamos a recalcar que hoxe si que teríades, se vos quixérades. Sin embargo, o PP sigue mantendo a súa palabra, sigue intentando loitar e tratar a este concelleiro como unha persona normal, cousa que vos non fixéstedes. Atendedvos a estas consecuencias, que foi moitas veces o que falamos. Hai que intentar dialogar. Eu sigo aberto ao diálogo e aquí estou tamén para vos sin ningún tipo de resquemor. Moitas gracias.
Concelleiro do Rural ten a palabra por un período de 5 minutos. É unha segunda intervención. Hola, bons días a Despois, todos. perdón, por aclarar, se hai algunha intervención máis da oposición son 3 minutos. Adiante. Bueno, eu creo que este paquete de pistas son todas necesarias. Non vin ninguna cacicada por ningún lado, porque logo temos que dicir cainas por os dous lados, non? Porque hai o que falaba Tere da súa casa, pois esa pista é moi necesaria, porque ademais deben levar, pois non sei, sobre 15 ou 20 anos sin tocar. Sí, bueno. Para cacicadas podemos falar cando foi a transición onde estaban as máquinas da Mancomunidade. Quere que yo diga eu onde estaban as máquinas da Mancomunidade? Estaban aí na parroquia de Catasós, nun muro privado, claro. Ese sí que é a cacicada. Ese sí que é unha cacicada. Estas pistas son totalmente necesarias. Eu a verdade non me quería, non me quería que foran votar en contra destas pistas. Era-me imposible, pero bueno, ustedes verán o que van facer. Despois debatiremos logo cas que traen. Ademais, é curioso porque ustedes trouxeron a moción, por dicir unha, de Praduxao. O non escrito levaba meses e meses dicindo que facía falta de Carballeda, a Carballeda Movimenta, e agora di que andamos mirando unhas sí, unhas non, o sea que metémolas de todos. Por eso eu pensaba que non sería falta falar nada con vostedes, porque virían que eran unhas pistas que iban de todos os colores, como din ustedes. Nada máis. Alguna intervención máis? Alguna intervención máis? 3 minutos. Eu limítome a pedirvos tranquilidade. Todo o mundo pasamos mal momento por estes plenos. Tranquilidade e coherencia, porque antes de ninguén falar xa estades poñendo os carros diante dos bois. Por favor, tranquilidade, sosegarse. Hai que saber estar no goberno, hai que saber estar na oposición, hai que saber ser parte do goberno e ser parte de maiorías e non ser parte de maioría. Primeiro, tranquilidade. Segunda cousa, debatirase no seu momento o que se está dicindo aquí. Vexo que vides crispados, que queredes facer? Agora van petar ca cabeza contra as pedras? Petade contra o que queirades. Por favor, tranquilidade. Moitas gracias. Procedemos á votación entón deste expediente. Votos a favor do expediente. Grupo de Goberno. Votos en contra. Coalición, PP Juan Cruz, por así decirlo. Moi ben. Antes de pasar ao seguinte punto, porque seguramente eu ao final do pleno non vou a estar, como xa anunciei en tempos, quería expresar de parte do Goberno que, hoxe estamos bastante afectados pola baixa do noso compañeiro Tomás Vilariño, por unha cuestión de saúde. Eu atopome especialmente afectado e non teño moita ganas de entrar en debates en cousas. E dicirlle en nombre do Grupo do Goberno públicamente, xa levamos uns días visitando no hospital, decirlle que o queremos moito. Que o queremos moito, vale? E non quero decir nada máis. Adiante. Seguinte punto, por favor. Punto número 3. Expediente de modificación de créditos número 9-P/2018, crédito extraordinario e suplemento de crédito. Ben, este expediente xa veu o pleno do mes pasado. Trátase de dotar de crédito as correspondentes aplicacións orzamentarias para a realización dos investimentos na Praza de Abastos de Larín, conforme ao proxecto redactado polo arquitecto don Jesús Bagardos García, a petición da Asociación de Profesionais da Praza de Abastos, e a execución destas reformas sería por un importe de 86.361,54 euros. Sí, o Grupo Popular ten 5 minutos. Sí. O Grupo Popular ten 5 minutos, iso. Sí. Antes de nada, desexarlle a Tomás o mellor no persoal e agradecerlle que, ao menos dentro do goberno, fose unha das persoas con mellor talante para poder falar con el, e que teña sorte no seu tema de saúde. Con respecto ao punto 3,
de modificación de créditos, como despois hai dúas mocións, unha de vostedes, que nós vamos votar en contra, e unha nosa, que obviamente votaremos a favor, pois como tamén despois o debate vai estar ali, obviamente para levar a cabo calquera desas dúas mocións fai falta este expediente de modificación de créditos, polo tanto estamos de acordo e votamos a favor. Moitas gracias. Seguinte intervención. Moitas gracias. Procedemos á votación do expediente de modificación de crédito da cuestión da plaza. Votos a favor? Seguinte punto, por favor. Punto número 4. Expediente de modificación de créditos número 10-P/2018, crédito extraordinario y suplemento de crédito. Bueno, pois, debido ao uso que ten o pabellón, presenta un deterioro considerable en algunhas das súas instalacións, como é o piso da pista interior, que presenta deficiencias no pavimento da goma e o desconchado da pintura na pista onde se sitúan as gradas. Entonces, trátase de dotar crédito a correspondente aplicación orzamentaria para poder realizar diversas actuacións no referido pabellón municipal por un importe de 89.266,49. Estes cartos van permitir mellorar o aspecto do pabellón, levantando o pavimento de goma existente, o rascado da pintura existente na pista que está onde as gradas e a retirada de paneis separadoras das dúas pistas. Ademais, vai permitir dotalo de infraestructuras que permitan o acceso a todo tipo de persoas, o cal é moi importante, por iso se pretende realizar un acondicionamento dun espacio existente para crear un aseo adaptado e unha rampla para que poidan acceder as persoas con mobilidade reducida ás gradas. Moi ben, intervencións. Alguna? Ten 5 minutos. Sí, bons días. Decir que nos en contra desto non imos a estar, evidentemente porque, como dirán vostedes, trouxemos unha moción a este pleno para este tipo de medida, pero bueno, non sei se a min se me traspapelou algo ou me falta parte do expediente, porque a memoria, a verdade é que cativa máis non poder, porque se as deficiencias que ten o pabellón municipal son estas, ou aquí alguén non sabe como está o pabellón municipal, ou non quere saber. Ou nos queren deixar a nós tranquilos con este tema, cousa que se adianto agora que non nos vamos a quedar tranquilos con este tema, pero, bueno, para non facer da política esta de o PP está en contra de todo, nós neste punto xa lle anuncio que nos vamos a abster e seguiremos falando deste tema, porque este tema con estes 89.000 euros non se vai arranxar. Alguna intervención máis? Ten 5 minutos. Eu creo que nesta obra existen unha serie de premisas que había que poñer sobre a mesa para debatir. Demóstrase outra vez que este proxecto é para meterlle un dedo nos ollos ao PP. Bueno, eu sinto moito polos usuarios do pabillón, pero quería preguntar se están arranxando as fugas de auga que hai no tellado, que me parecen importantísimas. Se iso non se fai, se non se acondicionan os baños, eu tuve moitísimas demandas de xente, a mellor cercana tamén ao goberno, véxome na obriga de non darlle para atrás a este proxecto, porque é moi necesario, pero pediría que se revise o proxecto e que se vexan o que decimos sempre, as prioridades dentro do mesmo. Agora ben, se a vosa intención é meterlle os dedos nos ollos a un PP ou a este concelleiro, levádelo mal, porque creo que o tempo pois dirá por onde anda a auga, por onde o río leva a auga, en este caso as choivas. Tede cuidado,
si estades a tempo, que non sei se estades a tempo de revisar o proxecto, creo que vos vai ser millor facer un proxecto noutros orden de prioridades. Primeiro, empezade polas filtracións de auga do tellado. Gracias. Entendo que non vai haber máis intervencións. Procedemos á votación. E creo que son bastante claros. Se quere vostede intervir, adiante. Sí, pois logo vou intervir. Ten 3 minutos. Vou intervir. Eu estaba esperando para que o concelleiro do ramo nos dera un tipo de explicación. Eu dixen esa memoria era esta, se quedaba... Dá má sensación... Leva 10 segundos da súa intervención. Que se queda cativa. E claro, decir que como dixen antes, que nós non nos vamos a oponer a este tema, quedase cativo en un montón de partes. Xa lle digo, xa lle adianto que van ter que invertir máis cartos dos que aquí marca, porque non teñen en conta algún tipo de motivación que hai agora, non fai nada. O outro Concello de Deportes fixo unha inversión en pintado de pistas de mini que agora non se ten aquí en conta, non se ten en conta os vestiarios, cando é imposible ducharse máis de 3 persoas, non se ten en conta as filtracións, non se ten en conta un montón de cousas, un montón de carencias que son pos usuarios. Aquí, cada un que comille como queira mirar, non? E si, por outra banda... A ver, perdón, ou remata este tema dos teléfonos e todo isto que está pasando, de quen sexa, ou eu suspendo o pleno. É dicir, suspendo o pleno hasta que se solvente isto ou pido que apaguemos todos os teléfonos, pero isto non pode ser. En todas as cousas pola cuestión da grabación, non? Eu non estou botando a culpa a ninguén en concreto, que pode ser calquera, non? Pero, por favor, miremos isto ben, de acordo? Veña, disculpe a interrupción, continúo. É o que menos o pensa, o pasa que non se dá conta. Evidentemente non hai mala fe, pero é así. Veña. E despois, outro tema que creo que non se tivo en conta, ou se tivo en conta non se nos explica, non? Aquí ven 3 meses para a obra, 3 meses que espero e desexo que non sexan durante o curso. Como sexan durante o curso, a solución non ya vexo moi fácil, porque o nivel de usuarios que a instalación ten non é fácil de acomodar no outro lado. E, bueno, como dixen antes, estaremos aí, e supoño que dará moito que falar, porque xa digo, quedase cativo. Sería unha pena, non? Porque con un pouco máis sería un proxecto ambicioso que deixaría unha instalación para solucionar problemas que hai agora de horarios, para solucionar un montón de cousas, e que creo que estarían todos os clubes e todos os usuarios encantados e contentos pola parte que lles toca. E decir tamén que, xa que vexo que o proxecto queda cativo, se se consensuara o mellor que as partes que o utilizan a diario non terían este tipo de problema. Eu aquí, xa digo, vexolle falta de diálogo con esas partes, falta de consenso, pero xa digo, nós non vamos a entrar en outro tipo de guerras, o noso voto vai ser de abstención, e a guerra virá despois, porque isto é un pequeno, moi pequeno parche a un cúmulo de deficiencias enormes que ten a instalación. Moitas gracias, señor concelleiro. Alguna intervención máis? Opinar que o muro de división que va a desfacer nos dous pabillóns pareceme unha aberración, tanto que se ten demostrado que nese pabillón tense feito algún tipo de evento que permitía o uso dos dous pabillóns. Creo que nos mundos que corren levantar agora de bloques eso non é o máis axeitado, porque dentro do ocio houbo, xa digo, actuacións e cousas que se pudo utilizar ese pabillón por ter ese espacio habilitado. Recordo perfectamente o concerto de Xulio Iglesias e outras actuacións e cousas que houbo. Polo tanto, eso sendo nimio de importancia, eu valoro que é un proxecto totalmente improvisado,
Xa vos digo que quero que quede constancia en acta que vou votar a favor deste proxecto, pero con un escepticismo total sobre o mesmo, porque pareceme que vai haber moitísimas deficiencias, pero as chapuzas vosas tedelas que arreglar vos, e os lalinenses terán que se dar cuenta dentro dunhos meses de que tirastedes aí 90.000 euros e que fostes vos os responsables desta aberración. Agora ben, tampouco me vou ca conciencia tranquila con este voto, porque sei que estamos traballando en contra dos intereses do povo, pero eu ten que entender o povo de Lalín que non vou ser cómplice neste momento de intentar facer obras mal feitas para que a oposición sexa atacada. Polo tanto, reflexionade, poñede os puntos sobre as is, como se deixades eses cartos parados, deixádenoslo facer aos demais ou consensuade, ou como agora ben dixo o concelleiro do PP, ao mellor levades tanto tempo sin ir por ese recinto que non sabedes das carencias. Eu creo que neste momento se puxo en contacto comigo e por favor, estaste tranquilo, porque eu estou moi tranquilo, e despois para que os micros teñan que coller cousas que non queredes decir, non as digades. Entendido? Eu non me meto con nadie. Si que vou eu por ali, e ademais de ir por ali, teño moitas amistades que se dirixen a min para pedirme actuacións. Obviamente, un concelleiro solo non vai chegar a poder visitar nin a poder estar en todas as instalacións, pistas demais problemáticas que hai no Concello, pero o que sí que fago é escoitar e ordear as prioridades e ir por ali, sí que o fago, como xa sabes que o fixen, poñendo fotos en redes sociales. Polo tanto, pareceme unha aberración, pareceme que estades desnortados. Rematou o seu tempo. Era vos millor, en vez de falar polo baixo, tranquilizarvos e non utilizar o ocio para tranquilizarse. Ás veces o ocio... Rematou o seu tempo. A veces o ocio... Perdone... Gracias. Procedemos á votación. Votos a favor desta modificación, por favor. 9. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo de señor secretario, grupo da oposición. Señor secretario, non ten vostede señor secretario, quero volver a votar, quero que conste en acta que si este alcalde que chamamos por alcalde está nervioso e quere apurar ou quere marcharse para algún lado, se ten moita prisa, non sei se ten que facer hoxe para ter tanta prisa, o primeiro que ten que facer é donar os fondos deste pleno, o que cobra neste pleno. Gracias, veña. Por favor, veña, xa voto. Seguinte, está votado... Señor secretario, estáme negando... Seguinte punto, por favor. Negando o voto, Chamo a orden por primeira vez. Non ten vostede a palabra, de acordo? Estáme negando o voto. Veña. Mira, tranquilidade. Volvo, perdón. Señor secretario, quero... Perdón. Mira, Perdón, pido orden. Pero como te pasa así? Pido orden. Procedemos de novo á votación por se hai... Sí. Déixame votar. Por se hai algunha dúbida. Votos a favor desta modificación de crédito. Votos en contra. Abstencións. Queda claro. Seguinte punto. Punto número 5. Expediente de modificación de créditos número 11-P/2018, crédito extraordinario e suplemento de crédito. Adiante, por favor. Con esta modificación de crédito, poderás habilitar unha partida de 25.000 euros destinadas a financiar o programa de infravivenda municipal e mellora da habitabilidade en vivendas. Isto permitirá mellorar as vivendas do municipio que non reúnan as condicións precisas de habitabilidade e con esta modificación execútase unha moción do Grupo Popular aprobada por unanimidade no Pleno. Esta inversión en infravivenda ven a tallar a área de servicios sociais, nas que estamos investindo constantemente e que sempre dixemos que durante o primeiro mandato deste goberno sería unha área prioritaria. Isto ven a reforzar o que levamos dicindo e reiterando, que para nós a área de servicios sociais é prioritaria. Moitas gracias. Partido Popular.
Ola, bos días. Efectivamente, nos aceptamos esta modificación do crédito co noso voto a favor en cumprimento dese acordo plenario a instancias dunha moción presentada polo noso grupo. De todos modos, temos tamén que reprochar e discrepamos que as políticas sociais tan abanderadas por este goberno cuatripartito sexa unha prioridade porque queda latente que nos exercicios 2016 e 2017 fixeron caso omiso en sacar esta convocatoria concretamente para o programa de infravivenda municipal e por iso nos tivemos que presentar unha moción a este pleno para que neste exercicio fose levada a cabo. Gracias. Alguna intervención máis? Espera. Perdona, Juan. Sí, que teño que intervir. Comenzar a miña intervención preguntando ao señor alcalde se realmente estou percibido ou non. Estou percibido xa. Por favor, proceda, déxeme tranquilo. Mire, non teño o corpo para discutir, non me atopo ben, moralmente, e non teño ganas de aguantarte. Podes decir o que queiras, que non che vou entrar ao trapo. Vale. O sea, o que queiras, Juan. E ti és un tipo que non tes sentimentos, eu teño sentimentos. Pero como, Por tanto, procede, digo, que che dá a real gana, non che vou entrar ao trapo. Home. Primeiro, tranquilidade. Segunda cousa, quero saber se estou apercibido ou non, porque... Señor secretario, estou apercibido ou non? Sí, así consta. Así consta, moitas gracias. Pois, simplemente anunciar o meu voto a favor e decir que tranquilidade, porque que non sexa o pleno máis duro do que se está facendo. Ten cuidado con votarme deste pleno, moito cuidado. Se estás mal... Eu sinto tamén moito, tamén levo un mes facendo moitos esforzos para poder temperar a saúde de algún familiar, tamén sinto moito a posible baixa, ahora xa non posible, a máis que posible baixa dun amigo, dunha persona a que lle quero, dunha familia a que lle quero, e dunha familia que sempre terán as portas da miña casa abertas. Aquí o victimismo, vale, eu vou creerte de que estás afectado, pois ánimo e forza. Tenente alcalde, adiante. Ben, en primeiro lugar, agradecer o voto favorable a esta moción. Din da oposición que non se cumpre con pactos ou con acordos. Bueno, esta é unha mostra máis de que este goberno sí que cumpre, e como esas hai moitas. A min resultame increíble que no primeiro expediente que vimos hoxe de modificación de crédito, onde se fala de algo tan simple como é conservar os bens municipais, conservar os bens que utilizan os cidadáns para ir ás súas casas, coa excusa peregrina de que non son os que a mí me gustan, que prefería que foran outros, sendo moitos deles pedidos polos propios membros da oposición, a min a verdade é que sorpréndeme. Eu pensei que o talante nos outros puntos ian ser similares ao anterior a este, porque manter servicios, manter viais, é algo que non admite discusión. É dicir, eu a verdade é que estou completamente alucinado discutir se unha obra máis pequena ou máis grande cando a redacta un técnico municipal e se di fai todo o posible para que a circunvalación quede en bo estado. E o técnico di, pois é isto, e aquí ven e se discute eso. Bueno, é como non chamativo, pero sen dúbida negar a maior esa de que non se quere negociar ou non se pretende negociar. De feito, moitas destas cousas, ademais de ser negociadas, pretenderonse negociar e recibimos unha resposta negativa. Porque hai que dicirlo claramente, a resposta negativa. E eu concretamente do voceiro municipal díxome que non o chamara para nada, que non o chamáramos para nada, e aparte foron citados personalmente para negociar, e aquí estendemos a mao, queda todo o mes de agosto. Se vos queredes sentar a negociar, sentados a negociar, pero bueno, se vamos ver, hai un paripé que se presenta unhas pistas co único fin de deixar que pase o tempo e non se pode executar. En canto a axudas de infravivenda, pois é certo que en algún ano non a sacamos,
porque tamén había que priorizar. Priorizamos ampliar a libre concorrencia, priorizamos ampliar as axudas ás entidades en ánimo de lucro que non existían antes, é dicir, fomos priorizando todo tipo de axudas e creando novos programas como Aquelar, de prevención das drogodependencias, é dicir, que sumáronse nestes últimos anos moitos programas ao traballo de benestar social. Este é un máis que recuperamos, e recuperamos dotando de 5.000 euros máis, porque entendemos que pode ser necesario non tanto dedicalos a obras como se facían das outras veces, sino que hai que resolver sobre todo problemas en xente que ten discapacidade, ten un baño sin adaptar, este tipo de cuestións que eu creo que deben ser tan prioritarias a veces como reparar unhas tellas. Entón, trouxemos isto a pleno, evidentemente avisei a concelleira da oposición do que íbamos a traer, xa creo que no mes de xuño, dixe, se non dá tempo en xuño, virá en xullo, e, pois eso, agradecer que sí, que neste caso nos poñamos de acordo polo ben dos cidadáns, cousa que o Partido Popular e o concelleiro non escrito obvian continuamente cando se trata de outros asuntos como investimentos para obras. Gracias. Partido Popular. Non hai máis intervencións? Vale. Digo do Partido Popular, non hai. Vale. Concelleiro non escrito. Gustaríame que dentro do pleno se debatise os puntos da orde do día e se nos limitáramos a falar das mocións que veñen neste momento a pleno. Fora deso, anunciar o meu voto a favor do Goberno e insistir que se queren diálogo, na diálogo estábamos abertos, pero eses puntos de diálogo falaránse no seu momento nas mocións que teñan que ver cos puntos da orde do día. Procedemos á votación. Votos a favor da modificación? O Goberno non vota a ninguén? Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 6. Expediente de modificación da base de execución do orzamento número 24. Bueno, pois trátase de modificar esta base porque, como estaba regulada anteriormente, solo establecía de forma tasada cales eran os anticipos de caixa fixa, que eran para cubrir os gastos de OVE, os de tarxetas de combustibles e para pagar as publicacións no DOGA. Agora casi non se utilizan estas tarxetas e as publicacións no DOGA optouse por outro medio de pago como son as transferencias. Entón, agora o que se trata de establecer é unha regulación xenérica do que son os anticipos de caixa fija. Establecese un límite cuantitativo, este límite cuantitativo son os importes da caixa do contrato menor e, por outro lado, 15.000 euros e cada caixa individual vai estar dotada por un importe de 3.000 euros que é o que se pode subvencionar ou dar a un particular mediante unha subvención sin xustificación previa. Establecese tamén o régimen de reposicións que se vai a establecer nestes anticipos de caixa fija e o control dos mismos. Sí que os anticipos de caixa fija ahora sí que se van a establecer por decreto, é dicir, hai unha regulación xenérica e despois sí que se establecerán mediante decreto cales son as necesidades de dotar mediante este sistema de caixa fija esas cuantías. Consideramos que esta modificación vai ser beneficiosa en varios ámbitos. O que máis nos leva a chegar a esta modificación é as axudas de emerxencia social, porque agora levan un procedimento moi tasado, é dicir, o técnico informa, veñen a intervención, informa o interventor e despois van a Xunta de Goberno a aprobación e despois destinanse. Agora, se hai un expediente por parte dos técnicos de servicios sociais, dado que son axudas de emerxencia social, vanse poder pagar. Despois, este trámite non se vai obviar, é dicir, o trámite de revisión por a intervención e o que vayan ao procedimento o órgano competente para aprobar os gastos que a Xunta de Goberno vai a ser a posteriori, que sí é que se lle dá unha salida máis áxil e sí que se vai a poder establecer.
E tamén se nos dou outro caso que moitas veces para material de oficina non inventariable, por exemplo, algunhas cousas do Departamento de Informática que sí que tes que comprar e que tes que pagar, pois ter unha tarxeta de crédito para poder pagala e non despois pedir a devolución, e sí que piñamos aí unha problemática sempre en curso. Decirvos que sí que vai estar regulado todo o procedemento, que estes anticipos de caixa fija van a estar sempre supervisados tanto por un técnico como por un concelleiro. Eses cheques nominativos ou esas transferencias que se fagan desde esa caixa que se vai a crear restringida en pagos van a ter que constar cas firmas de ambos e que en ningún momento se obvia o proceso que ten que levarse a cabo para facer calquera tipo de gasto por parte da Administración. Gracias. Intervencións, por favor. Bos días. Nós non nos opoñemos a que modifiquen esta base se o que buscan é a axilidade na xestión do Concello. Vamos a absternos. Máis intervencións? Valorar o traballo técnico dos funcionarios positivamente, polo tanto, supoño que é preciso e o meu voto é favorable. Procedemos á votación. Votos a favor? Non. Non. Abstención do Grupo Popular. Repito, vale, para que quede constancia. Votos a favor, votos en contra ningún, abstencións, Grupo Popular. Adiante. Seguinte punto. Punto número 7. Expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 12-2018. Adiante. Trátase de proceder ao recoñecemento extrajudicial por un importe de 4.331,20, que son dúas facturas, unha que ven para son gastos de reparación e de material do Lalín Arena e outras son os peles. Isto é a aplicación da base 15 do orzamento 2017 por non haber acometido estes gastos conforme a un proxecto de contratación. Por exemplo, no caso dos peles sí que sí que se fixeron todos os pasos para que eso se pudera contratar, é dicir, houve uns pregos, presentáronse, houve ofertas e cando foi na fase final de firma do contrato non se presentou a empresa, para que vexades que se ben é imposible ter todos os procesos de gasto do Concello contratados, nos casos en que aínda se fai o esforzo de que se haxa unha contratación, non sempre se pode realizar. Decirvos que respecto a estas facturas, que hai crédito, que o traballo foi encargado, que se fixo o traballo e os suministros do material chegaron, que están todas as facturas debidamente conformadas. Intervencións? Ben, como este vai a ser un tema reiterativo en todos os plenos, a postura nosa do Partido Popular mantemos a mesma que fixemos nos anteriores plenos. En este temos xa un informe de intervención no que nos, a través de unha moción, solicitamos a modificación da base 15 para que vostedes, xa que son os que fan os que executan todas as fases na contratación, pois tamén esta última non tuvera que vir a pleno. Despois de ler o informe que presenta o señor interventor, nos non vamos a entrar a valorar ese informe, pero sí que consideramos de que non todas as facturas son iguales, como vostede acaba de decir. É dicir, non é o mismo unha factura de suministro anual que unha factura de unha reposición de piezas ou de material para unha determinada concellería, que eso sí debería estar, según o que estamos vendo en todos os informes, sí que se debería axustar ao procedimento xeral de contratación e sí que se debería realizar os correspondientes pregos. Nos, en este pleno, mantemos a mesma postura que nos anteriores.
vamos a votar en contra das dúas deste expediente. Vamos a levantarnos un dos nosos concelleiros para que sexa o señor alcalde, a través do voto de calidade, o que aprobe ou rechace, que levante o reparo el, en unha palabra, que é do que estamos falando. E como agora temos xa o informe da modificación da base 15, tamén lles anuncio que nos vindeiros plenos nos vamos a asumir a nosa responsabilidade. Se o interventor considera de que todas as facturas que el ve que non se axustan ao procedimento xeral de contratación as van traer a pleno sin facer antes unha pequena escolma do que podían ser gastos anuales ou de difícil xustificación a nivel dunha contratación regular, como acaba de dicir vostede. Nós o que lles vamos a pedir e a solicitar é que, a parte da relación nominal das facturas, que é o que nos están entregando, a partir de agora todas as facturas que traigan a pleno para levantar o reparo, nos pedimoslle que nos den unha fotocopia compulsada de cada factura, donde claramente se vexa conformada por o concelleiro que a conforma e tamén por o técnico municipal encargado de realizar ese traballo. Nos non poñemos en dúbida de que os traballos estén feitos, e tamén temos claro de que se un empresario executa unha prestación debe cobrar e non o debemos meter en un problema pois porque o procedimento non se axuste á contratación. Gracias. O voto en este momento é en contra en os seguintes comunicados. Máis intervencións? Anuncio o meu voto desfavorable. Eu non teño competencias de goberno para estar pagando os platos rotos dos concelleiros. Xa é a segunda vez casi que se ve un excusatio non petita, acusatio manifesta. Parece que estamos de víctimas. Empezas este pleno xa poñendo por diante unha pista para unha casa, dunha concelleira, e bótaselle o peito a todo. Pois peito para todo, a lo hecho, pecho, e o señor alcalde é quen ten que levantar os reparos e é quen ten que velar porque todas as obras que se están facendo estean cumplidas ou todas as facturas sexan cumplidas conforme dicta a lei. E se non o fai, pois haberá que investigar nestas facturas. Xa no seu momento pedín o que está pedindo José Antonio, pareceme correcto. Polo tanto, o meu voto é desfavorable e cada un que xa teña as consecuencias do seu traballo. Xa repito que unha das cousas pola que se pedía o mes de entrar no goberno a miña dimisión era que eu tuvera problemas con intervención. Volvo a facer a mesma aposta de sempre. Calquera problema que crean vostedes que tiven eu con intervención están aí os xuzgados para que me leven, e calquera problema que eu tuvera con intervención nese primeiro mes ou durante todo o ano, poño o meu cargo á disposición do alcalde se é quen de demostralo. Xa é a quinta ou sexta vez que lle fago a aposta ao señor alcalde por diferentes temas xogando o meu cargo, outra vez o tempo danos a razón, limpien as súas responsabilidades e fágano co voto de calidade do alcalde. Creo que vostedes que levantar máis de un. Procedemos á votación. Votos a favor da modificación de crédito. Votos en contra. Queda empatado. Volvemos a votar, entón, co voto de calidade da alcaldía. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobado o seguinte punto, por favor. Señor secretario, dixe en seguinte punto, por favor. Gracias. Punto número 8. Expediente de bonificación das tasas do lixo. Adiante. Bueno, este Concello ten establecido unha tasa pola prestación do servicio de recollida e tratamento do lixo e residuos urbanos. Se ven no artigo 15 da ordenanza, establecense diferentes tarifas distinguíndose se trata de familias numerosas, familias con escasos recursos ou ben de xente que está percibindo o risga ou calquera axuda de emerxencia social. Aquí simplemente se trata de aprobar o informe do técnico que verificou que se daban estes requisitos para poder aplicar as tasas reducidas que se recollen no artigo 5 da ordenanza de recollida do lixo.
intervencións? Ben, sendo este un expediente de trámite e que está informado polos responsables técnicos da área de servicios sociais, para nós ten a suficiente credibilidade como para votar a favor destas bonificacións. Máis intervencións? O meu voto é favorable. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 9. Corrección de errores do informe aprobado en expediente de bonificación da taxa do riso aprobado polo pleno celebrado no mes de febreiro de 2018. Ben, este tamén é un expediente de trámite. Trátase simplemente de emendar un erro emitido por unha colexiada que aquí o reflite e que en canto ao número fixo de un recibo de tasa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos urbanos, acompañan os informes e simplemente subsanar ese erro. Alguna intervención? Considero non escrito. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 10. Comparecencia da señora Concelleira de Cultura acordada en sesión plenaria celebrada o día 29 de xuño de 2018. Ten a palabra o grupo que solicitou a comparecencia adiante. Bueno, perdón, isto non é correcto. Non sei se a concelleira quere decir algo antes ou simplemente contestar as preguntas. Pois, entón, os que presentan a comparecencia procedan coas preguntas, se son tan amables. Ben, o lóxico sería que ela dera unha explicación do porqué, tal e como reflexamos na moción que presentamos no pleno pasado, pero se non a quere dar é o seu problema. Señor Crespo, non quero ter ningún tipo de problema, se menos hoxe con vostede, si que lle quero decir que como sabe... Perdón, estou falando. No, pero é que vostede dou unha palabra a min, mire, vostede dou unha palabra a min, e se me dou a palabra a min ou ma quita ou non me interrumpe cando lle dá a gana. Quitolla. Por lo tanto, perfecto, moi ben. Quitolla e dígolle que sabe mellor que a min o procedimento das comparecencias, que son preguntas e respostas. Simplemente era aclarar isto, adiante. Adiante, ten a palabra. Bo día. Se queren que interveña agora, fago. No, pero se o alcalde dio o contrario, non se preocupe. Non dixen o contrario. No, o alcalde preguntoume a min se quería intervir. Preguntei antes se quería intervir, dixo que non. Se quere intervir, e non lle Para parece mal ao grupo. Para facelo máis sinxelo, creo que quizás antes de nada, sí que sexa conveniente que interveña ao principio, sobre todo para saber o que vos van a topar na comparecencia. Ben. Entendo que non é unha comparecencia únicamente, senón que son dúas, non sei como van proceder a realizar isto, pero entendo que son dous temas diferentes o que teño que aterme, non? Eu que quero deixar claro por parte dun dos temas, que é o tema da denuncia que realizamos como partido político, como Plataforma Aberta Cidadá e non como grupo de goberno. En relación con isto, a miña intervención nese sentido vai ser breve e non vou responder a maior parte das preguntas por dous motivos fundamentais. Por iso considero necesario que sexan coñecedores do meu proceder. Por unha parte, non sei, teñen que ter en conta, se len o regulamento de funcionamento dun pleno, e aquí xa me vou a ler literalmente o que pon, vou facer unha traducción, pero aí podese ler que todo membro da corporación que por delegación do alcalde ostente a responsabilidade dunha área de xestión está obrigado ou obrigada a comparecer para responder ás preguntas que se lle formulan sobre a súa actuación. Con isto que quero dicir? A comparecencia e as preguntas ás que me van someter agora non proceden nun pleno municipal. Por qué? Eu podo comparecer, e de feito así o fixen sempre, cando a comparecencia ten que ver coa miña xestión política, coa miña xestión pública, non cunha decisión tomada por un partido político. Se vostedes queren que compareza por algún tema relacionado coa miña xestión, eu vou comparecer. En este caso, a segunda petición sí que ten que ver coa miña xestión política, co cal, cando iso sexa así, eu responderei segundo sexa oportuno. Agora ben, en relación ao tema da denuncia interposta nos xulgados no seu momento,
É un tema que non ten absolutamente nada que ver coa miña xestión como concelleira de Cultura e Educación desta corporación. Co cal, unha vez sabido isto, vostedes xulguen por vostedes mesmos. Agora, unha segunda cuestión e xa remato con miña intervención inicial. Non sei se se acordan no pleno levado a cabo en abril, o Partido Popular presentou unha moción in voce relacionada con este tipo de irregularidades que supostamente cometeron. E vostedes mesmos instaban o Goberno municipal a levar determinados casos de irregularidades en relación á contratación de personal aos xulgados ou a Fiscalía. Entón, o que non me parece normal, nin que teña ningún tipo de lógica, é que nun primeiro momento insten o Goberno a levar determinados temas a Fiscalía ou aos xulgados onde creamos conveniente e unha vez que se faga monten esta película, porque non é máis que unha película. As irregularidades están, e vostedes como persoas que estiveron gobernando durante 25 anos sábeno. As irregularidades están e así o manifestan os informes que se levaron aos xulgados. E agora, que pretendan que eu compareza por un tema que para colmo ni sequera ten que ver coa miña xestión política, porque eu, repito, son concelleira de Cultura e Educación do Concello de Lalín, pareceme canto menos aberrante. Sobre todo, tendo en conta que vostedes mesmos así o manifestaron no pleno, así o pediron no pleno. E se queren, podo lervos. No primeiro momento, para colmo, fan relación á miña persoa, e leo literalmente, di vostede, señor Crespo, se cree que hai algunha anomalía, poña o coñecemento xudicial, e referíase a min. A mí nunca me dixeron os técnicos, o interventor, e aquí é relacionado o caso de Brán, o interventor, o secretario, que fose ilegal o contrato de Brán. Se mo dixeran, non o hubiera feito, iso seguro, poña o coñecemento da Fiscalía. A moción in voce. Fartámonos e esgotamos a paciencia, que a Fiscalía decida con luz e taquígrafos. Non deixarlle a el potestade de pensar que estamos atrapados nunha trampa. Envíalle todo a fiscal, tamén como conseguiron. Temos os nosos abogados. O fiscal verá se hai responsabilidades, estaremos aí. Se non, acabamos o conto. Pedimos a urxencia mandar todo o que atoparon aquí a Fiscalía. A diferencia é, neste pleno, así se manifestou, e manifestou no señor alcalde, que eles non ian xudicializar nada. Co cal, nós, como Plataforma Aberta Cidadá, propuxemos facelo como partido. E así foi. Nas preguntas que vostedes me fixeron no anterior pleno, así o respondín. Entón, agora mesmo, valoren que tipo de preguntas van facer, pero eu estou no meu dereito para responder o que así considere polas causas que acabo de manifestar. E moitas grazas. Partido Popular, adiante. Ben, eu creo que vostede está mal informada de cales son as responsabilidades como concelleira desta casa. Vostede non pode desligar a súa actividade cando comete, no exercicio dos seus lexítimos dereitos, cando vostede procede a unha actuación que ten que ver co ataque ás persoas. Por lo tanto, vostede pode dicir misa, pode dicir o que lle dé a gana, pero vostede foi a que dou a roda de prensa, ya que compareceu na denuncia contra nós, unha denuncia política como intentarei demostrar totalmente. Eu quero dicirlle que a súa comparecencia non ven por voluntade de vostede, porque as preguntas que non respondeu era como tomarnos por parvos. Esta é evidente que se non fora por obligación, vostede non comparecería neste pleno nin de broma. Hoxe non estaría aquí para dar explicacións e responder sobre unha denuncia que xa recoñeceu que non buscaba un recorrido xudicial, senón político. A hemeroteca me remito. Un percorrido político cobarde e rastreiro que é acabar cun rival político mediante a utilización espuria da xustiza. Por lo tanto, como hoxe a súa obriga é respostar, por suposto que lle dé a gana, faltaría máis, eu espero que resposte con sinceridade ás preguntas que lle vou a formular. Empezo. Se vostede xa ten recoñecido públicamente que a denuncia presentada posiblemente non teña percorrido penal, cales son os motivos que a levaron a presentar esta denuncia política? Vostede acaba de decir que
teño o deber de comparecer no pleno. Eu repito, no pleno comparezo para responder preguntas relacionadas coa miña xestión política como concelleira de Cultura e Educación, non por unha denuncia que fixemos como partido político. Repito, se vostedes queren saber motivos ou queren saber algún tipo de cuestión relacionada con isto, eu formo parte dunha agrupación electoral que se chama Plataforma Aberta Cidadá, e todas aquelas cuestións que queiran saber poden remitir tanto a min como aos meus compañeros e compañeras que fomos os que tomamos a decisión de facer iso nos xulgados. Isto non ten que ver coa miña xestión política e non ten que ver porque non ten relación nin con cultura, nin con educación, nin co padroado cultural, do que son vicepresidenta. Iso para empezar. Isto foi unha decisión tomada pola agrupación de electores da que formo parte. Non foi unha decisión tomada por min nada máis. Iso para empezar. E que é un xogo político, dende logo, porque estamos aquí facendo política. Eu non vou, por suposto, a nada persoal. Basicamente porque a vostedes... Recoñece que é un xogo político? Todo o que... Meter a alguén no xulgado é un xogo político? É unha pregunta que forma parte da comparecencia tamén. Se é un xogo político ou non. Eu pregunteille cales son os motivos. Vostede é a voceira do seu partido. Por unha parte... Vostede é representante do seu partido nesta corporación. E vostede é que dou a cara. Eu preguntolle a vostede se vostede dixo públicamente que probablemente non teña moito recorrido penal, cales son os motivos que levaron a presentar esta denuncia política, entón? Os motivos manifestei non xa no momento no que contestei a pregunta. Eu estou preguntando, vostede é representante do goberno deste pobo. Sí, os motivos tamén os manifestei no momento no que realizamos a roda de prensa, na que, como saben todos e todas vostedes, non estaba eu nada máis, porque foi unha decisión conxunta. Agora ben, sí que lle vou responder a esa pregunta. No momento no que hai unha serie de irregularidades na contratación de persoal das que somos conscientes, imos poñelo nas mans da xustiza, punto. E así está establecido por lei. No momento no que saben que hai unha serie de irregularidades, nós imos actuar. E punto. E non hai máis por onde sacar. Iso foi así. E máis, vostedes instaron a que fixeramos este procedimento en abril, no mes de abril. E de repente, cando facemos, parece que molesta demasiado. Pois ás veces terán que pensar un pouco o que fan e o que din. Porque esa moción foi aprobada en pleno, no mes de abril, repito. Informolle de que non ten nada que ver unha cousa o que nos pedimos co que vostede fixo, nada en absoluto. Nos pedimos en relación a unha comisión de investigación que levaba atascada no Concello moito tempo. Sígolle que as preguntas. Buscaba vostede única e exclusivamente minar a imaxe política do anterior goberno, en especial a de Román Rodríguez e a miña? En absoluto. Se non é así, como acaba de afirmar, por que convoca vostede unha rolda de prensa ao día seguinte en lugar de deixar andar a denuncia e que o xuíz faga o seu traballo e investigue? Iso foi unha decisión tomada pola Plataforma Aberta Cidadá, é o único que lle podo decir. Da que vostede é a súa representante aquí? Sí, son representante, pero son unha membro máis da plataforma. É un membro máis... Vou acatar, perdón un momento, eu vou acatar o que a plataforma decide por maioría, punto. Entón, decidimos, todos e todas, facer o procedimento así, facer unha roda de prensa. É o único que lle vou dicir. Eu tampouco teño que darlle explicacións sobre o proceder da plataforma da que formo parte. Porque repito que este non é o lugar para falar de agrupacións políticas, senón que é o lugar para falar da xestión política que estamos levando a cabo como goberno de Lalín. Isto, señora concelleira, é o lugar para falar de todo o que teña que ver co funcionamento municipal, que vostedes romperon as líneas vermellas que había de calquer posible relación cordial nesta casa. Vostedes romperon as líneas vermellas, saltáronas. Por lo tanto, sí que é o lugar para falar, aínda que vostede diga o contrario. Está a recoñecer que o que realmente buscaba vostede e o seu partido, polo que di, e os seus compañeiros de goberno, por moito que digan o contrario, era utilizar os tribunais de xustiza dunha forma pouco ortodoxa para desgastar e facerlle daño político ao PP? Esta é a mesma pregunta que antes. Non, repito, nós éramos coñecedoras e coñecedores dunha serie de irregularidades na contratación de persoal. Esas irregularidades están aí. No momento no que temos coñecemento delas, imos facer os trámites necesarios para poñelos en vía judicial. Punto.
Se tiveramos máis información ou se coñecemos outro tipo de casos similares, imos proceder ao mesmo. Iso xa vos lo digo agora mesmo. Nós, como agrupación, non imos pasar por ese tipo de cousas. Dixémolo cando nos presentamos as eleccións municipais e seguimos dicindo agora. E punto. Considera axeitado e lexítimo presentar unha denuncia aos rivais políticos co único fin de calumnia que algo queda? Non. Fixo vostede ou algún compañeiro do goberno ou algún asesor do goberno algunha xestión con algún medio de comunicación de fora de la LIN para que a nova da denuncia tivese maior repercusión? Para nada. Repito, e digo, vostede pediume ser sincera e estou no sendo. Pode crelo ou non o pode crer, pero todo isto... Eso creo yo. Todo isto... Porque non o fixo vostede, probablemente o fixo o alcalde. Seguro. Repítolle. Non teño dúda ninguna. Aí creulle, ves? Aí creulle. Aí creulle, señora concelleira, totalmente de acordo. Repítolle. Todo este procedimento foi parte da plataforma Aberta Cidadá. Estou sendo completamente sincera. E de verdade, ao final estou falando do que non quero, porque realmente este é un tema que non é para debater no pleno. Pero estou dicindo que toda a tramitación, a decisión foi da plataforma Aberta Cidadá. O contacto cos medios de comunicación tamén. E todo o proceder en relación á convocatoria da roda de prensa tamén. Foi unha decisión da plataforma. Fun eu, como cando salín 4 días seguidos na portada da Voz de Galicia polo caso do Corpiño. Tamén fun eu que promocionou todo eso. Considera vostede que a denuncia presentada é rigurosa? A denuncia presentada levaba toda a documentación que tiñamos. Pero eu só lle pregunto se considera que é rigurosa. Considero rigurosa no momento no que na documentación que temos disponible é a que podemos levar a xulgados. E, dende logo, son informes bastante sangrantes, porque supoño que vostedes serán coñecedores dos mesmos. Cosa de irregularidades na condición de personal que houve neste Concello. Elaborou vostede esa denuncia? Elaborámola a Plataforma Aberta Cidadá, sí. A que formo parte, vaya. Entón, preparou unha solo que a Plataforma Aberta Cidadá e non lle axudou ninguén, non? Só a Plataforma Aberta Cidadá. Os compañeros e compañeras da plataforma. É dicir, levábamos con ese proceso durante uns meses, é dicir, en outubro do 17, e iso sí que foi algo que lles contestei nas preguntas, en outubro do 17 temos esa documentación. Entón, a partir de aí empezamos a proceder, empezamos a falar, nós temos reunións todas as semanas e fixemos ese labor. Pero, repítolles, foi algo da plataforma Aberta Cidadá. Foi algo que elaboramos os compañeros e compañeiras que estamos traballando durante todo este tempo. E se me queren crer, pois, pareceme ben, e se non, pois tamén. Xa me imagino. Por que na denuncia se asegura que a Xunta de Goberno de decembro do 2012, porque se asegura nesa denuncia, na denuncia, que a Xunta de Goberno en decembro do 2012 o secretario xeral advirteu ao Goberno cando iso é totalmente falso? Iso comenteino tamén nunha serie nas preguntas que me realizaron no anterior pleno, por iso non entendo por que me están expoñendo agora mesmo no pleno, porque esas preguntas respondinas considero rigorosamente. É dicir, foron unhas preguntas respondidas cunha coherencia e sinceridade que é o que solicitan agora totais. Pero, bueno, dígovelo. Na acta da Xunta de Goberno do 12 de decembro aparece un técnico da Administración Xeral. Sen máis, non especifica se é persoal ou non. Entón, nese caso, tal e como lles comentei nas preguntas, pois aí houve ese erro por culpa de ser un técnico da Administración Xeral. Houve un erro cambiar o secretario xeral por un técnico da casa? A historia non é esa. Vostede, se o sabe, cando se leva algún tema por vía judicial, podes abrir investigación ou non. No momento no que se abre investigación, eles e elas o que van mirar é se existen esas irregularidades, entón non intenten levar o tema a outro sitio. É dicir, aquí hai irregularidades, están patentes, e houve irregularidades, sabémolo nós e sabémolo vostedes, porque vostedes saben como é a forma de contratación de personal nesta casa na época do seu mandato. Xa o dirá quen ten que decir. Vale, iso por un lado tamén é certo, pero
O que quero dicir é que non desvíen o tema, porque o que é sangrante é o contido da denuncia. E punto. O sexa que para vostede é igual decir nunha denuncia ante o xulgado unha falsedade, dicindo que o secretario xeral advirteu ao grupo de goberno cando iso é falso. Para vostede iso é irrelevante. Por suposto, irrelevante non é, pero o que non é irrelevante é o contido da denuncia. Iso sí que non é irrelevante. E os xulgados van proceder a facer o que consideren, se é favorable ou non se é favorable. Pero en todo caso, son os xulgados os que deciden. Co cal, eu, ante iso, non teño nada máis que dicir. É consciente vostede de que non se trata dun informe do secretario xeral, senón dun técnico de persoal incorporado nesa xunta de goberno a petición do propio goberno? Minteu vostede as aventas sobre a autoría deste informe para xustificar a presentación da denuncia? Non? Non, para nada. É dicir, non é unha mentira en absoluto. Contestei nas preguntas. Non é unha mentira para nada. Entón que é? Pero non lle acabo de decir. Acabo de decirlle. Poñía técnico da Administración Xeral, punto. É que non vou seguir respondendo isto porque xa non ten máis por onde tirar. Técnico da Administración Xeral non pon na denuncia. Mire, un xuez ve o que ten ali escrito. E na súa denuncia por escrito e firmado por vostede pon claramente que o secretario xeral advirteu ao goberno de irregularidades. E iso é falso. E vostede cree que poñer por escrito o secretario xeral ou outro técnico ou calquera que é exactamente igual? Dá igual. O sea, o fondo é o mismo, entonces dá igual. Os xulgados decidirán, señor Crespo. No, claro, por suposto. Faltaría máis, pero vostede considera que poñer eso por escrito non é unha neglixencia súa, senón que é perfectamente normal. Se é unha neglixencia, xa o dirán. No, pero é que... Perdón, señor Crespo, creo que se lle contestou. Perdone, pero non teño nada máis que dicir ao respecto, en serio. O bo e o malo das comparecencias é que cada un pode preguntar o que estima oportuno e o comparecente o que pode responder tamén o que lle estima oportuno. Eu tamén podo aplicar o tempo e non o aplico. Sí, no, perdóneme, nas comparecencias non hai tempo, podes preguntar e sin tempo. Sí que hai tempo. Pase o ROF, por favor. Adiante. É dicir, o ROF direino. Quen lle informou a vostede da existencia dese acordo do ano 12? Pregunto. A min hai algo que me parece profundamente mal. É esta pregunta. É dicir, porque cuestionar que eu non sexa capaz de mirar unha acta dunha xunta de goberno pareceme bastante denigrante. Do ano 12? Iso poñía no informe. É dicir, no momento no que eu vexo xunta de goberno do 12 de decembro do ano 12, pois vou á secretaría e solicito a acta, que foi o que fixen. Bueno, foi o que fixen. É dicir, podo ter deficiencias, pero pedir unha acta que sabendo que está nun informe, pois, bueno, ata aí chego, ata aí podo chegar. É dicir, a miña capacidade, iso pode soportalo. Xa. Entón, por aclarar... Pode preguntar en secretaría se fun eu a que solicitei... Entón, por aclarar... Pode preguntar en secretaría se fun eu a que solicitei esa acta. Xa preguntei. Entón, por aclarar, vostede está a asegurar que soubo buscar ese acordo, pero non sou polelo. É dicir, non soubo interpretar ben o seu contido, ou poñer que o secretario informaba cando era mentira. Soubo buscalo, pero non sou polelo. Volve o tema outra vez. Pode ser, sí. Vale. Xa vexo por onde vai. Contou vostede co asesoramento ou alo menos mantuvo algunha conversa sobre o tema desa denuncia co abogado contratado pola alcaldía para facer RPT e que, segundo di un informe da anterior interventora, adicouse a todo menos a facer o que foi contratado? En absoluto, non. En ningún momento tive en contacto con este abogado para tratar este tema. Si é certo, e como lle contestei nas preguntas, que me remitín a él cando foi o caso de Bran. Pero con isto, en absoluto. En absoluto, principalmente polo que xa levo anunciando dende que empezou a comparecencia. E que isto foi un tema que traballamos como Plataforma Aberta Cidadá. En ningún momento solicitamos a axuda destes asesores. Non a creo, pero é igual, ten dereito a dicilo. O segundo documento que axunta na denuncia é outro documento elaborado polo citado técnico de persoal, documento que foi supostamente utilizado polo alcalde para pagarlle os trienios a ese persoal. Como tivo vostede acceso a ese documento, o último? Ese informe é un informe feito na casa que estaba compartido por 50 persoas, é dicir, eu formo parte do goberno, teño acceso a determinados informes, nada máis. É dicir, en que departamento solicitou vostede ese informe? En Tesorería, Intervención?
o informe foi elaborado polo técnico de personal. Sino, en que departamento solicitou? Porque o técnico de personal non creo que o dera a vostede. O técnico de personal elaboraría e metería nun departamento. En que departamento foi buscar vostede? Secretaría, intervención? Hoxe en día non hai que buscar expedientes en ningún sitio, porque están todos colgados nunha plataforma que utilizamos para traballar. Si non xestiona, non? Colocou no ali, non xestiona, e vostede buscou no dali, non? Porque esta pregunta a que ven? Donde quitou ese documento? Eu quero demostrar o que quero demostrar, que vostede está utilizando torticeramente a xustiza para intentar invalidar a Romaña a min. Ese é o que quero demostrar. Non, porque están Por eso lle implicados. pregunto, en que departamento solicitou ese informe do técnico de personal? Porque non creo que o técnico lle remitira a vostede. Ou remiteu-llo? Pero por que cree que o técnico... Mandoulle un correo electrónico co informe? Por que cree que o técnico non remitiu... Vamos a ver. Eu pregúntolle. Este informe é un informe que se elaborou polo tema dos trienios. Éramos coñecedores todos e todas os membros do goberno. Punto. É que non teño nada máis que dicir ao respecto. Eu formo parte do goberno municipal. Entendo que moitas veces consideren que a miña inutilidade, tal como manifestaron en moitas ocasións, como o demostra o feito de que pensen que non son capaz de buscar unha acta. Vale, pero... Eu non teño ninguna dúbida de que vostede é capaz de buscar calquer acta. Non teño ninguna dúbida. Está aí chego. O que sí, o que teño dúbidas é de buscar esa acta. Ese é polo que eu preguntei, non por outra cousa. Bueno, da igual, non vou volver con ese tema. En definitiva, quen lle aportou en definitiva? Usted pode decirme quen lle aportou ese documento? O documento tiñamos acceso a eles todos e todas os que formamos parte do goberno. Punto. Non lle vou dicir nada máis ao respecto. Ese é un documento ao que tiñamos acceso todos e todas. Porque no momento no que se elaborou o dos trienios, todos e todas éramos coñecedores. É dicir, que máis dará? Que mo dé unha persoa que a outra. E que non entendo por onde quere tirar, en serio. Xa yo explicarei. Sabe vostede que cando vin a nova da denuncia nos medios de comunicación, o luns seguinte fun a secretaría a preguntar polos documentos nos que vostede falaba na prensa para poder defenderme, polo menos mediáticamente. E díxoseme que ali que non estaban, polo que non puden velos. Eu preguntei, eu quería ver os documentos. Eu ante iso non sei que dicirlle. A acta en secretaría está. No, a acta sí, claro. Eu estou falando, estamos falando xa pasamos da acta do ano 12. Estamos falando do informe de persoal o que valeu para pagar os trienios. O mellor tería que ir ao departamento persoal, non sei. A explicación que vostede me dá, como explica vostede iso? Señor Crespo, non o sei, podería ter ido Perdón, unha cousa, eu quero preguntar ao señor secretario como é posible facer o dos trienios se non está a acta ali, é unha cousa curiosísima. Non, perdón, o presidente do pleno está preguntando ao señor secretario, porque di que está despistado tomando nota, que ten... Vamos a ver... Como é isto posible que facendo o tema dos trienios que non o teña o secretario un secretario, unha cousa rarísima. Vamos a ver, en primeiro lugar, eu non teño o documento da denuncia e non sei ni no contido ni nos documentos que forman parte da denuncia. Pero si tengo a documentación para o tema dos trienios, verdad que sí? Vamos a ver, a documentación dos trienios hai dúas partes, o do padroado e o do concello. O do persoal, os trienios, o cálculo, o técnico de personal fixo un informe dos trienios e arriba, entre María Bre e eu, corriximos e miramos. O sea, que o tiña. Eso. Pero é que eu non teño o informe a denuncia formulada e non teño por que saber os documentos que están presentados junto coa denuncia. Pero que son cousas, unha cousa de denuncia que fai a PAC. Pero é que vostede... Pero vostede, mira, que eu non estou acusando ao secretario de nada, ao contrario. Eu simplemente fun ali a preguntarlle, mira, a PAC acaba de poñer unha denuncia... Respéteme un pouco que vou falar en este tema. No, pero por que me interrumpe? Por que me interrumpe a comparecencia? Eu non sei por qué. Porque presido o pleno e quero... Entonces podeme interrumpir cando lle dé a gana. Sí, pero o que quero pedir unha aclaración. Por que lle molesta que queira... Non se preocupe, que a comparecencia, cando acaba a comparecencia, pida a que queira. Non, pero pido perdón, como presido o pleno, o pido neste momento. É dicir, o señor secretario di que unha cousa é que non ten os documentos da denuncia, pero sí ten os documentos nos que se base a denuncia. Son cousas diferentes. Eu non sei se a denuncia se base neses documentos. Eu dixen o que dixen. Bueno, vale, continúe, señor Crespo. Digo porque aquí parece que hai quen quere fuxir da súa responsabilidade. Adiante. Terminou. Bueno, non é unha cuestión de responsabilidade, non me expresei correctamente. Non lle daría ao alcalde ese documento? Non. Eu sei que sí, pero non podo mostrar.
Se vale algo en as actas, eu tamén digo que non, pero bueno, Vale, é o mesmo. Claro. É o mesmo. Claro. E se fose que sí, decíalle que sí. Vostede máis eu sabemos que sí. Non, eu a estas alturas diríalle que sí, sen problema ningún. Pero é que non. Vostede que asegurou que ao interpoñer esa denuncia contra o anterior goberno do PP estaba a actuar segundo o compromiso cos seus electores de honestidade e transparencia e de eliminar a corrupción política e a política clientelar, iso é o que dixo textualmente, está recollido nos medios, mantería o mesmo criterio de acudir ao xulgado no suposto caso de destaparse algún caso no seo do goberno do que usted forma parte? Repito, iso é unha decisión que tomaríamos como plataforma de vertedade que non podo tomar eu. O sea, que a nós denuncianos porque lle parece que hai unha irregularidade, pero se ve unha irregularidade no seno do goberno, aí xa é, eso xa é de traca. A ver, vale. No, de traca non é. Sigo dicindo que foi unha... Vostede dixo que o que quería era honestidade e transparencia na política e acabar ca política clientelar. E eu pregúntolle, se o mesmo que veu contra nós hubiera no seno do grupo de goberno ao que vostede pertenece, faría o mesmo? A min pareceme ben que vostedes actúen en base a un liderado. A mí pareceme ben el respeto, o funcionamento de cada partido. Agora ben, o funcionamento da agrupación de electores da que formo parte é asambleario, no sentido de que as decisións que se toman van ser tomadas en conxunto. Estou yo dicindo así, de verdade, eu non vou tomar unha decisión que non estea respaldada por os meus compañeros e compañeiras. E no caso do que así consideren, o que vostede acaba de decir, pois procederáse ou non se procederá en relación ao que se decida en conxunto. Punto. Está vostede segura de que ningunha das súas actuacións como concelleira e de que ningunha das actuacións dos seus compañeros do goberno excedeu nunca os límites da legalidade? Eu podo falar da miña xestión política. Iso é que creo que por fin é unha pregunta que ten que ver e que é procedente neste pleno. Eu podo asegurar que na miña xestión non hai absolutamente ningún tipo de ilegalidade. E asegúrollo. Poñería vostede a man no lume polas actuacións de todos os seus compañeros do goberno, comenzando polo alcalde? Eu poño a man no lume por min. Isto xa me respondeu. É consciente vostede de que a proposta súa de vostede, o tenente alcalde asinou un decreto para facer indefinidos aos membros do Padroado Cultural co informe en contra, aquí sí, co informe en contra do secretario e da interventora? Son consciente, eu tamén levantei un reparo suspensivo. É dicir, aí sei que ambos creo que nos solidarizamos un co outro, porque fomos dous que levantamos o reparo. Sí. Eu que digo é que eu non digo que non teñen dereito a facelo. Se legal ou non, foi unha decisión que toma... Teñen dereito a facelo. Se legal ou non... Teñen dereito a facelo. Acabaste de contradecir, en minuto e medio acabaste de contradecir. Espectacular. Bueno, eu digo, considera vostede... Espectacular. Pode escalar, por favor. Pode escalar. É consciente vostede, é dicir, eu só que digo, señor Crespo, perdón un momento, vostede fixo unha proposta e en vez do alcalde, o alcalde utilizou o tenente alcalde para que fixera de testaferro. E entonces fixo un rebaltamento do reparo. En vez de facer o alcalde, fixo o tenente alcalde. A proposta suxa. Tivemos que levantar un reparo. Eu digo que é o mesmo problema parecido ao que tivemos nós. Tivemos que levantar un reparo porque non nos quedou outra. Non hai problema, pero deixa que conteste, depois non hai problema. Por a serie de irregularidades na condición do persoal que viñan de atrás. Por iso tivemos que levantar o reparo. Se eu non chego a levantar o reparo como vicepresidente do Padrón, desaparecía o conservatorio, porque non podíamos contratar. E por qué? Por qué? Que tipo de contratos estaban facendo no conservatorio? Nós non tiñamos o mesmo problema, verdad? Era distinto, nós caímos era igual, e quizás vostedes terían que levantar o reparo suspensivo. Se o facemos nós é presuntamente delito, se o fan vostedes é perfectamente legal, xa. Mire, houve que facelo, señor Crespo, porque non quedou outra, e vostede sabe. Considera que neste caso o tenente alcalde e vostede poden ter a mesma responsabilidade políticas e penais das que nos atribuyen a nós? Pero nadie vos levou a xuicio por facer esa ilegalidade. Señor Crespo, cortei a voz, pero non a vostede. Encenda o micro, seguir. Eu creo que se me está aludindo de xeito continuado. Isto foi hai 2 anos, non? Nos avisa a interventora e o señor secretario de que se non se levanta un reparo, pois que desaparece o conservatorio.
tal cual. É dicir, que todos os profesores se quedan sen contrato e desaparece o conservatorio, porque todos veñen mal contratados de atrás. É dicir, non... É certo, é certo. Non noso Concello solo, verdad? Non noso Concello solo. Os outros concellos que teñen o conservatorio non teñen o mesmo problema, non? Pepe Crespo, eu teño que responder por este concello, vale? É dicir, e ao reparo responde por este concello. Eu non sei o que fixeron nos outros concellos, vale? Eu podo dicir o que fixemos aquí. E entón, cun informe conxunto do secretario e da interventora que ben motivan o motivo do reparo, pero que ao mesmo tempo din que si non se levanta ese reparo, desaparece a prestación de servicios do conservatorio. E algo que eu, a verdade, sabe vostede mellor que a min, nunca participei na selección de persoal de ningún membro do conservatorio, nin nada que se pareza, porque primeiro xa nin estou no padroado. Entón, eu tampouco. Eu non sei, vostede non sei se participou. Como alcalde presidente, logo sí que teria que firmar os decretos dese persoal. Pero, desde logo, ante o risco de ou quedarnos sen conservatorio, que era inminente, porque tiñase que firmar ese día. Aparte, digo, eu firmei no eu. Pero eu coñeceos todo perfectamente. Sí, pero déxeme... Eu que digo é, nos denunciámoslos a vostedes por esa ilegalidade. Pero, Crespo, déxame explicar claramente, porque me lo diches, e quero explicarlo. Neses días, o alcalde colleron os días libres, 4, creo que incluso foron... Colleu un día xusto. Non, colleu máis días. Colleu máis días que fora a Zamora. Eu funcille cociñeiro. Que casualidade. Bueno, pois a verdade é que a min entonces tamén meteron má doblada, pero eu levantei o reparo. Por qué? Porque non é así. É dicir, o que quero dicir é que o alcalde foi de vacacións. E eu collín e dicían, se non se levanta este reparo entre hoxe e mañá, todos os profesores, ou prácticamente todos, quedanse na rúa e para o conservatorio. Marta e César falaron comigo con Lara e dixeron, non se pode esperar uns días. Non se pode. Ten que ser xa, acabamos de dar conta e ten que ser xa. Se fixeron os informes pertinentes e si levantamos ese reparo. Era elixir que en Lalín houbera conservatorio ou que non houbera. E vostede é consciente que nós, sabendo desa ilegalidade, entre comillas, cun reparo de intervención e secretaría, é consciente de que nós, se quixéramos, podíamos denunciálo xudicialmente e teríamos o mesmo problema que temos nós agora? Son consciente. É consciente. Ahora, tamén é certo que hai que mirar a motivación dos reparos. Vale. De acordo. É que... Se o facemos nós, señor teniente alcalde, se o facemos nós, é malísimo. Por favor. Vostedes é boísimo. Orden. Todo sabe, non. Creo que non me escoitaron falar desto aínda. Eu quería acabar ca intervención. Veña, proceda. Bueno, teño unha cuestión en relación a isto. En relación aos levantamentos de reparo, que non sei se saben que había un requerimento de inspección de traballo para facelos indefinidos. Entón, nós estivemos obrigados a levantar ese reparo, sí. Se queríamos irregularizar a gestión deses traballadores por un lado, e por outro lado, deixame acabar, se queríamos seguir co Conservatorio Municipal. É dicir, non nos quedou outra. Pero eu estou de acordo, por iso non o denunciei, eu estou de acordo, pero non se dá conta que a situación no Concello con respecto ao persoal contratado, vindo de subvencións que daba a Xunta ao 100%, que logo pasou a dalo ao 50%, de logo pasou a dalo ao 30%, e logo non dou nada, e cando tal tiñamos o persoal ao lombo, que é un favor que lle debemos á Xunta de Galicia con respecto aos concellos, de haber dado subvencións durante... Por favor, cale a pregunta, veña. Mire, a diferencia, sabe cale? A diferencia é que nós, tendo un informe de intervención e secretaría, cale a pregunta, nós non o denunciamos, e vostede, por moito menos, a nós denunciounos. Bueno, falando de, si continuo ca comparecencia, falando de política clientelar, considera vostede que a política clientelar contratar a dedo traballos a unha empresa cuxas facturas acumulan máis de 30 reparos de intervención? Eso veo normal. 30 reparos, non están contados, Non sei a que facturas se refire. Perfecto. Non sabe a que me refiro. Non está na Xunta de Goberno. Está na Xunta de Goberno vostede, non? Sí, estou, pero non contabilizo todas as facturas que temos todos e todos. É dicir, eu confío no traballo do resto de compañeros e compañeras, é dicir, a quen contraten... Ben,
Como define ou cualifica vostede o feito de que o alcalde inventa o famoso Luís Madriñán Crespo e unha suposta recollida de firmas para atacar a nosa concelleira Eva? Isto non forma parte da comparecencia. Pero eso considero normal. Eso non hai que actuar. Esta pregunta fora de lugar, sí. Eso é fora de lugar, vale. Como explica vostede o seu silencio cómplice respecto á detención do tenente alcalde por parte da Garda Civil pola comisión de 2 presuntos delitos? Como xustifica que despois de 8 meses non teña ofrecido ningunha explicación a súa situación procesal? A iso parecelle normal? O sea, deteñen ao membro do goberno e vostede aí non dixo nada, non abreu nin a boca. Iso é normal? Eu non teño por que darlle explicacións. Se detuveran a un membro do Partido Popular, calquera que fora, desde o último concelleiro hasta eu, vostede iba a estar calada? Señor Crespo, sigo dicindo que esta pregunta non é prenda porque non ten nada que ver co tema da comparecencia. O que fixen, punto, non teño por que dar explicacións, a non ser que teñan que ver con a miña xestión pública como Concello de Cultura e Educación. E punto. Mire, se en lugar do tenente alcalde fóramos un de nosos detidos, quen habería saltar de alegría e máis pedindo a nosa dimisión? Pero, señor Crespo, e vostede sabe que sería así. É o tema de sempre, é o argumento que empregan sempre. Vale, pode ser como non pode ser. É dicir, a situación actual do pleno municipal é esta. Agora, o que nós faríamos do outro lado nunca o sabríamos porque, polo menos de momento, estamos deste lado. É dicir, pode ser que sí, pode ser que non. Pero están deste lado, ou sea que para vostedes, se o fai un membro do goberno... sobre algo etéreo, pois me parece unha perda de tempo. Para vostedes, se o fai un membro do goberno, eu trágala, para vostedes, se un membro do goberno, eu trágala, se a facemos nós, é delito. Lara, señor portavoz do Partido Popular, eu advirto que isto é unha comparecencia, son preguntas e respostas. Se andamos por aí, eu corto a comparecencia. De acordo. E non o quero facer. Pois eu remítome a preguntas Perdón, entre outras cousas, porque xa pasou e de abondo o tempo da comparecencia legal. E non o quero facer. Preguntas e respostas, por favor. Perdóneme, non hai límite para a comparecencia. Sí que hai. É que non é certo. Cal é o límite para a comparecencia? Se eu non teño límite de preguntas, como se quero preguntar daqui a mañán. É que o problema é que non temos regulamento nese sentido. Por lo tanto, podo preguntar, non hai un número de preguntas fixo. Podo preguntar unha ou 100 ou 1000. Se non pregunta, sí que lle podo cortar a comparecencia. Eso sí ten razón. De acordo. Considera que o tenente alcalde debe dimitir... Pero un momento. Dice o regulamento de sesiones que temos aquí. Cando a parte propoñente realiza solicitud de comparecencia, a presidencia tal tendrá un máximo de 10 minutos y luego en las preguntas correspondientes a parte interpelante tendrá una quenda de respuesta limitada a un máximo de 15 minutos. Sí que hai. Lo que eu mira e o ROF. Se non sabe vostede que foi 25 anos alcalde, pregunta, verdade? Aplico eu, o reglamento aplico eu, señor concelleiro. E non estou aplicando. Como no fondo, aínda que o negue, vostede sabe que non dou ese paso de presentar a denuncia contra nós, vai ser valente decir a verdade hoxe aquí porque a presentou? Outra vez, en serio? De verdade, outra vez? Vostede fixo sola o seu grupo. A ver, poñemos o seu grupo de traballo, ou como lle chame, o seu grupo ao que pertenece a asociación, a plataforma... O grupo de traballo non, por favor. Fixo solo vostede. O seu grupo solo. Pero vostede... Pregunto, eu pregunto, vostede responde o que queira. No, de verdade, a ver, en serio. Non axudou ningún membro do goberno, non? É o que lle quero preguntar. Señor Crespo, de verdade, repítolle outra vez. Esta foi unha decisión da plataforma. A plataforma, obviamente, comentouno, pero a decisión partiu de nós. É dicir, máis claro non podo ser. E vostede podeme crer ou non me pode crer. El prefire que sí, que houvese algún máis. Os seus socios... No, de verdade, que me dá igual, dame igual o que pense. De verdade, pero a decisión foi da plataforma. Asegúrollo. De verdade. Continuo cas preguntas para que mas conteste se os estima oportuno. Os seus socios de goberno, ao día seguinte de coñecerse a denuncia, saíron públicamente no colmo do cinismo a dicir que eles nunca judicializarían a vida política, que eles non denunciarían ao PP e que prácticamente se enteraran pola prensa primeiro e logo despois da roda de prensa que dieron vostedes, que foi cando dixeron no medio de comunicación que lle comunicaran. Poderíame aclarar cando lle contou aos compañeros do goberno o da denuncia? Cando lle contou vostede? Despois da roda de prensa, ante a roda de prensa, cando a presentou no xulgado? Ten que pensar, porque debe ser difícil a pregunta. Non, moi difícil porque non é ni sequera pertinente. E bastante estou facendo con responderlle a preguntas que non teño por que responder. Porque sigo dicindo que foi unha decisión da plataforma. E bastante ben me estou portando, non é por nada.
Mire, sinto dicirlo, pero sí. Eso digo vostede... Eu non teño por que responder isto, podía estar calada en todas, señor Crespo. É que eu xa lle digo que non ten por qué. Eu que lle digo é que me responda o que queira. Eu digo, eu pregúntolle, cando lle dixo aos membros do goberno que vostede había posto unha denuncia contra nós? Cando lle dixo? Antes de poñela, despois de poñela, antes da roda de prensa, despois da roda de prensa, porque aquí hai algo que non cadra. Os seus compañeros de goberno dixeron que se enteraran pola prensa. E despois xa dixeron que se habían enterado porque lle contou vostede despois de poñer a denuncia. Perdón, unha cousa por aclarar, está vostede faltando a verdade, porque nós o que dixemos é que despois da rolda de prensa nos chama que eu estaba tomando un café con Paco Vilariño e a poucos metros un concelleiro do PP para informarnos de que se fixera eso, sin sabelo. Isto é exactamente así. Ahora, vostede non diga que non intente terxiversar o que nós decimos. Bueno, entón, aclarado isto, e aclarado que efectivamente o que acaba de afirmar o señor alcalde, resulta, porque os mentireiros sempre se collen nas trampas, resulta que o 7 de xullo un xornal, dous xornais, publica que Rafael Cuiña, amarleo textualmente, Rafael Cuiña reiteró que nunca estuvo detrás de la denuncia de APAC contra Crespo, prese al ofrecimiento de este grupo a él y al PSOE. Entón, aquí hai algo que non me cadra. Pero eso explico yo, perdón, pero eso explico yo en 30 segundos. No, perdón. Que me responde primeiro Lara. Non, perdón, porque fixo No, pero referencia... a pregunta fago ya Lara. Perdón. Pero non me poña a min orden que queira vostede. No, perdóneme, eu estou preguntando a Lara. O aludido son eu. Sí, vostede xa sei que é o capo, pero eu pregúntolle a Lara. Capo serás ti, capo. Bueno, pois é que xa sei que... Capo serás ti. E mafioso serás ti. No, perdóneme. Xa me levas chamando mafioso. Eu estou preguntando a Lara, non a vostede. Bueno, pois como eu presido o pleno me sinto aludido, digo o seguinte. Vale, moi ben. Como dixen 25 veces, si é certo que nos dixeron. Dolle, verdad, dolle. Dolle porque sabía da denuncia, e máis, vostede foi un instigador da denuncia. Vostede, eu tiño claro que foi instigador da denuncia. Eu tiño claro. Iso é completamente falso. No, Lara, da igual. Pero é así. Perdón, estou falando, por favor. As túas paranoias son as túas paranoias, a mí dame igual, a estas alturas. E o que digo claramente, e como dixen en prensa, é que meses antes desa rolda de prensa, que eu pensei que xa pasara o tema, dixen claramente, se nos comentou se queríamos sumarnos a unha denuncia, tanto o teniente alcalde como a min, e dixemos os dous que non. E despois, cando nos enteramos de que se presentara foi despois da rolda de prensa. Isto é así, o dixen 25 veces. Ahora, as súas paranoias, aí xa non me podo meter eu, esas son cousas súas. Eu preguntaba... Perdón, é certo que estou dicindo, Lara? Sí, ratifico absolutamente iso. É certo. A ver, pero vostedes pensan que somos infantiles. Oye, que xa salimos, xa somos no maior de edad, xa somos no maior de edad. Mire, eu tamén. O que non me cadra é que os distintos membros do goberno digan que se enteraron pola prensa, despois que vostede lle comentou a poñer a denuncia, e iso sale nas hemerotecas. Está a hemeroteca para buscalo ali. E logo despois, o 7 de xullo en concreto, no Faro de Vigo, e máis no Diario de Pontevedra, Rafael Cuiña reiterou que nunca estuvo detrás da denuncia da PAC pese ao ofrecimiento deste. Por lo tanto, eu que non me cadre, como pode dicir que se enteraron? Diría que esa explicación non é congruente. Eso non é congruente. A mí dame igual que penses, pero acabo de explicarlo claramente. É dicir, se nos ofrece e meses despois se nos comunica despois de presentar a denuncia. É que non vexo a relación que fan, porque unha cousa é avisar do momento... Claro, estánse intentando defender e tal, e queren botar a culpa... Da igual. Non, porque, a ver, a mí tamén me dá igual, pero o que quero decir é que unha cousa é avisar de cando imos facer e outra cousa é avisar de que imos facer. Exacto. No momento, avisar do momento, non, pero avisar de que imos facer, sí, quer decir, son cousas diferentes. Perdón. De verdade, unha cuestión de orden, porque senón doulle 10 minutos máis desta comparecencia, de acordo? Como? E aínda queda a segunda parte. 10 minutos máis, de acordo? Non se preocupe. Gracias. Chéganme. Non sería, respóndame si ou non, non sería máis ben Rafael Cuiña o que lle indicou o camiño a seguir? Non. Vale. A día de hoxe volvería a presentar a denuncia? En plan, a mesma outra vez? Eu pregunto, se a día de hoxe, despois de saber o que sabe, despois de saber o que sabe, volvería a preguntar. Eu pregúntolle. Que no momento no que consideremos que hai irregularidades, o imos facer o que consideremos nese momento. E nos dixemos no primeiro momento, e vostedes se miraban un pouco o tipo de
de programa ou as premisas que nos levamos como partido político, é que este tipo de cousas íamos denuncialas, é así, é dicir, non sei tamén por que lles colle de sorpresa. Dixémolo, e nós somos unha agrupación que, dende o primeiro momento, sempre denunciamos a política clientelar e caciquil. Que por... Por favor. Bueno, da igual, é dicir, no momento no que existan irregularidades e nos teñamos constancia delas, pois mira, xa vos digo que vai ser así. Ben, apoiaría vostede ao PP? Apoiaría vostede que o PP judicializara algún aspecto da actividade do goberno se tivéramos indicios manifestos da comisión de algún delito? Si tivéramos indicios manifestos da comisión de algún delito, apoiaríanos? Pero estaría implicado tamén. Apoiar a min tamén. Podía non ter con vostede, podía ser un membro ou un grupo do seu goberno, do goberno que vostede pertence. Non falo de vostede. A ver, esta pregunta non ten nada que ver con esta comparecencia. Eu non sei o que vai pasar, sei o que van facer. Eu, dende logo, no momento no que pase, considerarei. Imos rematando. Eu falar así eteriamente non o sei. No momento no que o fagan, pois podemos estudiar. Comprométese aquí conmigo hoxe a que esa denuncia non ten maior percorrido, vostede presentará a dimisión? Xa dixen que non. Mira, ademais, a miña dimisión xa foi aprobada. Entón xa vemos por onde van os tiros. Vostede pode acusar un grupo, vostede pode acusar o ex-alcalde, o ex-teniente alcalde e toda a xunta de goberno pode acusarlo de prevaricación. Señor Crespo, si eso non prospera, resulta que vostede sigue sin ningún problema, vale? Xa vexo a conciencia que ten. Sí, a ver, repito, xa se aprobou a miña dimisión. Eu considero que a súa actitude, ademais de cobarde, é completamente incongruente. Porque, mire, eu podría, non vou a seguir ca comparecencia, porque non temos datos, porque nos pedimos sobre a factura de Isabela López Pato, por aquel famoso anteproxecto de museoloxía do Museo Galego da Marioneta. Non lle vou a preguntar porque fomos a intervención onte buscar a documentación que pedimos e o interventor non la pude aportar, que dixo que non a tiña ali e quedou de dárnoslo o lunes. Por lo tanto, non me deron, por lo tanto non lle podo preguntar. O lunes sei que non la dan, preguntareille noutra ocasión, preguntareille por escrito, vostede contestarame, e se estamos de acordo ca contestación, pois ben, e se non estamos de acordo, nos pedimos por escrito ver ese traballo que se fixo, ver as ofertas que pediron, etc., ver o porqué. En definitiva, saber dese tema para poderlle preguntar. Onte o interventor foi Antonio Rodríguez por ali e dixo que non era posible, que non a tiña ali, que tiña que buscar, e que, por lo tanto, pois que non la diría o luns. Cando o teña, pois preguntarei. Agora mesmo non teño esa documentación e, aínda que sei máis ou menos, pois non quero preguntar. Eu simplemente o que vexo claramente para rematar que é unha denuncia totalmente político. Eu solicito ao secretario se é posible que dentro do posible, e por suposto respetando as normas que el poña para eso, que transcribe o mellor posible, o máis literalmente posible, esta comparecencia na correspondente acta para poder aportala no proceso judicial caso de que sexa necesaria. Gracias. Sí, disculpa. En relación ao expediente, o que ainda non puderon ter acceso, talúns daquelas tampouco había xestión, é dicir, que está en papel, únicamente tamén destacar que o anteproxecto vostedes ten. É dicir, eu entregueilles o anteproxecto. Sí, pero eu pedindo a documentación que non la iban dar onte e non la deron. Xa sabe, porque, dicir, a ver, moito máis non hai, é dicir, unha proposta da Xunta de Goberno na que se autorizou o gasto no mes de agosto. Eu non a estou acusando de nada porque non teño datos. Dígolle que fomos onte a intervención buscalo. Que sí. E dixosenos que non a tiña. Pero quero dicir, non digan que non... Por certo, que tiña que tela, pero non a tiña. Non digan que non teñen acceso ao anteproxecto porque lle lo entreguei. É dicir, se teñen tempo e o queren ler, pois convido a facelo. Gracias. Moi ben. Excedimos... Ala vostede, se vostede cree que ese é o camiño ideal, judicializar a vida política ao goberno... Quere decir algo? Pois... Excedimos en moito a comparecencia, fago yo por unha cuestión de corrección, de acordo? Adiante. Moitas gracias, señor alcalde. A comparecencia pode preguntar non só o que pregunta, sino calquer concelleiro. Díxenlle... No, a mí tamén me aburre. Perdón. Díxenlle, podo yo repetir 25 veces, como lle repetido argumentos a non quere escoitar, que hai un límite de tempo que creo que foi amplísimamente excedido. Eu non quero que estean os temas
25 horas, de acordo? Adiante. Tranquilo, que eu Adiante. acabo antes. Eu non entendo como o informe remites ao PP a pedir o informe en xestiona cando é unha década antes e ahora mesmo acabas... Sí, dixéchelo neste pleno e vais quedar na acta. Dixeches eso e acabas de soltar ahora mismo que nese momento non había xestiona. Que incongruente eres. Eres incongruente, Lara. E ti, a ver, Lara, non quero ser maleducada, non quero ser maleducada, pero isto foi no ano... Pero queres me escoitar? Isto foi no ano 2016. Xa, pero dixeches que, para cando contestaches que enche dera o informe, dixeches que todos os concelleiros temos xestiona para traballar. Céntrate un pouco, tío. De que ano é o informe ese que pedides vos? A ver, perdón, se non é pregunta e resposta... Digo, corto a comparecencia, punto. O sea, que pregunte, por favor. Bueno, pregunta. Existía xestiona cando o informe este polo que denunciades ao PP? O informe do ano 2017. Estaba colgado en xestiona ese informe. O informe do ano 2017. Dicir, vostede calcule os tempos, non vou dicir nada máis. A mí, facer preguntas deste calibre, sinceramente, perder máis o tempo non me apetece nada. Mira, vou empezar. Noxento é que non contestes ás preguntas, eso sí que é noxento. A empresa está logo que... Eso sí que é noxento. Non contestar é noxento. A ver se contestas a estas. O mellor o PP non é valiente, pero... A ver, Juan, esta vez non dixen noxento, por favor, tampouco teño máis vocabulario do que parece. Vamos a preguntar, veña, tranquilidade. A empresa esta que lle contratas o anteproxecto do que citou ahora mesmo o PP, que empresa é? Poderme dicir a empresa? Se o queres saber, pide documentación. Esa é a vosa resposta de sempre. Ese anteproxecto, que non deixa de ser un esbozo, podería facelo calquer técnico do Concello? Non, e de feito, se vostede pedir a documentación, vería que no expediente incluso hai un informe dun técnico no que expresamente... Está dicindo que non ten capacidade... Exacto, pode solicitar información. Convido a facer iso. Pois está dicindo eso, está vostede preparada. Estálle dicindo que os técnicos do Concello non teñen a capacidade nin a posibilidade de facer... Viva a terxiversación. Vale, venga, está dicindo eso. Incompetencia técnica. Está dicindo que hai incompetencia técnica neste Concello. Por que non se encargou este anteproxecto ao responsable do Museo da Marioneta? Respondín iso 40 veces. Volvemos responder. Respondín iso 40 veces. É dicir, estou xa un pouco aburrida de responder a minha pregunta, de verdade, porque o Partido Popular nas preguntas da outra vez o mesmo. Por que non fai... Escoítame un momento. Por que non fai vir a volta? É dicir, algo que xa responderá hai tempo. É dicir, por favor... Pero ao mellor nesta sala hai quen ainda non nos coitou. Non, vostede, entendo. É iso que leva aquí bastante tempo, e respondino. É dicir, Viravolta en todo momento foi consciente da elaboración dese traballo. A persoa que fixo o anteproxecto reuniuse con Viravolta en numerosas ocasións para saber como iba a ser o proxecto do Museo Galego. Vostede é filóloga e non entende o léxico dos verbos. Vostede non semánticamente xa dudo da súa inteligencia, pero léxicamente vostede non entende o significado dos verbos. Encargar é o mismo que informar. Mira, falando de inteligencia, e agora isto non ten nada que ver, a ver, respóndeme a encargar. Ler esta moción por parte dun mestre de educación é lamentable. Así que non me veña falando de inteligencia, nin de son filóloga, nin deixo de ser filóloga. Así que, por favor, leccións as xustas. Por favor, encargou. por favor. Responda a palabra. Por que non se encargou? Responda ao verbo, por favor, ao verbo. Responda ao verbo. Responder un verbo complicado. Por que non se... É logo que se responde. A un verbo, en sí, nada máis. Eu non quero que me responda quen estaba informado. O mellor unha construcción sintáctica, así que... Eu non quero que me responda quen estaba informado e quen non estaba informado. Eu quero que se me responda por que non se encargou o anteproxecto os responsables, por que non se encargou? A ver, sigo dicindo. Existe algo que se chama profesionalización de servizos. Moi ben. Iso para empezar, vale. Profesionalización. Con Viravolta falei para levar a cabo isto. As propias persoas que conforman Viravolta, elas mesmas, mo comunicaron, porque son unhas persoas cos que me reúno habitualmente, vale? Son conscientes de que ese traballo, ese anteproxecto, ten que estar elaborado por unha persoa especialista niso. É dicir, ese anteproxecto non o pode facer unha persoa que non ten capacidade para facelo. Eso tamén pasaba na Alemania nazi. Había persoas que estaban por encima das outras. Bueno, por favor, a ver, tío. Prosigamos.
Está vostede dicindo, está vostede dicindo, é moi ridículo. Está vostede dicindo que os técnicos do Concello non son capaces de elaborar ese anteproxecto, está vostede dicindo que vira a volta non se sintiron capaces de elaborar ese anteproxecto. Vostede sería capaz de facer un anteproxecto desas características? Pode afirmarlo. Pregunto, vostede sería capaz de facer un anteproxecto desas características? Desde logo que non, muller. Pero aquí estou preguntando eu. No, pero vou preguntar eu. Por que vostede non sería capaz? Prosigamos. Por que vostede non sería capaz? Non é o meu traballo. Precisamente por iso que me está dando resposta vostede. Claro, pero o traballo de viravolta, mas o traballo do técnico de cultura non é facer ese anteproxecto, porque para facer ese anteproxecto fan falta coñecementos. Vostede tiña capacidade de facer o Bienal Laxeiro. Era capaz de facelo. Por suposto está que non. demostrando vostede que é peor concelleira que a concelleira do PP. Está o dicindo en público. Está dicindo en público que non é competente para facer unha Bienal Laxeiro. Polo tanto, sigo dicindo, Juan Cruz, profesionalización dos servizos, é dicir, as persoas estamos preparadas. Estou de acordo que vostede non está preparada para certas cousas. As persoas estamos preparadas para determinados eidos para os que fomos preparadas. Estou de acordo que vostede non está. Vostede sabe porque é profesional nun sector, non? Eu podo ser profesional noutro sector, e ademais o Concello de Cultura e Educación. Vale. Pois cada unha das persoas que estuda ou que leva a cabo algún tipo de especialización en algún eido, pois obviamente vai contar con esa persoa para fazer determinados traballos. E obviamente non vou contratar un licenciado en Economía para fazer un anteproxecto museístico. É tan sincero como é iso. Señor alcalde, se fala tanto non me vai de chegar o tempo a nada. Podo responder no tempo que tamén pero que queira. computarán os 10 minutos nas miñas preguntas, non nas súas divagacións. Poña o cronómetro nas miñas preguntas, por favor. Seguimos. Vamos, seguir. A que empresa se invitou a presentar a oferta para este anteproxecto? Cantas? Pódenoslo decir aquí xa? Vostede estivo no goberno durante un tempo, non? Debería saber que determinadas contías para contratar ten que ir simplemente a proposta da Xunta de Goberno e punto. Cando as contías superan unhas cantidades, podes abrir o proceso. Está recoñecendo que só se falou cunha empresa. Sigo dicindo, vostede está recoñecendo que só se falou cunha empresa. Vostede foi concelleiro do goberno. Estou preguntando, está recoñecendo que só falou cunha empresa? Estou dicindo, vostede fala de inutilidade. Non contestas, é noxento non contestar as preguntas. Vostede estás dicindo que só se... Eu estou contestando o que quero. Pero que eu podo contestar o que quero. É noxento non contestar as preguntas. É dicir, no momento nós levamos a cabo no Concello procesos completamente transparentes, é dicir, no momento no que hai unha serie de traballos, como pode ser este, foron 3.650 euros. 3.650 euros para o cal se fixe unha proposta de Xunta de Goberno. Eu falei en todo momento para facer este proceso coa interventora, que naquele momento estaba Marta. Menos mal que falaches con ela, que senón... Sí, farío por libre, en plan, ala, concelleira estupenda, maravillosa, que faz cousas por libre sin ir a posto Xunta de Goberno. De verdade, pensa un pouco que faz. Podo seguir? Sí, adiante, que me encanta, me están cantando. Por que contrataches a esta persoa? Contratei a esta persoa porque eu, como Concelleiro de Cultura, para determinadas cousas, podo contratar a que me dé a gana. Así de claro. Moi ben. Entón, reconociches que contrataches a esta persoa, que imos descifrar quen é. Porque me deu a gana. E porque che deu a gana, contratáchela, e recoñeciches neste pleno de que non preguntaches a outras empresas. Seguimos. Esta persoa é a filla de Chus Pato. Esa pregunta, que sentido ten? Esa pregunta é noxento que non contestes as preguntas. Pois son noxenta. Son non moi contestas. noxenta. É a filla de Chus Pato? Sí, é que? Vale, agora sí que contestaches. Recoñecido está que é a filla de Chus Pato. Chus Pato xudicializou a vida política de Lalín? Esta pregunta non ten nada que ver con a miña comparecencia. Seguimos. Chus Pato é a parella de Manol Iglesias, o teu compañeiro? Sentimental. É parella sentimental. Estás-me tomando o pelo, verdad? Perdón. Fin da comparecencia. No, teño que seguir. Perdón, isto é unha falta de respeto inasumible, vamos. No, Rafael. Tranquilízate. Pídalle disculpas inmediatamente. Pídolle disculpas por seguir preguntando, pero pídeme ti disculpas. Compañera sentimental. Tan pronto como me retire esas preguntas, levanto e poño unha denuncia no xulgado. Préguelle disculpas inmediatamente por decir que é o seu compañero sentimental, que é mentira. Aquí non vale todo, Non é compañero sentimental? Non. Esta pregunta non ven a conto neste pleno. A comparecencia sobre a contratación dunha persoa. A comparecencia é a contratación dunha persoa. Agora ben, súa nai
e o compañeiro sentimental que poida ter non ten sentido preguntar neste pleno. Bueno, non ten sentido. Me dá igual. É dicir, me dá igual. Perdón, é que o que dixo foi compañero sentimental de Lara. No. Se dixen eso... Dixo eso. Bueno, eu non dixen eso, pero dá igual. Claro, interpretación. No, Rafa, se o dixen asumo o meu erro, home, gracias por corrixirme. Pero non me quites o dereito... Mire, ás 11 en punto voulle cortar. Mire o tema. Pero si é ela quen está falando moito tempo, Rafa. Señor alcalde. Continúe, por favor. Continúe. Pero tranquiliza, tome, que eu non te fixen nada. Quere que lle quita a palabra? Continúe. A mí sempre me tratas así, eu non sei. Debo ser aquí o parvo do Concello. Eso o diste e o pode pensar moita xente, non é o meu caso. Que problema houbo con intervención entonces para vostede non poder contratar, non poder conceder un contrato menor por cuantía de 50.000 euros, dos contratos menores, houbo un problema. Pedín 20 veces que se pechara a porta. E ademais debeuse perder este contrato menor. E ese contrato menor vetou intervención ese contrato menor? Mira, Juan... ese contrato menor ia para esta mesma rapaza filla de Chuspato? Non. Non iba para ela? Mira, escoita unha cousa, por favor. A comparecencia ten un tema. É dicir, o que non pode ser, e xa o digo como algo constructivo, é empezar... Se non me vas conceder, se non me vas contestar, paso. A comparecencia son dous temas concretos. Vale. Se fai o favor, atéñase aos temas concretos da comparecencia. Porque eu non teño por que estar aquí perdendo tempo respondendo preguntas que non teñen nada que ver co que se solicitou neste pleno. O amiguismo é un mal endémico do PP? Por favor, non, voulle preguntar a ela. Perdón. En vista do... Non, teño que seguir. Tan pronto me retires, poño denuncia no xulgado. Perfecto, pois vai indo para ali. Fin da comparecencia, evidentemente, ante... Veña, adiante. Seguinte punto. Veña, seguinte punto, por favor. Veña. Señor secretario, seguinte punto. Veña. Veña, adiante. Punto número 11. Moción do Grupo de Goberno... Está retirada a petición, o sea, de seguir a comparecencia por non ceñirse reiteradamente ao obxecto da comparecencia. Moitas gracias. Seguinte punto. Punto número 11. Aquí hai trato arbitrario, ten que quedar en... Seguinte punto, por favor. Gracias. Moción do Grupo de Goberno para comprometer o seu apoio e o do Pleno a reforma integral da planta baixa da Poza Vasco del Varillo. Adiante, señor concelleiro. Utilice o micro, xa tan amable. Ten 8 minutos. Bos días. Bueno, este tema xa levamos falado durante... Como queiran. Pois debatimos conxuntamente. Creo que estaría ben que empezase o Partido Popular entón, se queren, e despois contestar. Pero debatímolas conxuntamente. Temos este acordo, non? Adiante, señor concelleiro. Ten 8 minutos. Pero teñan en conta que desde un punto de vista do ROF a contestación son 5 minutos. Pues, digo, para que non haxa problemas en este sentido, de acordo? Adiante, señor concelleiro. Vale. Xa levamos falado en todo este mes nos medios de comunicación, redes sociais ou mesmo neste pleno que podría parecer que tanto o Goberno como a oposición compartimos as mesmas inquedancias, que non é outra que a reforma e modernización da Praza de Abastos. Pero iso non é así e procedo a explicar o porqué. Antes do inicio deste mandato, vostedes gobernaron este Concello durante máis de 20 anos. Creo que tempo máis que suficiente para mellorar unhas instalacións que, no caso da planta inferior, levasen uso dende 1995. O pasado mes de marzo presentaron unha moción para pedir a dinamización da Praza de Abastos. Canto menos é curioso que en toda a súa mención en ningún momento falaron vostedes de ningunha reforma. Moi curioso. Nese mesmo pleno de marzo, eu mesmo lles anunciei que tiñamos un anteproxecto para a reforma da parte superior do mercado, parte onde agora mesmo se desarrolla a actividade comercial,
ese anteproxecto sufriu importantes modificacións, atendendo ás recomendacións tanto dos técnicos do Concello como dos propios encargados da redacción do proxecto, dadas as características especiais do edificio, protegido por patrimonio. Unha vez rematado o proxecto, duplicando a contía inicial dos propios prazeiros enviado a patrimonio para a súa conformidade, procedemos a presentar o proxecto na mesma praza de Abastos. Nesa mesma mañán, membros do seu propio partido, aos que eu mesmo chamei para que visen o proxecto no meu despacho, revisaron durante o tempo que consideraron o proxecto e ali mesmo atendín a todas as preguntas que me fixeron. Polo tanto, minten cando din que non tiveron acceso ao proxecto ata 2 días antes do pleno. Tiveron acceso a él 15 días antes da celebración do pleno no mes de xullo. Curiosamente, é aí nese pleno cando introducen un novo elemento no debate, a reforma da planta inferior da praza. Cando menos sorprende que a pidan agora, cando tiveron 20 anos para facelo. Repito, cerrada desde o ano 1995. Nese mesmo pleno, o Goberno comprometeuse verbalmente a acometer o que vostedes solicitaban, a reformar a planta de abaixo. Con todo, vostedes votaron en contra da reforma da planta superior. O argumento para justificar o voto en contra da reforma integral da praza da planta inferior se faga con remanentes de 2017 e non, como sería máis lógico, con remanentes de 2018, que é a proposta deste Goberno. Son vostedes conscientes de que a redacción e elaboración do proxecto con cargo ao superávit do 2017 faría imposible na práctica a súa execución? Explícolles. Os mesmos que en 20 anos non tomaron ninguna medida na planta inferior da Praza de Abastos pretenden agora que fagamos en menos dun mes un proxecto para a súa reforma que se licite, que se axudique e que se execute. Saben de sobra que administrativamente iso é imposible, máis tendo en conta que necesitamos autorización de patrimonio e os propios técnicos do Concello din que é unha obra complexa. Pregúntome se en 20 anos visitaron algunha vez a planta de abaixo da praza ou se saben como está. O Goberno comprometémonos a realizar de forma urxente a redacción e proxecto de mellora para a planta inferior con remanentes de 2017 e executar, unha vez tidos todos os permisos, con remanentes de 2018 ou a través de algunha subvención de outras administracións. Isa sería a lógica, pero, por desgraza, parece ser que non a queren ver. Como ben dixe un referente do seu partido, cuanto mejor, mejor para todos, e cuanto peor para todos, mejor para mí, el suyo beneficio político. Prefiren antepoñer os seus intereses partidistas ao interese xeral do pobo de Lalín. Queda demostrado que aos únicos que lles interesa a reforma da praza é aos praceiros e a este Goberno. Os seus feitos desminten rotundamente as súas palabras, como tamén sucedeu no suposto acordo que tiñan cos praceiros e que eles mesmos se encargaron de desmentir públicamente ao día seguinte. En calquera caso, fagolles un chamamento á súa responsabilidade política e pídolles que teñan altura de miras e acepten o ofrecemento que lle fai este Goberno. Pola nosa banda, asumimos o 30% restante do custe do proxecto dos praceiros. Asumimos tamén o compromiso de encargar, con carácter de urxencia, a redacción externa do proxecto para a reforma da planta inferior da praza e que traeremos ao próximo pleno para que sexa financiada con cargo a remanentes de 2017 e a súa execución sexa con remanentes de 2018 ou con fondos de outras administracións. Ao mesmo tempo, adquirimos o compromiso para iniciar os trámites necesarios ante a Dirección Xeral de Patrimonio e obter os permisos necesarios para levar a cabo dita reforma. Voten a favor e demostren con feitos, e non só con palabras, que a reforma da Praza de Abastos é un obxectivo común e compartido por todos nós. Moitas gracias. Moi ben. O Partido Popular ten 5 minutos. Gracias. Canto teño? 5 minutos. Xa yo dixen antes. Dous turnos, pero... 5 minutos da miña moción, 5 minutos da ustedes, convértense en 10. A ver, señor Crespo, se vostede... No, pero non se preocupe que me chegan 5 minutos. Escoite, se está pensando... Non se preocupe, que me chegan 5 minutos. No Senado, por exemplo. Que me chegan 5 minutos. E non atendo que digo que se debatimos conxuntamente a este problema, como dixen, e non me din nada... Estou dicindo que cheganme 5 minutos. Vale, gracias. Pero deixeme os 5 minutos, non me interrumpa.
Sí, sí. Entérese vostede Ben. Así non meta pata. O concelleiro delegado, desde logo, é penoso a súa actitude. Eu creo que leu por primeira vez o artigo que acaba de ler hoxe aquí. Porque un artigo, inda que un non faga a documentación, como mínimo ten que facer a súa. Unha persona que se precie de defender a súa concellaría non ten por que saber de todo. Pero vostede non pode ler aquí unha carta, que parece unha carta feita por alguén, é que vostede creo que a leu por primeira vez ahora mismo, hai 5 minutos. De feito, ainda se equivocou en algunhas cousas, precisamente. Pasa por lela a primeira vez. Se a lera 3 ou 4 veces, xa non lle pasaba eso. Eu creo que é o mínimo que se lle pode exixir a un concelleiro delegado. Mire, con respecto á plaza, dicirlle que o que vostede di é mentira. Nos preocupámonos e moito por a plaza. Pero sabe unha cousa? Como ocorreu en outros concellos, as plazas estaban bastante mortas en xeral e nós quixemos rehabilitala. Fixose unha inversión no seu momento e ampliouse na ala sur, ampliouse toda aquela zona nova, que había ali como un túnel que estaba sempre cheo de basura, e ampliouse aquela zona. Logo sacouse a licitación cando veu o supermercado. E mire, podo lle dicir que se unha persoa tuvo moito que ver ca plaza, sin duda foi a concelleira delegada do ramo na nosa etapa, María José. María José preocupouse porque esa plaza funcionara. María José mimou a todo o persoal que ali había. María José, cando nos marchamos do goberno, estaba a plaza completamente chea, cousa que non está hoxe. E mire, é unha vergoña, vostede como concelleiro delegado ten a responsabilidade que despois dun ano e pico que cerrou o supermercado, que como vostede sabe era o motor económico non, era o motor que tiña esa praza de abastos, hai un ano e pico máis ou menos que está cerrado, máis ou menos un ano. Se non hai un ano e pico, hai un ano ou case un ano. O que é de vergoña é que vostedes, desde que incumpliron totalmente a normativa, porque desde que unha persoa decide irse, pola razón que sexa, non terá que dar explicacións, aquelo tiña que estar libre e aquelo tiña que estar funcionando e podelo volver sacar a licitación. Por lo tanto, vostedes eran os que tiñan que sacar, se tuveran a máis mínima preocupación, a licitación, os postos que quedaron vacantes. A día doxe, despois de moito tempo, a praza está esmorecendo e, desde logo, non é gracias á súa brillante xestión. Nos deixámola razonablemente ben cando nos fomos. Hai 3 anos. Estaba ocupado ao 100%. Mire como está hoxe. E logo, utilizan métodos moi pouco ortodoxos, por non chamarlle de outra maneira, cos praceiros. Moi pouco ortodoxos, por non dicilo de outra maneira, que xa me entende o que quero dicir. Mire, cando vostedes nos fixeron a encerrona, porque iso é o que hai que resaltar, vostedes fixeron unha encerrona no pleno pasado, porque non son políticamente correctos. Vostedes non son capaces para nada, de respetar o mínimo que hai que respetar a oposición. Porque nós a vostedes demoslle un voto de confianza en moitos asuntos. E a vostedes con que nos volveron? Estapándonos nas narices os asuntos cos que nós estábamos implicados e queríamos sacalos pa diante. E mire, o feito de que vostedes xudicializaran a vida política dunha maneira tan vil como o fixeron, xa lle dixen no seu día que iba a marcar un antes e un despois nesta casa. De vostedes non nos podemos fiar de ningún do goberno. Precisamente por eso. Porque, mire, en 30 anos, en 30 e pico, en toda a democracia, nunca o goberno meteu a oposición no xulgado. Nunca. Vostedes a nós denunciáronos co que acabamos de ver, que a denuncia da PAC, pero é unha denuncia do goberno, por moito que vostedes queiren disfrazala, e denunciaron ao concelleiro nun escrito por calumnias, hasta por un teléfono móvil, pero se lle vale mal o abogado co que van recuperar do teléfono móvil, é que meterse no xulgado, nunca mellor dito de xulgado de guardia, e vostedes xudicializan a vida política, para crispar. Estou falando eu, vostede non interrumpí na súa lectura do seu panexírico que lle fixeron. A mí non mo fixeron, estou non facendo eu. O que lle fixeron a vostede. Vale. Por favor, señor Bueno, pois non parece. por favor. Eu non sei, ao mellor equivoco meu.
Pídolle disculpas se é así. Señor Crespo. Porque eu cando fago un apunte leo de outra maneira, Eu podo lelo equivocándome, pero cando faga un apunte leo de outra maneira. Normalmente, se o fixen eu. Pero vostede ten dereito a facelo ou non. Bueno, por favor. Eu que lle digo é que, mire, vostedes romperon, pasaron as líneas vermellas ao intentar machacar o seu rival político no xulgado. Porque, mire, Román Amaya e eu podemos ser rivales políticos, pero fomos sempre uns rivales ortodoxos. E non utilizamos nada que pudiera prexudicar no político, pero tampouco no persoal, nunca a oposición. Cousa que vostedes fan. Rematou o seu tempo. E aquí, na Praza de Abastos... Doulle un minuto máis, de acordo? Gracias. E aquí na Praza de Abastos, vostedes, o que fixeron foi traer aquí a última hora, ao último minuto, o último segundo, un expediente para que non nos dera nin tempo de velo, con alevosía, premeditación e nocturnidade. E ainda ben non saliron daqui, xa foron poñer os panfletos á Praza de Abastos. De pena, nunca iso se veu antes na historia. No, pero non se preocupe que isto traerá as súas consecuencias. Non se preocupe, porque a verdade é coxa, pero ven atrás. Sempre foi así. E mire, teña a conciencia moi tranquila de que cando pasou iso, eu fui explicar aos 5 praceiros, que un está de baixa, aos 5 praceiros, expliquei o que pasaba. Bueno, terá un segundo turno. E levei ali, levei unha proposta. E firmaron unha voluntaria e libremente. Sí. Voluntaria e libremente. Home, non me dirá que eu que cheguei ali cunha escopeta para obligarlles a firmar. Eu lín o documento da AZ e firmaron libremente, non podo dicir o contrario. E esa é a moción que nos propoñemos, o que firmamos con eles, nin máis nin menos. Gracias, terá un segundo turno, concedero non ha escrito, ten 5 minutos. Mirade, eu podería estar de acordo con casi todas as obras que fixestes. Obviamente que eu faga un traballo de esforzo para centrar o debate no rural está tendo os seus premios. Eu estou de acordo nas vosas obras, en moitas delas, pero é que eu non estou de acordo na financiación das vosas obras. Non estou de acordo nas vosas formas de facer as cousas. Obviamente, ir donde os praceiros e vender que os remanentes, se non se fan agora que está delorecindo, non se dá feito, que é imposible, iso é a vosa incapacidade. Eu demostrovos que calquera das obras que se está propoñendo neste pleno son factibles de facer desde xa. Este proxecto é un proxecto moi delimitado para 5 persoas. Iso na calle, na rúa, xa está totalmente vixente, ese debate. Obviamente, fixestes unha cousa mal, a prisa e a arrastro. Por que non está incluídas os proxectos exteriores? Porque fixéstelo apresurado, patrimonio non vos vai dar permiso porque tedes que facer as cousas apresuradas. Mirade, na financiación está o tema, o quid da cuestión. Coñezo casos perfectamente, unha concelleira do PP conseguiu en certo sitio unha financiación do 70% na Consellería de Industria e na Consellería de Economía. Esa é a forma de traballar, esa é a forma de xestión. Curiosamente, esa concelleira foi xa non escrito, e se repasáramos en hemeroteca, esa concelleira non foi tratada como foi tratado eu, pero curiosamente esa concelleira está probablemente en Ciudadanos. Eu non sei onde estarei o día de mañá, pero aquí hai xente sentada que despois ten as narices de opinar dunha maneira e de tergiversar. Non, vamos a centrar as cousas. O primeiro que hai que facer é a xestión. O primeiro que hai que facer é que sea un proxecto integral, un proxecto grande, un proxecto que poida traer máis xente aí. Para 5 persoas, pois obviamente van te criticar, porque van decir outros establecimientos, por que non teñen axudas ao comercio? Por que non hai esas axudas tramitadas para outros sitios? Despois de debatir isto e de largas horas de falar co meu grupo de traballo, tamén co PP, con vos non, porque non queredes, pois parece que hai un camiño para mellorar as cousas, un camiño de non tergiversar a información. Ir donde unhas persoas e dicir, os remanentes se non se dan feito ahora, non se fan. O que lle tedes que decir aos praceiros é dicirlle, nós o que lle queremos é meter os dedos nos ollos ao grupo da oposición para que nos voten a favor, porque é no único momento onde teñen eles poder para vetar ou para facer obras que propoñen. Aí é onde teño eu o meu voto. A min poderme quitar a palabra e eu teñome que fastidiar, pero neste momento podo propoñer, e estou propoñendo unha obra máis grande. Estamos propoñendo facer cousas para máis xente, probablemente para multiplicar por 3 o número de placeiros que vai a estar aí. Vostedes fixeron unha proposta para ir ali e decir, o grupo da oposición non vota a favor. Pois agora van ter que ir
co rabo detrás recollido, porque obviamente vai vir unha proposta moitísimo mellor para os praceiros, e moitísimo mellor para facer da plaza que haxa, pois xa digo, polo menos o triple de postos que hai ali. O que tiñan que vostedes facer é gastar os cartos do plan DUSI, se querían, se tanto lle queren aos placeiros, e queda demostrado, que non faga pedagogía e entenda isto, queda demostrado, vostedes non querían arreglar a plaza. Vostedes o que querían é chegar ali e sacar unha pancarta xusto no expresidente da Comisión de Festas, o tal Kirilín este, e poñer, votan en contra. Non votan en contra, votan para informar á xente do pobo de Lalín de que nos remanentes Juan José Cruz e o PP teñen maioría, e se creen que hai unha cousa prioritaria, vai na haber, e os praceiros van ser beneficiados, gracias a Dios, por a xestión deste goberno. Agora vostedes están xestionando mal e ademais están facendo un proxecto que non vai poder ter acceso ás subvencións da Xunta, porque eu xa me informei, eu tamén no meu grupo de traballo hai técnicos especializados e din que o seu proxecto non vale para concursar a calquera subvención da Xunta. Esa é a forma de traballar. Vostedes teñen uns fondos DUSI que tuveron as narices de decir que os tramitaran vostedes, e eses fondos DUSI fixáronse gracias ao PP. E a mí non me rasgo as vestiduras. Criticouse por activa e por pasiva a petición desa subvención a través dunha empresa. Teñen os cartos, teñen o poder, tuveron os cartos do Plan Concellos, van ter os remanentes dos cartos do Plan Concellos, van ter os remanentes dos fondos da Diputación, van ter os fondos europeos, van ter os fondos propios, teñeno todo para facer. Eu estou de acordo cas obras, pero non estou de acordo ca súa financiación, non estou de acordo con manipular a opinión pública, non estou de acordo con mentirlle aos veciños. Aquí, neste momento, Juan José Cruz ten voto, polo tanto, vamos a intentar promover unha obra mellor. Obviamente, se lle estou anunciando eivas, hándicaps grandísimos no seu proxecto para poder concursar a obras da Xunta, o PP vai quedar contento por o que vai dicir o día de mañá. Non se nos dou a subvención porque xusto o primeiro proxecto do goberno non se ampara no que esa subvención nos demanda. Vostedes están facendo todo mal neste pleno, todo, desde a moción do polideportivo, do pabillón, todo, é todo apresurado, todo mal feito, e despois van ter as súas consecuencias. Xa lle profetizo vos facilísimamente de que vai haber choivas no pabillón. E despois a culpa de quen vai ser? Pois a culpa vai ser vosa, señores. E a culpa vai ser de non planificar. Repito, esa concelleira dun concello galego, que xusto a concelleira non escrita, logrou o 70% nunha obra de 200.000 euros ou de 180.000. Por que nós non puidemos facer eso? Por que nós non fixemos ese traballo de xestión? Estamos vivindo dos remanentes do pasado? Por si, por mal que vos pese, estades vivindo do traballo feito no pasado. Gracias, señor concelleiro. José Antonio, tes 5 minutos. Piqui, ou Manolito, tes 5 minutos. Veña. Ai, perdón. Sempre me olvido. Bueno, unha que me fastidia que me poña en duda a capacidade de saber ler. E que poña en duda outras moitas capacidades. Bueno, sempre o deixa no aire como aquí o noso amigo Juan. Pero bueno, eso non llevou a ter en conta. Eu tampouco fun ali con unha escopeta falar cos praceiros. Non sei, eu sei que ao día seguinte os praceiros sacaron unha nota de prensa casi ten a sonrisa igual que a do Joker. Sí. Bueno, eu non insultei, insultame vostede a mí, xa o fixo varias veces chamándome mafioso e determinado tipo de cousas. Creo que debería pedir disculpas cando menos, porque a vostede creo que en ningún momento o insultei, en ningún momento. Vale. Despois, cos praceiros en todo momento falei con eles, non sei cantas veces nos últimos meses, que tampouco levo tantos meses no goberno como para... Ao pouco tempo xa me dixeron que fora por ali máis veces eu que vostede en 20 anos. Non sei, igual minten tamén eles. Igual minten, non sei. Seguramente, pode, sí. Despois, que ao día seguinte se desmarquen dun suposto acordo que firmen ali, pero que eles lle transmitan outras cousas e que queden comigo para ter unha reunión
E xusto salen dali e van a facer unha rolda de prensa, pareceme un pouco xogo sucio. Cando menos. Fala vostede de xogo sucio? Sí, porque primeiro quedan comigo para ter unha reunión para falar sobre eso. Despois salen dali con un papeliño, que non sei por se lle queren chamar acordo, chamen de acordo, co que os mesmos praceiros non están de acordo. E van á prensa a vendelo como, bueno, xa temos aquí un acordo cos praceiros que están... Non sei por qué, ao día seguinte se desmarcan dese acordo e di que vostedes minten. Señor Juan, pareceme todo perfecto o que di, pero polo menos teña a decencia de non insultarme, nin no eido profesional, nin no eido personal. Moitas gracias. Señor Crespo, ten 3 minutos. Ou quen corresponda do Grupo Popular. Vostedes, señor concelleiro, son inmorales cando saben perfectamente que o noso voto é imprescindible para levar a cabo con cargo a remanentes calquera actuación. E son inmorales porque sabendo actúan dunha maneira torticeira, porque sabendo, en vez de ter a humildade e a sensatez necesaria para sentarse a falar e poder sacar os temas de mutuo acordo, aseguro que no caso da praza non habería ningún problema, actúan dunha maneira vil, pero conocéndos, cando son capaces de levarnos ao xulgado para fastidiarnos no eido político e no persoal, como non van ser capaces de ser moito máis sinxelo? É que vostedes actúan dunha maneira rastreira. Nunca se veu nunha corporación, e moito menos en minoría, unha forma de actuar como a de vostedes. Vostedes pensan que son os jefes dun tinglao que nin siquiera son capaces de saber como funciona. Entón, como mínimo, permítame decirlle que se eu non fun moitas veces á praza, asegúrolle que a concelleira que tiña do ramo para eso si foi e se preocupou moito deles. Non creo que ningún praceiro lle dera ningunha queixa de María José. Non creo. Pode ser, pero non creo. Por lo tanto, nós si nos preocupamos e si deixamos aquilo funcionando, cousa que non está agora. Logo, é certo que nós presentamos unha moción para que non esmorecera a plaza, que estaba esmorecendo. Froito desa moción que presentamos, activámonos a vostedes. Ben bendito sea Dios. Porque se non presentamos a moción, nada que decir. Nin siquiera farían nada. Polo menos a nosa moción valeu para activalos. Pero xa o colmo da vagancia política, me refiero, non persoal. Non me tomo os temas como persoal. Eu critico vostede en canto a súa delegación, non na persoa de pique, en absoluto, en absoluto. A nivel persoal, teñolle un profundo respeto. A nivel político é outra historia, que é do que falamos aquí. Por lo tanto, mire, se tuveran preocupación, non lle deixarían que os praceiros fixeran eles o proxecto. Un edificio municipal, teñen que facer os praceiros un proxecto. A mí non me tomo o pelo. Eu un dos praceiros, eu que les queren facer, se eu estou de acordo, digo, mira, tranquilo, ningún problema, facemos o noso proxecto, mala obra, faltaría máis. Como que fan eles o proxecto? Onde se veu que nun anaco dun edificio municipal se poña un particular a facer unha obra para o Concello encima. Non, fago o proxecto para que o Concello me faga esa obra. Supoño que terán un correspondente convenio ou algo firmado con eles, ou fixeron o convenio e vostedes, sin máis, van licitar ese proxecto. Pregúntolle, hai un convenio firmado cos praceiros entre o Concello de Lalín para darlle forma, para ter unha parte formal entre o Concello de Lalín e os praceiros? Hai un convenio firmado, señor concelleiro delegado? Sí ou non? Remate xa isto. No, eu digo, sí. Fun ali, teño aquí as fotos. Sí. Home, mire, con todos os respetos, eu colmo, mire, con todo mire, vou dicir, fun a ver con dous praceiros, que a presidenta e cun dalí. Eles tiñan a chave, eu dixenlle se podía ver a parte de abaixo. Perdón, rematou o seu turno, gracias. No, eu aquí sí que non paso por esas, Quero acabar a miña reunión. Quero acabar. Dolle un minuto máis, de acordo? Porque senón, presento unha moción por urxencia, ao final... Que me ten... Non quere caldo, se te taza. Me ten asustado con esa posibilidade. Pois moi ben. Veña, un minuto máis. Dígolle que se realmente tuveran preocupación que non a teñen por a praza, vostedes farían o proxecto e vostedes executaríano. Iso sí, pactando cos praceiros o que queren.
pero que os parceiros teñan que cagar o proxecto non me parece moi normal, por moito do que vostede queira disfrazalo de outra maneira. E mire, eu fui un deles. A ver, Piqui, por eu favor. fui un deles. Pero que meteran a subvención noutras cousas. Por favor. Bueno, rematou a súa intervención. No, que non rematou. Estou dicindo eu que sí. Pero que se me está interrumpindo. Bueno, por favor, dolle un minuto máis. A ver, igual que fixen. A ver, mire unha cousa. Aquí o regulamento non se cumple. Solo se cumple cando vostede quere que se cumpla. Aquí ou se cumple para todo ou para nada. Porque se resulta que se falamos os concelleiros non hai que cumplilo. Se falamos nós hai que cumplilo. O sea, dinlle 40 minutos de comparecencia e aínda ten máis que decir que Perdón, non lle... sí, porque mira, eu podo pedir 1, 2, 3 ou 4. Vostede non se acaba de dar conta de que está en minoría, non se acaba de dar conta deso. No, para presidir o pleno non estou en minoría. Si nos aceptamos remate debatir dunha vez, as dúas non me mocións rompa a cabeza cos súas películas. Pois entón sexa generoso cos Iglesias, tempos, porque estamos que debatindo remate, dúas que, mocións nunha. mire, señor senador, señor Crespo Iglesias, portavoz, estou dos seus rollos hasta as narices, Pero remate o que queira. Eu estou de vostede, máis teño que aguantalo, non me queda outra. Que E tío vostede a máis min ten que pesado, aguantarme, non lle queda outra. Así de sinxelo. Eu teño que marchar do pleno, ademais, o sea que... Bueno, teño faga que ir o ao que médico, queira. teño que ir ao médico por días, o sea que... Faga o que queira. Veña, Eu non remate. lle obrigo a estar. Veña, te estimo moito máis grande todo. Eu que digo, Joder. o que digo, este pleno está posto desde hai moito tempo. Por favor, veña. Sí. Eu que digo Sí, é que algúns vou a non querían madrugar. eu vou a Veña. respetar o que firmei cos praceiros, porque considero que é o mellor para a Praza de Bastos en primeiro lugar. Segundo, que se faga con remanentes do ano 17 ou 18, a vostede debería lle preocupar máis ben pouco, porque mire unha cousa. Vostede sabe cando ten que estar adxudicado este proxecto? Eu creo que non. Mire cando ten que estar adxudicado. O proxecto hai que facelo. O proxecto hai que informalo e hai que adxudicalo. E mire unha cousa, se vostedes quixeran, sobra tempo para facelo. O que pasa é que vostedes convirten un expediente de 5 meses en 5 anos. Home, están adxudicando cousas que acabamos. Nós o que pedimos na moción é, nin máis nin menos, exactamente o que eu firmei con eles, porque considero que está totalmente vixente e que é bon para a plaza. Por lo tanto, a súa moción ímola votar en contra e a nosa a favor. Por lo tanto, vais a facer o proxecto que queren os praceiros e vaise a cometer polo menos unha primeira fase, como verades por na seguinte moción, unha primeira fase con cargo a remanentes, e se non, demóstreno e fagan xestión cas outras administracións. Señor Cruz, adiante, ten 5 minutos tamén. Empezamos por cando os argumentos son só o de ir hacia os insultos e hacia, non sei, eu creo que na miña intervención non faltei a nadie, durante estes días tiven que escoitar diferentes cousas e cometedes erros como darlle a me encanta que Juan José Cruz é o peor concelleiro de toda a historia, o máis de que... Mira, home, por abrir vos os ollos, estuve no que facer con Celia Alonso, contigo, estou no facendo diario. O tempo danos a razón. Vos tedes que facer esta obra, facedela perfectamente con este remanente, tedes tempo de execución hasta o 31 de decembro, e non tedes problema ningún. Agora, hai que criticar esta obra. Hai que criticar moitos procesos que houve aquí. De repente aparece a decoradora. A decoradora volve ser a prima de Manolo Iglesias. Manolo Iglesias está hasta na sopa. Está denunciando a Juan José Cruz, está no tema da denuncia de Crespo, está na obra da Praza de Bastos. Manolo Iglesias volve estar aquí con caje, con un arquitecto todo, xente o arquitecto primo de Alberto Granja, todo xente relacionada co independentismo ou relacionada cos partidos máis independentistas da LIN. Hombre, se queredes seguir así, é por decir que vos fastidia que vos digan que vos lle dades o traballo aos vosos amigos, por bueno, por Manolo Iglesias volve estar aquí. É primo irmão do carniceiro que está ali, e a súa irmá fai o proxecto de decoración, e para poñer aí 4 chorradas que poñedes de plantas, vídernos vender aquí a este pleno, de que iso é prioritario, poñer unhas plantas. Cando tedes que mirar que, por exemplo, por que non mirastes para facer o traballo con tempo e por que non pedistes a Patrimonio o arreglo dos canalós e de todas as baixantes que están? Sí que tedes razón, están igual que estaban no PP, están igual que cando estaba o pai de Rafa, igualiño de todo. Tedes que mirar que estades traballando por vosos amigos, eso non o podedes ocultar. É legal facer un convenio, señor secretario,
Houbo algún convenio para que pagaran parte do proxecto os praceiros? Ou ese convenio é para coller e dicirle aos praceiros, mira, estades atados por donde eu quero, como pagades algo, vades perder cartos, e ademais de perder cartos, pois tedes que criticar ao goberno da oposición porque non se faga ese proxecto, se perden os cartos. Señor secretario, ese convenio existe? Existe algún convenio? Imos ver, en relación coa moción coa segunda do Partido Popular, hai algunhas cosas que claresar, entre elas a que ti plantexas. En primeiro lugar, o punto primeiro, aprobar o proxecto. Seguramente a competencia é do alcalde, entón habría que cambiar o de aprobar por instar ou solicitar ao señor alcalde que apruebe o proxecto por xunta de goberno, pola súa cuantía. O segundo punto, onde dice que o goberno asume o 30%, pode asumilo, pero claro, hai que ter en conta que o Concello é o dono da Praza de Abastos, e que hai unha serie de praceros que se han constituído en asociación e que, por lo tanto, habrá que facer un convenio. E fíxose. O mínimo. Fíxose cando eu denunciei. O mínimo. E o terceiro punto, o de encargar por parte do goberno local con carácter urgente a redacción dun proxecto de reforma integral, eso habrá que ver cal é o importe, a ver de que órgano é a competencia, pero seguramente tamén será do alcalde. Dome por contestado. Instar ou solicitar. Non houbo nada. Dome por contestado. Non houbo nada e queren nos facer creer de que esas manipulacións que hai en prensa son a boa intención. Non, non. Ese convenio non existeu. Pois o mínimo que tiñan que facer é facer as cousas legales. Si existira, pois poderíanos enseñar ahora aquí. Taparíanlle rapidamente a boca a este concelleiro. Traen un convenio aquí firmado, a ver si despois era legal ou non era legal facer un convenio, a ver si era legal ou non era legal. Eu voume contento para a casa porque non teño nada contra os praceiros, que podería ter, porque para min esta presidenta, un cando perde a palabra polo negocio, o mellor perde o negocio. Hai que ter cuidado. Eu non sei onde está traballando o seu marido, vou investigar esta temporada, pero é o de sempre, que vou investigar onde está traballando o seu marido. Onde está traballando o marido da presidenta da Praza de Abastos? Estou preguntando. Podeme responder vostede, señor Nicolás González? Non me sei o nome. Mire, non teño nin idea, pero unha vergonza que vostede trae estas cousas aquí a pleno. Non teño nin idea. Pero nunca podo preguntar por non é nin competencia miña, nin do pleno de ninguén. Saber da vida persoal e traer estas cousas a pleno dá vergonza. Tranquilícese, que eu intento levar a vida con calma e asumir que me cortan o micro. Estean tranquilos que isto logo acaba. En maio todo acabou xa. E non hai problema para seguir. Mire, o dito anteriormente, eu non estou de acordo coa financiación. Estánlle mentindo os pedáneos polas parroquias. Estánlle dicindo que non é posible, que o señor interventor diga se é posible ou non é posible en 5 meses tramitar 5 pistas ou tramitar o proxecto da Plaza de Abastos. Teñen hasta o 31 de decembro. Vostedes son os que fan malas cousas, porque o puente de Bustelos cai pola culpa de vostedes. Fan proxectos, dinlle aos veciños que non dá tempo. Eu demostrolle que dá tempo. E voulle demostrar, e imoslle demostrar co señor interventor. Se non o fan, pois habrá que recurrir a donde haya que recurrir. Non lle mintan á xente, home, sobra tempo, e o que hai que facer é debatir as cousas. Vostedes fixeron o mal, traen a debatir neste momento aquí ao pleno. Se o trouxeran antes, aforrábanse moitísimos problemas, e que lle leran a cartilla. Non vamos ter... Leva 2 minutos máis dos que son. Déxame, trátame, para que non sea arbitrario 30 segundos desta máis. volta. 30 segundos máis. Ve como hai trato arbitrario neste Concello. A mí só me dá 30 segundos. Pois non nos quero, home. Perdón, acábolle... Que non nos quero. Acábolle decir que leva 2 minutos máis. Mira, non quero... 2 minutos máis dos 3 que tiña. Non nos quero, home, non nos quero. Se estades contentos, quedade contentos. Gracias, procedemos á votación. Perdón, a moción é miña. O secretario fixo unhas alusións que quero aclarar. O secretario dice que o punto 1, aprobar o acondicionamento, efectivamente corresponde ao alcalde. Estou de acordo co alcalde, estou de acordo co secretario. Perdón, a moción non é súa, que estamos debatindo conjuntamente e iniciamos co do goberno. Pero falo con respecto á miña, porque as mocións votarémolas por separado. Ou tamén as quere que votemos por conxunto. Sí. Vale. Ben, digo que a moción que nos presentamos dice o de aprobar, e se esa facultade corresponde ao alcalde, como así, efectivamente, é así, pois instar. Non hai ningún problema en que o que decía o secretario cambiar o de aprobar por instar. E o mismo tamén no punto 2, o 30% restante do custo de elaboración do proxecto da reforma da plaza,
pois que o faga o alcalde en base a este acordo. É dicir, nós solicitámoslo. Obviamente o alcalde pode facelo ou non. Entón, tanto o punto 1 como o punto 2, nós o que facemos é instar a que o alcalde o faga, non a facelo nós desde esta moción. Pero, perdón. É o punto 3. O punto 2 era o do convenio. Dicen un convenio coa Asociación de... Bueno, pois o punto 3, o punto 2, que meterlle o do convenio, e o punto 3, en vez de encargar, instar ao alcalde a que encargue. Con iso queda aclarado as utilizacións correctas que fixo o señor secretario. E eu pregunto ao secretario se un proxecto feito por os praceiros, se o Concello pode executar sin ter firmado un convenio ou algo. Como se fai iso? Non apaga o micro, encéndao. Bueno, vamos a ver, o normal é que antes de calquera actuación houbera un convenio para determinadas actuaciones. Pero hai non, eu pregunto se o hai. Eu non o vi. Entón, se o secretario non sabe que hai ningún convenio, menuda chapuza. Unha vez máis, vostedes entérranse no seu propio fango. Bueno, gracias. Procedemos... No. Dixen que non. Non hai ningún convenio. É un particular. Eu vou facer un proxecto para remodelar a ala ali onde estamos no Galiñeiro. Sí. Oye, por favor. Procedemos á votación da primeira moción, a moción do Goberno. Pois o normal era non insultarnos a nós. Votos a favor da moción do Goberno. Votos en contra. 11. Queda rexeitada. Votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra. O Goberno abstense, non? Quedamos en eso. Nós abstemos. Nós non vamos a votar nunca contra os intereses dos placeiros, evidentemente. Ten razón o que lle dixo antes José. Seguinte punto, por favor. Vale. Por certo que no primeiro expediente quedou aprobada a primeira parte de arriba da plaza, non? Sí. O sea que esa podemos executar xa, non? E iniciar o expediente e tal. Vale. Pois teñen boas noticias os placeiros. No, sí. Desde logo que morro ten. Afortunadamente, os placeiros xa teñen que morro ten. Mira, que non queira colocar o seu, que vamos a ver, mire, vostede sempre é o mesmo. Solo vive por medios, e por Facebook, e por Twitter, e para todo teña que ver con redes sociais. O seu é iso, a xestión cero. Mire, faga un convenio que se tuvera respeto por nós, tiña que haber feito un convenio cos placeiros antes de traer isto o pleno pasado. Que é un mínimo, porque senón con que legitimidade vostede trae aquí un convenio, unha modificación de crédito sin ter firmado convenio cos placeiros. Quéreme explicar? Pois é unha cousa, vou pedir un informe xurídico a ese respecto, a ver se se pode aprobar no pleno que vostedes traían, se se pode aprobar a execución dese proxecto sin antes ter un convenio firmado, un proxecto que non é feito nin aprobado por esta casa. Aquí non aprobamos proxectos, señor Crespo, estamos aprobando... Pero terían que firmar un convenio con eles previamente para decir que asumen o seu proxecto, ou non? Bueno, non teñen a palabra, José, non teñen a palabra, guarde as formas. Isto non me faga falar demais con respecto ao tema da plaza, non me fagan falar demais, porque, Dios mío, simplemente, antes de marchar, felicitar aos... Se fale demais, diría, felicitar, veña, señor Crespo, respete un pouco ao alcalde, anda, respete un pouco, anda. Xa sei que lle doe, pero o mesmo que me respeta vostede a min, nada. Xa sei que lle doe que... Eu respeto, eu son proporcional. Señor Crespo Iglesias, xa sei que lle doe que o povo de Lalín me escollera a min de alcalde, bueno, xa sei que lle doe. Eu simplemente quero transmitir aos placeiros, sí, estoy no Sagrado Corazón, sí, aos placeiros, transmitirlles os parabéns porque o seu proxecto sai para adiante. E isto é importante. Seguinte punto, señor secretario. Bueno, punto número 13. Moción do Partido Popular para articular un procedimento para o nomeamento do cronista oficial de Lalín. Señor alcalde, eu sei que se ten que ir, a vostede, que sepa que vai haber mocións importantes hoxe, fora do orden do día. Vale. Ten todo o dereito do mundo. Inda que o dentaramos non chegaba a tempo. Non se preocupe, non me vacile, que estou vacilado xa de abondo, Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Ben, nós presentamos unha moción porque entendemos que é un luxo perder por máis tempo a laboura que pode facer de cronista oficial Daniel González Alén. Cando se lle dou a folla de Carballo, no seu momento, o que glosou a memoria da mesma decía que realmente era o cronista oficioso de Lalín, inda que non oficial, e daba a entender que debería ser o cronista oficial. Obviamente eu non son sospeitoso de haber feito esa memoria,
senón que, como vostedes saben, glosou unha outra persoa. O feito de que lle chamemos cronista oficioso é sabido de todos e, aínda que Daniel González nunca precisou dun nomeamento, non é menos certo que moitos povos teñen precisamente no seu organigrama a figura de cronista oficial. Iso vale fundamentalmente para revestilo dunha certa solemnidade e tamén para facilitarlle recursos, mínimos, por certo. Estamos falando de recursos mínimos, non estamos falando de dedicarlle ao cronista oficial unha cantidad de cartos. Non, non. Utilizar prácticamente os recursos que hai. Non lle ten por que costar €1 máis ao Concello. Eu propoño que unha persoa que ten unha valía extraordinaria e que lle gusta e que o fai por vocación e que hasta agora lle costou cartos do seu peto para leválo adiante, propoño que para que faga moitas máis cousas da que está a facer, e, lóxicamente, os anos pasan para todos, e Daniel hoxe ainda pode, pero ao mellor dentro duns anos, pois se cadra xa non pode exactamente como agora, pois é unha pena que estemos perdendo, porque eu teño que recoñecer que si o quería facer, o que pasa é que non tuven a fortuna de continuar de alcalde de Lalín, senón eu quería facer na figura de Daniel González Alén a figura do cronista oficial da vila, que nunca houbo en Lalín, pero eu creo que ele reúne as condicións axeitadas, sin dúbida, tamén ou mellor que a calquer outros. Pode haber algúns que realmente se parezcan a él, pero eu creo que hoxe por hoxe, coñecendo a traxectoria de todos os que escriben e de todos os que se preocupan polo eido cultural e polo tema patrimonial noso, sin dúbida, o que máis méritos ten, eu creo, que é Daniel González Alén. E, como digo, cando se lle dou a folla de Carballo na sección de ouro, que obviamente non ten que ver unha cousa con outra, porque aquí realmente na folla de Carballo demoslle un premio á súa traxectoria. Na folla de Carballo demoslle un premio á súa traxectoria. Pero o que é certo é que aquí lexos dun premio o que lle damos é unha carga. Pero é unha carga que eu sei que el fará con gusto. E, por tanto, nós aquí o que pedimos nesta moción é que, por parte do Concello, se lle den para esa persoa polifacética os mínimos medios que fai falta para facer unha labor importante e que, desde logo, redundará no beneficio de todos os lalinenses e incluso dos da comarca do Deza, sin dúbida. O feito de que el poida ter un sitio onde ter os seus documentos, un sitio físico, e mire que esta casa ten sitios, sin ir máis lexos, ao lado donde están os grupos políticos hai 2 despachos baleiros. Liñares seguro que tamén ten algún sitio baleiro que podría valer perfectamente para él, ou calquera dos 2 auditorios na zona do auditorio, creo que tamén podría haber ali un sitio para habilitar. En todo caso, sería cuestión de buscalo e negocialo, e logo darlle unha línea de teléfono corporativo para que non lle coste do seu peto, e un ordenador, e, digamos, o mínimo que poida haber para funcionar unha persoa desas características, e logo, aproveitando os distintos plans de axudas que hai da Deputación, cando nos otorga becarios ou cando nos otorga empregados que podemos contratar por períodos, ás veces de 6 meses e ás veces de 9 meses e ás veces incluso dun ano, aproveitar, tirando deses becarios, que pudieran estar ao seu dispor para poder facer traballos ou, sobre todo, o máis importante, coller a documentación que está por aí escagallada e xuntala e facer as correspondientes publicacións ou, senón, polo menos, catalogala, arquivala e podela poñer en valor para que a poiden disfrutar non só os que agora estamos aquí en Lalín, senón os que veñen detrás. Porque, sin dúbida, o que se perda cando Daniel González Alén falte e que este no seu poder, se non está ben organizado, é probable que ao mellor se perda para moito tempo ou para sempre. Co cal, con esta solución, poderíamos, digamos, dar un paso adiante en algo que en Lalín é moi necesario. Témolo sitio, porque sobran os sitios para darlle. Os medios que lle costaría serían mínimos, e eu vexo lóxico que se de repente hai un problema nun castro ou nunha mámoa, que pode ir un técnico municipal dentro do seu horario de traballo, acompañalo para facer un levantamento topográfico ou que faga falta. Ou se hai algún problema para ir a algunha propiedade que teña algún valor patrimonial
que poida ir acompañado da correspondente policía local. Ou, se hai que desbrozar nunha pena para virar que ali hai unha chaga importante, que poida levar algunha brigada do Concello de Lalín ou mesmo os de Protección Civil para axudalo a levar material, etc. En definitiva, nada que altere o normal funcionamento do Concello, senón que, en todo caso, ao contrario, mellorar o funcionamento e poñer o Seminario de Estudos do Deza a funcionar, que vostedes teñen aí totalmente esmorecido, e tamén no eido cultural, todo aquilo que é recopilación das nosas tradicións, no que Daniel, sin dúbida, é un especialista, poder plasmar en documentación axeitada, tanto a audiovisual como a nivel de grabación da mesma, como a nivel escrito, con distintas publicacións, creo que eso se lle podría quitar un amplio rendimiento social e tamén, desde logo, institucional desde esta casa. Creo que a figura de cronista oficial lle ven como un anel a dedo a Daniel González Alén. É o mellor para ese fin, sin dúbida. Non lle custaría nada ao Concello, sin dúbida. Estou seguro que se se negocia con el o faría encantado, sin dúbida. Cal é o problema para que eso non poida ser posible? Pois por eso presentamos esta moción. Buscar a fórmula axeitada, como decimos aquí, dotar dun despacho e habilitar a fórmula que pode utilizar persoal municipal. Grazas. Que se levante o señor alcalde nun pleno de máxima importancia no Concello de Lalín é unha deixadeira de funcións grande. Gustaríame saber a onde vai, que vai a un médico, mira que non hai días para ir ao médico, e tardes, e ten cartos suficientes este ir por privado. Porque cobra un bo sueldo tamén, que dixo que non iba a cobrar. Fale da moción, por favor. Falo do... Pode falar despois en rogos, facer ese tipo de consideracións. Vades ter unha retaíla de preguntas, porque me cortades o pleno, que vades ter unha boa. Tes todo o teu dereito a facelos. Efectivamente. Xa che dixen que ti tiñas outro talante. Pero na moción, cingueta a moción, Juan. Vale. Na moción, pareceme que eu non... Este alcalde se marchou de aquí, pode ser tamén para non enfrentarse á ruptura do voto outra vez neste pleno por parte do que é o seu goberno. Eu recordo ao alcalde que a él non o elixeu o pobo de Lalín como alcalde, ele impúxose como alcalde de Poblo de Lalín desde o momento en que non negociou con ningún dos seus concelleiros ningún tipo de adicación, ningún tipo de competencia e ningún tipo de pacto cos outros grupos do goberno. Cingueta moción, Juan, outra vez. Pareceme que este alcalde se marcha para non estar comprometido. Xa as miradas que tiña con Paco Vilariño xa denotaban tensión. Eu só digo que lle podedes dar o meu teléfono móvil a Daniel González Alén, a miña línea esa que me retiraste, se queredes. Tamén lle podedes dar o meu despacho que me retirastes. Tamén lle podedes dar todo o que me retirastes a min, podedes lle dar. Non teño problema ningún e creo que vai ser mellor usado que con este concelleiro, porque total por unha línea de teléfono, por mire, eu mantiña as dúas, non loitamos por eso. Podedes lle dar o meu teléfono se queredes, e vou votar a favor porque non teño especial interés en restringir certas cuestións que había para a cultura, nas cual non tuve a oportunidade de participar, porque xa digo que non participei no patronato, creo que o Seminario de Estudos do Deza estaba no patronato e debatiremos máis adiante se foi oportuno ou non foi oportuno certas decisións co patronato. Ben, vou intervir eu. En primeiro lugar, quería preguntarlle ao señor secretario da legalidade ou pertinencia ou se existe no réximen de distincións e honras do Concello de Lalín tal nomeamento. Está claro que no regulamento de honras e distincións non figura esta clase de distincións. Aquí o que se pide é nomear inicialmente, como se poden facer outra clase de nomeamentos, en principio non ves ningún problema, únicamente
non vejo problema se hubiera que habilitar alguna partida. Si hai medios disponibles físicos de locais, etcétera, pues non vejo ningún problema. Si non hubiera esos medios, se hubiera que habilitar partida, pues esa sería outro tema, pero así, a simple vista, non vejo ningún impedimento. Ter un teléfono móvil, entón, unha persoa lle a corporación sería legal? Por exemplo, que un ciudadano pedira un teléfono móvil? Bueno. Digo, estou facendo unha consulta. De unha liña de teléfonos ou algo así. Estamos aquí a falar... Bueno, eu estou pedindo antes de intervir saber o que me informou o secretario, vale? Eu estou falando no sentido de que se trata de que se nomee a unha persona para que realice unas funcións. E, lógicamente, esas funcións teñen que tener unha serie de medios. Si esos medios están, vale, e se non están, pues habería que habilitarlos con coa partida. O do teléfono, o despacho e o ordenador, si os hai, vale, se non os hai, bueno, pues haberá que habilitar unha partida, pero se o Concello acorda isto, non vexo por que non hai ningún problema. Eso creo que non o pode acordar o Concello, pode acordarlo o alcalde, en todo caso, que usa os despachos da casa, non? Bien, vale. Ah, vale. Pero creo que... En principio, aquí lo que hay, o sea, lo que pone es un texto un poco ambiguo, buscar a fórmula, ¿no? Aquí no, o sea, no está tampouco circunscribiéndose a nada. Pois, feitas estas aclaracións polo señor secretario, en primeiro lugar, dicir desde este goberno que mantemos un gran respeto por Daniel González Alén, e tanto que mantemos que en todos nos anos de goberno do Partido Popular prácticamente non recibiu recoñecementos. En cambio, durante este mandato foi nomeado Folla de Carballo e incluso tamén un ano foi la linense do ano, por un xurado plural. Por lo tanto, é indubidable que esta corporación a cal pertence este goberno ten un gran respeto por Daniel González Alén e polo seu traballo. Eu creo que esta moción está feita, dixe o señor Crespo, con ganas de meter o dedo no ollo. Pois sí, a meter o dedo no ollo é o que pretende o señor Crespo, e esta vez o fixo tamén, digamos, buscando un aspecto persoal. E un aspecto persoal porque sabe da amistade de certos membros do goberno, non só con Daniel González Alén, sino tamén coa súa familia. Por lo tanto, a mí o que parece esta moción é un pouco escandalosa. Por que Daniel González Alén isto sí? Por que outros fillos ilustres ou outras follas de Carballo non? Cal é a diferencia? Este Concello estará disposto a colaborar con Daniel González Alén sempre que o sexa necesario. Non houbo unha sola vez que viñera aquí ou solicitara medios para realizar a súa labor. Porque, senón, non sei, eu supoño que vostedes falarían con el. Desde logo, o goberno nunca falou para solicitar medios para facer labores de investigación, senón, de seguro, que se lle terían prestado. Agora, que cidadáns pasen a ocupar despachos, que xa estamos escasos, ou a dispoñer, ter a súa disposición persoal, como pon esta moción, creemos que é unha auténtica exageración. Podemos estar de acordo en cambiar o regulamento de honras e distincións e habilitar a posibilidade de que exista, de que se contemple isto de cronista oficial, pero a través dun regulamento e a través do proceso de honras e distincións de instrucción como teñen todos eses procedementos. Creo que a moción en pleno de nomeemos cronista oficial a Daniel González Alén non tería máis que unha declaración de intencións, non, señor secretario, porque realmente, como tal, non existe esta figura no Concello de Lalín. Non existe, non? Como calquera outra declaración que non forma parte do regulamento de honra. Exactamente. Entón, esa honra, esa distinción, calquera podería vir mañá e dicir, non, este non é cronista oficial porque non me obliga a nada, entonces non está en ningún regulamento. Por lo tanto, eu creo, o que lles pido é que retiren esta moción. Pídolles que a retiren, porque realmente en certos aspectos e en certas peticións é disparatada. E desde logo non serei eu sospeitoso de ir contra Daniel, porque precisamente pois cando foi a entrega da súa folla de Carballo fixen eu o discurso, e creo que ese discurso está aí para escoitar
e ver co cariño que yo fixe. Pero hai cuestións que non teñen sentido e que hai que articulalas ben, porque senón podemos incluso caer nos ridículos e danar a persoa a que queremos conmemorar. Por lo tanto, eu pídolles, rógolles encarecidamente, que retiren esta moción e que nos poñamos a falar de cambios no regulamento e de si é competencia ou non é competencia. Senón, pois, este pleno, este grupo de goberno, terá que votar en contra dos intereses desa moción, porque nos parecen, en certa medida, se plantexan disparatados. A día de hoxe, estamos moi escasos de persoal. Este mismo ano solicitáronse 4 becarios á Deputación e resulta que non houbo suficientes en toda a provincia de Pontevedra e en la LIN de 4 conseguimos quedaron 3 plazas vacantes, fomos a unha segunda ronda. É dicir, o señor secretario está pedindo todos os días xente para a secretaría, precisamente o único becario está ali facendo as actas. É dicir, temos unhas necesidades de persoal tremendamente exixentes, como tamén para andar dotando de personal noutras áreas ou facilitando personal para outras cuestións. Desconozo eso. Dunha clase. Bueno, ao que íbamos. Esa é a nosa proposta, se fan a favor retiren, máis que nada, para poñernos a falar de como se deben facer estas cousas. Se non retiro a proposta, vai me levar ao xulgado, por prevaricación. Como nos axusta a dereito, levaramos ao xulgado. É o que se leva agora nesta corporación. Unha vez que pasaron a línea vermella, xa lle debe dar igual. Entendo a broma retórica, señor Crespo, pero creo que non vai por aí. É o que se leva nesta casa, por parte do goberno. Ao xulgado, por teléfonos móviles, que vale máis a corda que a vaca. Levan ao xulgado a Juan José por un teléfono móvil e cando lle paga un abogado vai valer bastante máis que vale o teléfono que pretenden recuperar dunha maneira torticera. Pero, bueno, esa é a fariña de outro costal. Mire, obviamente, eu compadezco ao secretario porque aguantarnos a todos non é fácil e, sobre todo, nunha situación crispada como hai en Lalín, orixinada polo mal facer do goberno, por ningunear a oposición e por quererlle negar hasta o pan e a sal. E non contentos con negarnos ata o pan e a sal, e sendo un goberno minoría, aínda por riba nos meten no xulgado para destruirnos na doble faceta, na política e na persoal. E iso non lle vou a permitir, señor Teniente Alcalde, non lle vou a permitir, porque me parece inmoral. En todo caso, eu non lle quero complicar máis a vida ao alcalde, e o que vou cambiar é a parte dispositiva final. En vez, facendo alusión ao que vostede me dixo, é o que dixo o secretario, o que vamos poñer o acordo, en vez destes 3 puntos que tiñamos aquí, o que vamos a propoñer é, pois o acordo vamos a propoñer que se busque a fórmula axeitada, por parte do concelleiro delegado, que ensexa, para crear o antes posible a figura de cronista oficial, ben sexa modificando o regulamento de honras ou distincións ou ben creando, facer un expediente para crear a figura de cronista oficial da vila. Entón, eu cambio nese sentido, como iso é unha instancia, é instar, e quitamos eses 3 puntos, e o que facemos é instar, é dicir, nunha palabra, señor Teniente Alcalde, quere que yo pinte de verde? Pinto yo de verde. Quere que yo pinte de amarelo? Pinto yo de amarelo. Pinto yo como queira vostede. Eu o que quero é que haxa un cronista oficial de Lalín, aínda que sexa quen sexa. Se vostedes ven que hai algunha persoa que pode reunir mellores condicións, ningún problema. Que haxa un cronista oficial de Lalín para que a documentación que temos escagallada en moitos despachos por aí que se poida poñer en orden, porque iso é algo irrecuperable. E iso hai que facelo antes posible, porque é tempo que estamos perdendo. E non me diga vostede que a moción ten que ver con quitarlle ao persoal, coller o persoal o pouco que hai e utilizarlo para outras cousas. Non, non, eu non dixen eso. Eu digolle que, mire, ahora mesmo vostede non ten subvención, porque non existe a figura. Pero se vostede crea un cronista oficial, o propio cronista pide á Deputación ou á Xunta becarios, aseguro que llos dan.
non darán, habrá que pedir 3 para que den 1, pero é seguro que ellos dan. O que pasa é que tiña que haber o Departamento de Cronista Oficial de la LIN. É seguro que a Consellería de Cultura ou a Diputación de Pontevedra terá axudas para iso, tanto no económico, porque aí podense pedir axudas. Mire, aquí hai os concellos de Rancio ou Abolengo que teñen cronistas oficiales, e algúns máis pequenos que nós, porque eu recordo que creo que tiña cronista oficial, ou non sei se o ten, Tui, porque era unha cidade destas que viña de vello, tamén a Estrada, é dicir, a Estrada tiña, por exemplo, o cronista oficial. Esa xente, eses departamentos, nutrense eles mesmos, non hai que lle dar fondos propios do Concello, porque simplemente aquí, non me diga que non hai un despacho, pero se ao lado onde estamos nós hai 2 baleiros. Bueno, pero, perdón, ese é o departamento que se fixo no seu día, ben feito, para os grupos da oposición. Aquilo non é para vostedes, non é por grupos políticos, é por grupos da oposición. É distinto. O que pasa é que o grupo da oposición hai 2 na máis. E se temos que volver a ocupalos, votamos o cronista. Pero non ten nada. Naquele momento fixose 3 despachos, pero aqueles despachos non son por grupos municipais. Vostedes xa teñen o despacho onde o teñen no seu respectivo despacho. Aquilo é por da oposición. Digo que se temos que volver a ocupalos, votamos o... Aqueles cubículos... Aqueles cubículos que hai ali, aqueles 3 cubículos, eran por grupos de oposición, non por grupos políticos. Nos grupos políticos non hai, por lo tanto, aquele é para a oposición. Que ocurre na oposición? Neste momento está o Partido Popular, está Juan José, e Juan José está non lle tedes nin siquiera, eu creo que non ten nin onde facer unha fotocopia. Pero ese é un asunto del que xa se defende bastante, non teño por que defendelo. Hai concelleiros e concelleiras que non teñen despacho propio, xa yo digo. Bueno, pois non sei, pero poden telo, Poden telo, porque eu recordo concelleiros como Antonio Rodríguez, onde estaba mezclado ali cos propios técnicos, por lo tanto, onde están os técnicos, onde traballa, pois ali unha mesa máis e se ten despacho concelleiro, Como Celia. Eu que lle podo dicir é que despachos en Liñares, no Concello e no auditorio, sobran. E o resto, ao Concello non lle costaría nada. Entón, para respetar a parte formal, señor secretario, cambia a parte dispositiva, se lle parece, dicindo, instamos ao Goberno a que arbitre as medidas pertinentes para poder crear dun xeito inmediato a figura de cronista oficial. Ben sexa modificando o regulamento de honras e distincións ou creando algo totalmente novo, que creo que é o que debería, porque iso realmente non é unha honra e unha distinción. Ser cronista oficial da vila é un traballo, polo que non vas cobrar, e polo menos que non che coste cartos do teu bolsillo, é o mínimo que se pode aspirar. Entón, cambiamos a parte dispositiva e poñémoslle que se faga instar ao Goberno. Por certo, gustaríame ver algo no mes de agosto, no pleno de agosto, yo se cadra precipitado un mes raro, pero se queren no mes de setembro, traer unha proposta aquí. E tamén me comprometo, a vostedes é que lle toca facela. Se non a queren facer, facemos ya nós. Unha proposta que se adapta á legalidade vixente. É dicir, se vostedes queren facela, faina vostedes, eu encantado da vida. Se queren que a fagamos nós porque vostedes non teñen tempo, facémola nós. Pero que se adapte, podémola pactar co secretario para que non haxa ningún problema desde o punto de vista legal. Propóñolle que no mes de agosto que o secretario non está, deixámoslo para setembro. Ben, ningún problema, pero eu, se ustedes queren traela, e comprométense a traela no mes de setembro unha proposta? Sí. Pois se se comprometen, pois... Juan? Non existe distinción. La linenses do ano. O goberno defendendo as súas mentiras cos argumentos de Juan José Cruz. É de risa. Isto é un esperpento. Vos mesmos fostes os que tuvestedes que buscar unha serie de asociacións para intentar despois darlle un matiz un pouco legal aos lalinenses do ano. É fácil facelo. Sodes do que non hai. É para rir. Tiñades todo arreglado facilmente co regulamento orgánico do Concello, que ese sí que é bastante importante, pero ese non o fixéstedes, mas hai unha moción aprobada por este concelleiro. E hai moita xente en Lalín que ao mellor gustaríalle ter certas cousas reguladas para que non pasen as cousas que están pasando. Se o alcalde pode, xa está, poder pódese. Entonces que se pronuncie o alcalde. Estades dándome a razón, campades tan anchos. Facedes o que queredes. Mirade, aclarar co do teléfono,
outra vez, eu a min non son nada pesetero, levo sin teléfono 2 anos, dame igual, pero eu teño que garantir a confidencialidade da xente que falou con min e da xente, claro, que me está pasando información e que me está axudando. Pero, ademais, informarvos que é corporativo e que estades facendo auténtico ridículo. Está firmado, donde eu collín o teléfono, de que é corporativo. Non sei para que gastades eses cartos. A moción, home, por favor. Pero el pode falar do que queira e eu non. Ti tes outro talante, Nico. Ti non eres teu cuñado. Pero Pepe fixo a modo de introducción e ti a modo de argumento, que son cousas diferentes. Bueno, por veña. Simplemente eso, que estades perdendo o tempo e os cartos. Por qué? Porque vos apetece decir que eu quero un iPhone. Eu xa tiña un iPhone, xa tiña un coche, xa tiña moitas cousas antes de entrar no Concello. Non necesito de nada de vos. Dadelle o meu teléfono se queredes a Gonzalo Alén. Sodes mentirosos e despois tedes que vir a darme a razón e non me ides dar. Ahora vas a decir, non ten a razón Juan José. Arreglado o Rodor Lalinenses do ano, arreglado o regulamento orgánico do Concello que é bastante importante. E, bueno, outra vez o tempo dame a razón. Sí, bo día. Vamos a ver. Nos neste tema, eu creo que realmente fíxose ao contrario exactamente do que se tiña que ter feito se se quere sacar isto adiante, non? Por iso, a min, cando se fala de negociación, chócame despois que veñan mocións deste tipo. Podemos quedarnos coa seguinte proposta, pero non vinculada nunca a unha persoa. Que quero dicir con isto? Eu creo que é antítese como un xeito de funcionar que un partido político traiga unha proposta con nome e apelidos para ocupar, lle chamamos como querades, un cargo, unha función, un traballo que desde logo entendo que ten que ter un papel de consenso importante nun pobo se desde logo queremos que cumpla pois ese papel, porque ademais todos sabemos que quen escribe a historia a escribe dun xeito en función cara onde pensa, verdade? E isto é aquí e en China exactamente igual. Por lo tanto, nos non entramos no que en si a persoa, como decía o tenente alcalde, que eu sí que quero destacar, porque senón ao final isto se fai, por iso digo que é antítese do que ten que ser, faise moi desagradable falar de nomes de xente concreta, porque, claro, a ver se agora parece que nos temos algo en contra cando se lle deu a folla de Carballo ou cando, nese argumento que acabo de escoitar de chanchulleo dos lalinenses do ano, pois tamén esta persoa recibiu ese premio, non? Por lo tanto, non será ese o problema. Para min o problema sitúase clarísimamente xa non nunha cuestión ética ou legal respecto a medios, que podíamos falar extensamente disto, pero sí, da forma de traer. Non sei que entendemos, e eu por iso xa nas comisións informativas votei en contra desta proposta, porque isto sí que tiña que vir como unha proposta unánime, como se fixo con calquer tipo de distinción de calquer persoa. E eu tamén quería unha pregunta, realizar se esta persoa é coñecedora e avala esta proposta. A min sí que é un dato que me interesa para ser capaz de entender a moción ou non, e, polo tanto, eu creo que nace moi mal esta moción cando, insisto, un partido político a fai dun xeito unilateral e sin falar en ningún momento co resto, non? E respecto a segunda proposta de modificación que facía o voceiro do PP, a mí sí que, me parece aí asumible, pero nunca ligada a unha persoa. Vale? Eu creo que, en todo caso, se entendemos que crear esa figura respecto que pode ser un traballo que aí sí que coincido importante de recopilación de datos, pero miren vostedes, todos aquí teremos dereito a facer propostas e o conxunto da cidadanía e abrir un prazo, pero desde logo facer un paripé de configuración dun cargo deste tipo e pola porta de atrás xa pensar que vai ser unha persoa, eu aí sí que desde logo non me van a topar no consenso, non? E insisto, creo que a antítese
de como tiña que tramitarse, vostedes que ademais moito nos falan a nos disto, como tiña que tramitarse esta cuestión. Ben, pois imos proceder á votación. Eu entendo que con esas... Eu, se queres, por alusións, contesto ya a Paco Vilariño. Pero non sei que alusión che fixo Paco. No, pero, a ver, Concho, dice que considera que non é a forma de fazer as cousas. Ah, sí, sabe. Claro, pero eu, se queres, non contesto. No, eso sí contesta, sí. Quero contestar. Usted perdone. Ben, efectivamente ten razón o señor Vilariño, porque eu recoñezo que neso é hábil e ten dos dedos de frente, cando di que non é a forma de facer as cousas. Sí, ten vostede razón, porque unha proposta deste tipo debería haber consensuada ao pleno, ou polo menos preconsensuada. Pero é que nos a fixeron vostedes así. É que vostedes connosco que fan? Métenos un dedo nun ollo e despois pídennos disculpas, desde que xa non meteron o dedo no ollo. Pero é que ao día seguinte volven facer o mesmo. E ao día seguinte volven facer o mesmo. Entón, vamos a ver, claro que o normal é, nestes casos, intentar quitar a alguén por consenso. Senón, obviamente, ten menos valor. Cando non hai posibilidade de consenso, hai que impoñer a maioría. Pero, se se pode fazer con consenso, millor. E eu non escapo dese razonamento. Pero é que, se vostedes nos respetaran, mire, eu pedín o de cronista oficial, dixeno nun pleno, hai por aí 2 anos e medio. E díxoseme que sí, que se iba a facer. Como tamén se me dixo que sí naquele mesmo pleno, que se iba a dar unha distinción a Rafael Abeledo, que gracias a él temos a comisaría aquí. Unha persoa que, se non fora por él, que naquele momento acompañoume a min como alcalde a falar con Cosidó, hoxe brillante portavoz do Senado, e que me acompañou. E, como foran compañeiros, eu sei que, inda que tiña o apoio político de Ana Pastor naquele momento, e máis do ministro, eu asegúrolle que, se non fora por esa labor, nós non tiríamos aquí ese punto, esa comisaría. Eu pedín que tuvera unha distinción, precisamente para non pisar o procedimento. Dixóseme que sí. E máis, volvino reclamar ao cabo de 2 meses. Volveuseme dicir que sí, e logo mándaseme unha carta ou un correo pedíndome que nombre instructor a quen eu queira. Eu pidolle o favor a Daniel Gonzalo Zalén e dígolle: oye, pode ser tío que glosa a figura de Rafael Abeledo, que está a piques de xubilarse, e eu quería que antes de que se xubilara tuvera unha distinción porque non fixo un favor á colectividade grande de la liña do Deza. E díxome: pois eu non teño inconvinte, eu coñezo a súa filla que é xornalista, falo con ela, podo facer unha cousa bonita. Pedinlle ese favor, eu mandei un escrito aquí dicindo: tal e como me recolle no escrito tal, propoño a Daniel González Alén para que glosa a figura de Rafael Abeledo no expediente de honras e distincións. Ao grao. Quero dicir que, se nós non estuviéramos escaldados, non teríamos isto aquí desta maneira, Paco. Seguro. Pero é que estamos escaldados porque se nos dixo que o cronista oficial que iba a ir por diante. Pero se nos dixo que Rafael Abeledo iba a ter unha distinción e que a día de hoxe non a ten porque o alcalde non quere. Por moito que poña disculpas, porque ademais eu fixen a miña parte, inda que me toreou durante medio ano, eu deixeime torear, porque me interesaba. Entón, bueno, pois eu como non quero complicarlle nada a vida ao secretario, de acordo, o que deixamos isto é en instar, e queda o compromiso recollido por parte do tenente alcalde de que en setembro, o que si lle digo unha cousa é que se son tan amables, se en setembro traen algo, que nos lo digan a nos antes, non que nos enteremos na comisión informativa pertinente, que se poida negociar algo. E, por suposto, que eu creo que Daniel González é o que me reúne mellores condicións, pero pode haber outro mellor, faltaría máis. Aquí tratase de ter un cronista oficial, e, por tanto, eu se poño ele, ben o poño, a propia moción fala dun xeito provisional, para ter alguén que recopile todo o que despois non vai ter recuperación. Por iso propoñía a figura del, porque é unha persona sobradamente demostrada. Vostede sabe como a súa valía, sabe como funcionan os xuíces do cuarto turno, non? Collen algúns abogados de reconocido prestixio e fan os xuíces, non? Eso, pois, o que propoño é algo parecido provisionalmente. Claro que, porque senón, mire, eu a verdade é que recoñezo que era un tema que eu quería facer
cando perdín a alcaldía. É certo, eu non o oculto. Eu que había falado con el no sentido, oye, tes que pringar aquí pidíndolle o favor, non dicindo, vou te louvar e convertir. Non, ao revés, pidíndolle o favor. Eu había falado con el. E dixo, pero non sei sobre aí facer, pero por favor, Daniel, e tuve algunha conversa, pero eu non digo que sexa Daniel, é dicir, se vostedes topan un mellor, sin dúbida, o caso é que o haxa. Obviamente, lógicamente, o que hai que poñer é que haxa xente imparcial decidindo eso. Eu quero que opinen colectivos, pero non son os colectivos que vos queirades. Colectivos, e quero que opinemos os grupos políticos, e que opinemos... É dicir, que facer unha comisión plural. E, entón, eu deduzco que el avala esta moción do PP e que afecta ese papel que o PP lle propón. Non o queiras enfocar por aí, Paco. Non o queiras enfocar por aí, porque Daniel González Alén se algo é un espírito libre, e sabe vostede que nunca se pronunciou políticamente, aparte de gobernar durante moitos anos nós. Coñecía a moción ao detalle? Non, pero é que, vamos a ver, eu xa digo que o que quere é poñelo encima da mesa, porque se non acaba a legislatura, perdón, o mandato, acaba o mandato e non vamos ter nada. Porque sabe cal é o problema? O problema é que nos vacilades. Un día e outro tamén. A mí non me parece normal que no ano 16 se me diga que nombre un instructor para facer o homenaxe a Rafael Abeledo, que recoñece que é moi meritorio e que ten todos os haberes e por haber, e que lle fixe un favor a la lei. E que me diga iso, que é un nombre ou a persoa esa, porque mo pido o alcalde, se non podía nombrar o alcalde que lle dá a gana. E que 2 anos despois non se haya movido ninguna palla. Entón, agora que xa está xubilado, a verdade é que xa se pode facer cando se faga, cando se queira, pero xa está xubilado. Pero ás veces, cando vexo, porque ele, cando ven de vacacións, pois ven a Lalín. Cando vexo por aí, xa me meto con el. Que? Chamou o alcalde para o tema da distinción. Xa vale un pouco de sorna e de cachondeo. Eu que non quero é que as cousas queden en saco roto. Se vostedes, mire, vostedes traeno para o pleno de setembro, pero se non dá habido para o pleno de setembro, ven para o de outubro, pero ven unha cousa consensual. Ningún problema. Eu que quero é que haxa vontade e non que me digan como nos fai, como nos ten acostumbrado o señor Cuiña. Isto, tranquilo que se fai, douche a miña palabra. E logo despois ven a súa palabra e canto vale a súa palabra. Sigue sendo alcalde, Perdón? Que ainda que non este aquí agora sigue sendo alcalde. Perdón, que sí, eu vexo que marchou, que por certo, a min vostede, cando me pideu cambiar o pleno, non me dixo que tiña que ir ao médico, díxome que tiña que ir de vacacións. Ollo. Porque se me di que ten que ir ao médico, acepto o cambio sin duda, Hai cousas, unha vez que falades eso, eu quero pronunciarme. El se leu agora dicindo que se iba ao médico. Perdón, el se leu agora dicindo que iba ao médico, vale? Nós temos concelleiros de vacacións e dixenche claramente, mira, adelantar o pleno, os nosos concelleiros colleron as vacacións contando que se tiñan que vir ao pleno. Porque, ademais, agora non se pode faltar. Entonces, pois, contando que tiñan que vir ao pleno. Entón, hai xente da nosa que está de vacacións e viñas profeso para agora. E algúns está lonxe, chegar aquí tiría que se levantar ás 5 da mañá. E dixe, non me parece procedente adiantalo unha hora, pero ti dixécheme que lle marchaba un avión a unha. Entón, Nico, eu se me dis que vai ao médico, mira, se me dis que vai ao médico, é que aseguroche. Entón, ou alguén me toma o pelo. Non, hai cousas que a veces non se pode contar, é dicir. Perfecto, pero entón non me digas que ten que coller un avión. E logo xa che dicen, pero entón non me digas que ten que coller un avión. Espera, e díxenche, aparte temos recollido, ti sábelo, díxenche, e temos outro problema máis. Agora, eu non sabía a dimensión do problema e por eso non che dicen nin de quen nin por qué. Vale, porque a semana pasada nós xa sabíamos que tiñamos un problema máis. Nico, ti cando me chamaches a min para negociar comigo o cambio de pleno, falamos por WhatsApp máis ben. Por WhatsApp, máis ben fixemos. Bueno, cando falamos por WhatsApp, é o mesmo, ti primeiro propuxécheme cambiarlo para xoves. Dixenche que non era posible porque nos faltaban os concelleiros, porque hai xente de vacacións que contou e dixécheme, entonces, o viernes ás 8. Entón ás 8 da mañá. Entón ás 8 da mañá, dixécheme, en principio, dixenche, ás 8 da mañá pódeme valer, pero deixame falar co meu equipo. Dixenche así, ou non? Dixenche así, deixame falar. Eu creo que está no WhatsApp, Sí, por eso. Entón, se non o borraches, creo que está aí. Entón dixenche eu, deixame falar ca nosa xente. E ti dixeche, ningún problema. A tarde, me han dicho un WhatsApp dicindo, non é posible porque a xente que está fora e ven para aquí. Entón dixécheme ti, é que marcha un avión a unha e non vai chegar a tempo. E digo eu, pois se queres, falamos, eu creo que hasta falamos de poñer outro día no mes de agosto, pero tamén non valía, ou non sei como era. Falamos de poñerlo na semana que ven ou algo así. Resumindo, que a mí o que me dixeches é que marchaba de vacacións. Se non me quixeches contar a verdad, dime que ten que marchar e non me digas pa qué. Hai cousas que ás veces non
non se poden contar, é dicir, é un asunto persoal. Pero non me estás entendendo, pero dime que é un asunto persoal, non para coller un avión, vale? Eu creo que se fora no coche oficial, Lara non lle iba a berrar, podía ao mellor chegar dentro de unha hora ou que vai, é moi grave. O que? Vai a Santiago ou a un especialista. Anda, Juan, veña. Podería perfectamente ir ao médico e volver. Cambiamos a parte dispositiva. Cambiamos a parte dispositiva, é dicir, realmente o que se vai votar é instar ao goberno. Queres dicir algo máis, Paco? Sí. A ver, eu non me quero quedar na anécdota, non? Entón, a parte, eu non teño problema en aceptar o tema, como se di, pero sí que, a ver, vamos, están escaldados, non sei que, correcto, vale, pero é que se aquí non se senta alguén a negociar, é imposible que se saquen as cousas, digo, nisto ou en calquera outro. Entón, miren vostedes, hoxe venre, se queren hoxe a tarde, nos sentamos a negociar o que son os remanentes. Se queren hoxe a tarde, o sábado, o domingo, toda a semana que ven, os acordos que vostedes queiran. Por nós non é. E eu tamén presumo de cumprir os acordos que este goberno chega. Entón, dixémonos xa desta leria, vale? E eu creo que efectivamente a situación que se está chegando non é non só doada, senón, eu sí que coincido que é bastante desagradable para o que é o día a día dos que conformamos esta corporación municipal e a verdade é que nesta situación seguramente ninguén nos atopamos cómodos, non? E a cuestión non é toparse cómodos, senón que a cuestión é sacar cousas para os veciños. Por lo tanto, eu sí que creo que iso é importante, pero que isto non sexa excusa para certas actitudes, insisto. Outro implica, nós somos goberno, temos a responsabilidade de gobernar e temos a responsabilidade de traer aquí propostas porque, obviamente, este pleno as ten que aprobar. E iso non supón un xeito de querer meterlle un dedo no ollo, como din, nin desde logo de tensionar a corda. Vostedes entenderán de sobra que se non se sentan con nos a negociar, nós o que non vamos facer é mirar para outro lado e deixar, facer unha deixación das nosas funcións. Ti estás de chiste, Non te sentas con nos a negociar. Aquí ves a negociar un paquete, de obras. Juan, non tes a palabra. Déxame 2 minutos. Non, ahora non. Bueno, perdón. Despois déxame 2 minutos porque... Te rogo se pregunta, vou te dicir. Pero se estamos a acordos do pleno todos sin facer. Todos os da oposición. Eu non lle fago... Pero que mintes. Tes suficientes acordos para facelos sin necesidade de vir aquí a negociar. Eu non me dirixo a vostede en ningún momento, polo tanto, é que, vamos, non perdo un segundo. Estou me dirixindo e ofertando como goberno municipal que, como noutras ocasións, o Partido Popular. E iso que quede ben claro. Por tanto, vostede non se sinta o máis mínimo aludido nas miñas palabras, porque, desde logo, distan moito de que iso sexa o sentido das mesmas. Iso quede claro. E respecto a este tema, insisto, me parece unha proposta que nace moi morta precisamente nesa cuestión. E quería aclarar se esta persoa coñecía esta proposta e se esta persoa acepta esta proposta. A mí nunca se me ocurriría facer unha proposta con un nome e apelidos sin telo previamente falado coa persoa e coa autorización da persoa. Entón, calquera das dúas situacións é antagónica no sentido, vamos, de que non é o xeito de facelo, non? Entón, eu creo, e así se está vendo, que a proposta, se se chega a facer, como ahora vostedes a propoñen, tiña avisos de facelo, porque, claro, senón, o que ten todos os visos é de facer o mesmo que se fixo cos gobernos de ustedes, neste sentido, absolutamente nada, porque esta, vamos, nin esta figura existía, nin había o respeto, non? Si é relacionado coa moción, pode ser. Por alusións. Claro que me afectan os acordos plenarios que están
Estáste dirigindo a min. Estás dicindo que cumples todos os acordos. Juan, estás non ten que ver con moción. Implícitamente estás mentindo. Non estás dirigindo a min como concelleiro que propuxo que... Juan, non ten que ver con moción. Fai rogo despois, home. Sí que ten, home, sí que ten. Non, con esta moción nada. Ten máis morro que a espalda. Como que nos está dirigindo a min? Logo os acordos plenarios todos que se aprobou non son propostos por min. Non sei. Pero hai algún acordo contigo deste goberno? Hai cero. Eu estou falando de acordos políticos. Con vostede hai cero. Hai o do Corpiño, por exemplo, que tedes sin facer. Con vostede hai cero. O do Corpiño. E vostede ten as narices de decir neste pleno que cumple todos os acordos. Vostede non cumple nin o primeiro acordo. E vostede di que non se dirixe. Pasamos a votación. O que imos votar para aclarar despois deste debate que dou tantas voltas, imos aclarar que se vai instar ao goberno a, digamos, a cometer o traballo necesario para ter unha figura ou dotar unha figura ao Concello de Lalín denominada cronista oficial. Ou por outra figura, e logo esa provisión do cronista será vía un expediente de diferentes grupos políticos e asociacións ou que forme parte da comisión encargada da avaliación, tomará as decisións en base a candidatos, propostas, ou igual non hai ningún candidato, igual hai un interesado, igual hai 3. Pero eso é, creo, como ten que ser. Entonces, esa é a idea. Votos a favor? Nós tamén, nese punto nós tamén. Cuatro cuestións. Entonces, vamos a ver. Temos aquí un expediente de crédito extraordinario, suplemento de crédito. Eso, o sea, por urgencia. Moqueiras. Sí. Y una de Juan Cruz. No, vamos a ver. Está este do grupo de goberno, suplemento. A renuncia de Tomás, una moción de Juan Cruz e outra moción do Partido Popular. Ben. Pero teñe que ser formalmente, o sea, formalmente hai que chamarlo así, moción. Bueno, vamos entón, creo eu, César, que polo orde do día e polo orde cronolóxica a que toca é a modificación de crédito relativa a dotar a PALC dunha subvención de 8.200 euros para que poda arreglar adaptar o seu vehículo que usa no asilo. Entonces, é esa, non? Sí, esa. Ten a má? Bueno, pois vamos comezar por esa. Pois xa comezo eu. No anterior pleno, curiosamente, nós trouxemos aquí esta mesma proposta. Unha proposta que pedía modificar crédito pola mesma cantidade para que a PALC, a Agencia de Protección de Ancianos de Lalín, a súa comarca, se dotara de 8.200 euros para adaptar un vehículo que recentemente acaban de comprar e que parte lles foi donado por unha entidade bancaria. Viña con outro expediente que era de ampliación de crédito para subvencións. Todos os expedientes relativos a mellora nos servicios sociais de Lalín, co cual, outra vez ponse de manifesto, non? É a segunda proposta de subvencións no ámbito do benestar social de Lalín que se trae este pleno. Suma máis de 30.000 euros. A anterior houve outra de 8.000, é dicir que cerca de 40.000 euros nos dous últimos plenos para mellorar o traballo das asociacións locais. Ben, pois aquí trouxemos de novo esta moción porque, señor secretario, vale. Bueno, continuo e ides recuperando o material. A ver, Paco. Ben, entón, no anterior pleno,
o Partido Popular, e creo que tamén o Concelleiro non ha escrito, pediron que se retirara esta subvención, porque decían que iban ter máis, que nos acordáramos máis cartos con eles, o cal era totalmente falso. E a verdade que neste mes non quixen facer nin ruido nin casus belli con esta cuestión. De feito, non o vistes nos periódicos, pero sí falei cos responsables da residencia. E díxenlles o que acontecera no pleno. Dixen que no pleno o que tiñamos acordado eles, máis eu, e o expediente que se creara nesta casa para dotarlles de cartos para esa moción, levouse a cabo tal cual tiñamos acordado. De feito, nos entregaron un presupuesto pola cantidade exacta que se vai dotar a subvención. Sorpresivamente, chegamos a este pleno e o Partido Popular dixo, no, é que quedar ese máis, vamos votar en contra. Unha cousa nunca vista. E a verdade, non quixen facer guerra desto, pero sí que me puxen a funcionar. Falei cos representantes e dixen, mira, nós, como goberno, temos unha palabra. Elevaremos nesa palabra o que toca, o expediente que xa está feito. Entón, imos levar eses 8.200 euros. De feito, se me queixaba, claro, que ahora nos retrasa a rotulación do coche. Dice, pois eso non é unha cuestión nosa, porque se iban a rotular a semana seguinte do anterior pleno, se non é cuestión nosa. Nosa tiñamos todo preparado e votouse en contra, bueno, máis que votouse en contra, pediuse que se retirara eso. Aquí volvemos coa mesma cantidade, o cal demostra tamén que despois de falar con eles están de acordo en que ten que ser a mesma cantidade. Non sen antes lembrar que a PALC, ademais deses 8.600 euros, teñen outra subvención para facer un programa de Alzheimer, o cal eu lles agradezo moito porque aí colaboraron, e o máis probable é que reciban a maiores outra subvención porque é unha entidade sin ánimo de lucro que participa na bolsa de subvencións en concorrencia competitiva para ese tipo de entidades que ahora mesmo xa temos dotadas en casi 25.000 euros. Por lo tanto, eu creo que hoxe non cabe a outra opción que aprobar esta modificación de crédito que dixemos que iba a vir por urxencia, porque nas comisións informativas pois tamén falei co Grupo Popular, dixen, ides apoiar isto ou non, porque senón xa nin outra vía. Entendo que sí, Paz dixo sí, imos intentar, imos enmendar ou facer as nosas consideracións, como é lóxico e lexítimo por parte do seu grupo, pero desde logo nós non nos imos mover nin un ápice do expediente que traemos a este pleno. Efectivamente, nos no anterior pleno rexeitamos esta moción porque tiñamos, a igual que vostedes, conversas cos membros do padroado da residencia Nosa Señora das Dores. Somos conscientes de que a cuantía que se acordou efectivamente así era pactada cos membros da directiva, pero tamén somos coñecedores de que as necesidades que presentan superan este importe. Por iso, naquel momento, no anterior pleno, quedou rexeitada. O argumento que vostede emprega de que, ademais desta subvención, pois tamén que son beneficiarios do reparto das axudas de entidades sociais ou mesmo do programa de Alzheimer, non nos gusta ese criterio, porque vostedes mesmos foron quen decidiron, efectivamente, co seu consentimento dos membros da residencia, de levar a cabo ali o programa específico para persoas e familiares con Alzheimer. Vostedes foron quen rexeitaron que o seguise levando a FAPO, que era a Asociación Especializada en Atención a Persoas con Doenzas de Alzheimer. Entonces, que mínimo que se están levando un programa, pois que teña a súa compensación económica. Nós, ante esta proposta que traen agora a este pleno, vamos a apoiala con o noso voto a favor, pero si xa lles adiantamos que traeremos en sucesivos plenos, probablemente xa no seguinte, unha proposta de ampliación desta subvención. Bueno, pois estaremos de acordo polo menos neste punto inicial, pero lembrar, non creo
que ningún ano de goberno do Partido Popular en Lalín esta asociación levará tanta axuda do propio Concello. É dicir, eu entendo que o Alzheimer pode ter algo de razón, é dicir, eu recurrín a eles porque o víamos máis lóxico, a salida máis lóxica, pero non deixan de ser 5.000 euros. Nas subvencións a entidades sin ánimo de lucro sempre presentan boas cousas, entón andarán cerca do máximo, de 4.000 a 6.000 euros, ahora 8.000, co cual estamos falando dunha asociación que está levando xa cerca de 18, 19.000 euros. As asociacións de Lalín antes de chegar a eu como Concelleiro de Benestar Social, tiñan axudas mínimas, ti o sabes, non? Solo estaba a Espadeza con 7.000, ahora ten 10.000, pero o resto das asociacións, desde que chegamos nós, teñen axudas en concorrencia competitiva e axudas continuadas e mantidas todos os anos. O Mecer, Carabelo, Aranes, esas nunca levaban nada do goberno do Partido Popular. E ora en concorrencia competitiva sí que o levan. O Sáhara sí que levaba. Por lo tanto, creo que o compromiso deste goberno é serio, pero fíjate unha cousa, Paz, e isto creo que é moi importante. Vos mesmos falastes do color político da residencia, da boa relación que vos une coa residencia. Non en van, Pepe Crespo foi o presidente do Padroado. E ao mesmo tempo, estades vendo que este goberno non fai distincións cando o obxectivo é importante. E non o estamos facendo, porque podían vir aquí e dicir, danos unha subvención para tal, e mirar para outro lado. E podía vir unha moción vosa e dicir, sí, e non dala. En cambio, desde o primeiro momento, nos pusemos con eles a traballar nestas cuestións. Por lo tanto, eu creo que no ámbito social non se pode nin por lo asomo insinuar calquera tipo de parcialidade por parte deste goberno. Eu quero significarlo claramente aquí, é dicir, vostedes saben que é unha asociación próxima a vostedes, e aínda así, este ano seguramente vai ser a asociación que máis reciba, tamén porque ten os seus méritos e fan traballos importantes. Eu quero que isto quede meridianamente claro antes de empezar a votar. De verdade que teño que lle corrixir. Aquí non falamos de identificación política de ningunha asociación. Usted quere mezclar un pouco todo. Desde logo, o traballo do Partido Popular con moitas das asociacións que vostede mencionou foi un traballo consensuado cos integrantes de moitas das asociacións, pero propiciouse que se crearan esas asociacións. Vostedes, cando chegaron, a maioría das asociacións xa estaban creadas e creadas cunha participación do goberno anterior, que en moitos casos e moitas asociacións creadas se impulsaron desde o anterior goberno. Non mezcle, porque ademais vostede o sabe e foi un acordo adquirido no inicio deste mandato, no que dixemos e o estamos, creo que, cumplindo, que en temas sociais que nunca íbamos a mirar a etiqueta política. Faltaría máis. A prioridade é que as persoas estén cubertas e que teñan as súas necesidades maioritariamente digo que me está dando razón, que non é sectarismo. Vostedes está incumplindo nas súas palabras e me retomo a moción que recentemente aprobamos neste pleno, que deixaron transcurrir o exercicio 16 e 17 sin sacar o programa de infravivenda municipal. Non lle preocupa na situación na que poidan estar vivindo moitas familias carentes de habitabilidade ou simplemente dunha adaptación que poidan asearse ou acceder á súa vivenda nunhas condicións dignas e cómodas. Non mezcle, non poña etiqueta política sobre os membros. O que teñamos boa relación podemos presumila como grupo político, podemos presumila de tela con todas as asociacións do noso Concello. Paz. En canto ao que dis, lembra tamén o que fai
quizá ao mellor a palabra presumir non sea correcta, pero que somos dialogantes e que nos sentamos a traballar con todas as asociacións, sí, e recoñezan que a maioría das asociacións, e falo en termos de asociacións no ámbito social, a maioría vostedes xa se atoparon con elas constituídas e funcionando. Home, que o tecido social supoño que non ten que ver directamente coas vontades políticas. En todo caso, pero unha implicación política crear tecido social, sí. Quero pensar eso. Por outra banda, que falas de infravivenda, xa temos discutido sobre isto unhas cuantas veces. E está ben claro que aquí os concellos estamos facendo traballo que lle corresponde á Xunta de Galicia e están nas competencias, vale? E, de feito, non podo dar axudas a un discapacitado, non se poden dar axudas para un discapacitado que teña unha vivenda mal, vale? Si non está en risco de exclusión social. É dicir, si ten uns bons ingresos non o podes axudar, porque a propia lei de bases que vostedes reformaron e lle quitou competencias aos concellos en benestar social, que eso vostede non sabe, só deixa actuar cando hai risco de exclusión social, o cal se dá en gran parte de discapacidade, pero non en toda. E iso é a lei recortadora. Non abre esa brecha, porque a lei de racionalización e sostenibilidade. A Xunta de Galicia, que non quixen mencionar, sí que ten habilitadas axudas de emerxencia social. Non abre ese debate. Falas de axuda de emerxencia social, falo de axuda de infravivenda. Podemos falar moito deste tema, pero non é motivo desta moción. A cal vamos a apoiar o que fixemos e xa adiantando que traeremos unha moción para ampliar. E o que si é certo, Paz, é que foi o goberno do PP o que limitou as competencias en servicios sociais aos concellos. E sábelo ben porque sufricho. Entonces, somos serios. Podo intervir un minuto? Sí, un minuto. Vamos a ver. Por alusións ao que dixo o tenente alcalde. Si ben é certo que moitas asociacións pode parecer que teñen máis subvencións agora que na nosa etapa por parte do Concello, pode parecer, digo, na realidade distinta. Simplemente puntualizar que nós non vivimos unha época de vacas tan gordas como a que é agora, a nivel económico, e vivimos épocas de restriccións. E mire, eu podo lle asegurar que asociacións como a Espadeza, por aí, por moito que lle den agora, ustedes, o que se daba do Concello era mínimo, pero a xestión que se facía para con eles era inmensa. Entón, eu que facía? Eu pactaba, por exemplo, cos do Rally, que o mellor, para darlle o mínimo posible do Concello, digo eu, ti canto necesitas para facer isto? Eu necesito tanto. Moi ben. E imagínese que diga de repente que necesita 5.000 euros, por poñer un exemplo. E eu dicelle, bueno, ti se consigues, se tes 5.000 euros de administración, dache igual, verdad? Vale, moi ben. Eu ia má Diputación, conseguía 4.000 da Diputación, estou poñendo un exemplo, non estou dicindo eso, conseguía 4.000 da Diputación e daballe 1.000 para que la liña forrara. A Espadeza, necesitamos un local, moi ben. Se che consigo solar en vez de pagarche desde o Concello, vale che igual. Vou má Diputación, segregamos Moriscade, facemos ali, non é unha cacicada, facemos ali unha xestión e quedámonos cunha parte para o Concello de Lalín, e pedimos ali 2 parcelas, que, por certo, ainda hai unha ali sobra. Digo yo por si non o saben. Ali ainda hai unha parcela, porque daquel momento era para facer a Espadeza un centro de día, como que fixeron, e Cogami facer o outro. Ese ainda está libre. Entón, que ocorre? Nós, en vez de darlle cartos do Concello, nós facíamos unha xestión en especie, pero o colectivo salía sempre mellor parado, porque non lle podíamos dar ao mellor 50 ou 100.000 euros. Entón, eu asegurolle que tanto para a consecución do solar como para a construción nos negociábamos sempre ca Xunta, pero era eu quen o iba a pedir. Era eu que non iba a pedir como alcalde de Lalín para un colectivo. Entón, iso tamén quero que quede claro, porque senón parece que ustedes se colan as medallas todas dicindo que ahora lle dan máis. Sí, pero non. Eu quero deixalo aclarado. Cada un colgase a súa medalla. Xa, pero parece que vostede colgase as súas. Eu estou lle dicindo que non pode comparar o número absoluto. Eu digo unha cousa. Vostede, cando queira coller calquer colectivo de Lalín, salvo os que se crearon desde hai 3 anos para aquí, que entonces eu non pinto nada. Cando queira coller calquer colectivo de Lalín,
calquer colectivo, e queira mirar as axudas que tuvo desta casa, meta no mesmo saco as axudas que tuvo Deputación Xunta Concello e as que teñen agora con vostedes Deputación Xunta Concello. E todos falemos un balance obxectivo. Por que? Porque o colectivo pon o que pon. A Dios o que di Dios, e o César o que é do César. Pois eso. Vale. Bueno, iba a decir algo máis, pero voume cotar. Vamos votar. Non son... Cada un ten os seus estilos. É verdade que é urxente. Primeiro votamos urxencia. Partido Popular. A favor da urxencia, perdón. Ahora, moción. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte moción, César. Por orde cronolóxica. Bueno, expón que por motivos personales que me impiden atender os deberes propios do cargo de concelleiro coa dedicación que tal responsabilidade conleva, vésome no deber de presentar a miña renuncia ao cargo de concelleiro, o que comunico á Corporación Municipal de Lalín co fin de que se proceda ao relevo mediante candidato seguinte da lista pola que foi elexido. Bueno, pois eu simplemente decir que lamentamos moitísimo esta baixa, pero máis que a baixa lamentamos profundamente o motivo dela. A verdade que estamos todos sobrecollidos onte cando nos enteiramos, sobre todo os compañeiros e compañeiras de Compromiso por Galicia, que a verdade que sobre todo o que queremos é darlle moitos ánimos e forza a Tomás, que saia adiante canto antes, é un home forte, sobre todo é un home moi intelixente, e estamos seguros que vai estar connosco dentro de pouco en todas as súas facultades. Bueno, pues que se vote a urgencia, el otro sabe quedar... Votos a favor da urgencia. No hace falta que han enterado. Adelante, Juan. Cando entramos no Concello, fixemos espectáculo co tema do patronato padroado musical. Fixérono, porque de nada valeu a opinión deste concelleiro nunca. Fun atacado neste pleno, houve xente que dixo que eu tiña cargo no padroado, é totalmente mentira. Nunca entendín como non puden chegar a ter cargo no padroado, porque, obviamente, a miña traxectoria e a capacidade de unificación que podería xerar a miña persoa pola experiencia e por haber participado no mundo das asociacións musicais e das formacións musicais, pois tiña completamente demostrado de que para nada a miña figura se centraba só no traballo con unha agrupación, senón que estuven colaborando con todas e intentando unificar eso. Parécenos que o padroado musical a día de hoxe está descontrolado, pode que se aproben facturas ou que non haya suficiente control sobre o mismo organismo, porque obviamente a representación pois casi que é nula nel por parte da oposición. A miña inquietude sempre foi que no padroado musical participara músicos. Obviamente descoñecía antes de entrar en política que no padroado existían outras cousas, como son a radio ou como son tamén o Seminario de Estudios do Deza, pero a opinión pública o que che transmite é que nunca entenderon como neste organismo pois estaban referentes que non eran moi vinculados a estes eidos.
Polo tanto, durante o tempo que estuve no goberno tamén tuve ocasión de falar e de intentar dinamizar este espacio e de escoitar as inquedanzas de diferentes cargos das diferentes agrupacións. Obviamente, eles queren participar tamén. Eu non creo que sea malo que participen, sobre todo para que vexan as posibilidades que hai e para que se desmitifique un pouco tamén, e iso creo que lle interesaría tanto ao goberno como a desgoberno, a goberno como a oposición, que lle interesaría darlle entrada a esta xente para que poida intuir ou ver que aí non se pode facer moito máis do que se está facendo. No futuro dirá se tiramos hacia un lado ou hacia outro, dependendo de quen este neste salón plenario. Quería facer un Consello de Cultura Local de máis amplio espectro. Bueno, eso supoño que xa o é o Naranxo. O Naranxo é unha asociación que eu respeto, creo que ten un trasfondo político, pero, bueno, levan aí facendo un traballo que boamente se pode facer desde esa asociación e poderíanse xerar convenios a través dese Consello da Cultura. Eu creo que aquel Consello da Cultura era darlle cabida á inquedanza dun sector para min minoritario de Lalín, moi minoritario, que é un sector de tendencias de esquerda e con gustos non moi comerciais ás veces e con gustos máis culturais hacia certos ámbitos culturais. Eso mesmo era o que me parecía ese Consello da Cultura. Nunca tuve a oportunidade de opinar, por iso tuve que deixar o goberno, porque non me sentía a gusto co poder que me concedera o alcalde, e pareceme que tampouco estaban a gusto representantes destas asociacións, porque hai o mito, hai ese trasfondo de que creen de que aí hai moito poder e de que aí se está centralizando todo. Contra eso, contra esa centralización, eu creo que se podería traballar e poderíamos estar dentro xente que demostremos que podemos facer outro tipo de traballo e que poidamos criticalo. Hoxe aquí criticouse fondamente as formas nas que se regularizou no conservatorio. Poñer disculpas é moi fácil, pero nós tuvemos bastante tempo para facer as cousas ben feitas. Probablemente xente que está fora deste goberno se marchou porque non puido facelas correctamente e estábamos ben informados por intervención e o que digo, os procesos pódense facer e pódense abrir. Eu son partidario, mal que me pese, de un patronato, dun padroado aberto e dun padroado no que fluyan as persoas. Ben é certo que hai certos funcionarios do padroado que son casi que imprescindibles neste momento, porque fan o traballo administrativo total e que merecen un gran apoio, entre outras cousas tamén por ter neste momento a peor concelleira de Cultura de todos os tempos, Lara, non fai nada de traballo administrativo ali, nin ten nada de apoio a esta xente e están solos. Noutro momento sí que algúns se levaban todos os méritos e ao mellor non eran tantos, pero sí que había un seguimento máis concreto por parte da política. Obviamente non podo estar a gusto sin participar nestes órganos. Teño escoitado ao PP de que quere entrar, entonces creo que o PP non tería problema por apoiar esta moción. Concretamente, pídese que dos 5 vogais que son nomeados con cargos políticos, pois que o reparto sea máis equitativo e máis proporcional coa representación do Pleno. Eu propoño unha serie de repartos, pero tamén propoño a elección dun representante... Un minuto, Juan. Síntome como nunha oposición. Un minuto, nunca se pode falar o que quere un. Os demais sempre están falando aí largo e tendido, e despois aínda se interrompe. Bueno, só un minuto teño. Entón, pareceme importante que se lle ofreza e que sea rápido, que alguén dos colectivos interesado entre rapidamente e con carácter de urxencia, con máis INRI
cando vemos que xente na que eu tiña depositada unha total confianza e pensei que realmente quería traballar polo mundo das bandas populares e das bandas de Lalín, pois está desaparecido en combate, e iso os seus compañeiros pois veno e non poden asumir esta falta de implicación. Obviamente que a xente non chegue a entender, que non chegue a informarse aos posibles candidatos do que decíamos da regularización, pois pareceme tamén un hándicap e pareceme tamén que ao mellor algo fixemos mal pedagóxicamente e políticamente, porque hai xente que estaría perfectamente habilitada para traballar e desde logo que ao mellor os mismos que están aí non poderían ser os que estaban, pero incidirvos que no seu momento había formas legais de facer a cousa e de continuar e non poñerse nesa hipérbole magnificada que facede Juan, de que sabes que levas bastante máis dun minuto, verdad? Que o conservatorio 30 segundos se remata. Vos deixame 30 segundos para finiquitar ben o tema. Pareceme que sempre vos queredes poñer na hipérbole de que todo se iba a rematar e que non había formas. Estábamos suficientemente avisados e se algunha cousa tuvestedes que facer e tedes que darnos gracias a nós, aos que non xudicializamos este tema, é por culpa de non haber feito o traballo antes ou tamén por culpa de non querer enfrontarse á realidade cruda que tampouco se enfrentou o PP e tampouco sería grato para min enfrentarme, porque hai xente aí que non podería estar, obviamente, e que teríamos que facelo de outra maneira. Polo tanto, eu creo que é importante que estemos aí nos órganos... Juan, remata. Polo tanto, eu creo que é importante que estemos nos órganos de control e que se lle ofrezca a un representante elegido entre todos para sustituir a estas persoas que non están asistindo á reunión do patroado e que se pode demostrar nas actas perfectamente. Lara, o PP... Nada, non es pouco que decir, porque a moción acabamos de vela ahora, que non se nos entregou, vímola en prensa, era simplemente añadir, como xa se ten comentado en outras ocasións, que sería importante, se non te importa, añadir unha transaccional na que se permita poñer un sustituto cando a persona que estaría no patronato non pudera acudir, porque deus o caso, por exemplo, nunha das reunións que iba a ir Pepe, acudín eu e logo se nos dixo que claro, que non contaba porque realmente non hai sustituto. Entón, metelo como unha transaccional para que realmente esas reunións teñan asistencia e si poidan ser un pouco máis útiles. E por outra parte, decir por parte nosa, que o falábamos agora aquí por detrás, de que en caso de que esta moción tal e como está, esta proposta non sea apoiada por parte do goberno por o que se di de facer unha representatividade do pleno, que nós pola nosa parte, gracias pola parte que nos toca, pero si ten que ser con un membro menos do PP para que así o goberno manteña a maioría, aínda que non nos parece xusto, si ten que ser para que poida entrar el e polo menos un máis de nós, que pola nosa parte estaría aceptado. Ben, Lara. Ben, bueno, aparte, vou dir outra vez, aparte de que me custa bastante entender o discurso do Concello non adscrito por caótico e incoherente, aparte diso, a min moléstame profundamente que non entenda ou non chega a comprender o funcionamento do Padroado sabendo que formou parte do goberno de Lalín e non só iso, senón que eu como vicepresidente do Padroado e como enlace tanto do Conservatorio como do Padroado en si mesmo, máis dunha vez tivemos varias reunións nese lugar e non vou decir o tipo de propostas que Juan José Cruz facía porque, dende logo que sí que denotan unha inutilidade patente. Estou falando eu. Cando eu remate de falar, poderás falar ti. Tes que facer as propostas, entón, a ver. O Padroado Cultural, eu voulles comentar un pouco, ainda que xa o falamos moitas veces, que únicamente continúa existindo para poder facer permanecer o conservatorio. É dicir, o conservatorio municipal, vostedes sábeno, porque se formou o Padroado Cultural, bueno,
para outras cousas, pero tamén para manter o conservatorio, existe precisamente para que este poida continuar existindo. No momento no que nós, como goberno, que aparte no primeiro momento, o que queríamos facer, e así o establecimos ao principio do mandato, era eliminalo. Pero eliminar o padrón cultural querería implicar deixar sen financiamento o Conservatorio Municipal. Os orzamentos do padroado cultural son os orzamentos que fundamentalmente manexo eu como vicepresidenta do mesmo. De feito, nos últimos orzamentos estes foron modificados xunto con a anterior interventora Marta, de acordo comigo. E fundamentalmente todo o que se pensou neses orzamentos foi para o conservatorio. De feito, sí que me gustaría destacar que esta modificación dos orzamentos do padroado cultural foron tamén consensuados co conservatorio, en base ás necesidades que a comunidade educativa que forma parte do conservatorio tiña, cousa que nunca pasou aquí, nunca. É dicir, no momento no que non hai un conservatorio no noso cargo e ten un financiamento por parte dun padroado cultural neste caso, que menos que saber as necesidades que teñen o conservatorio municipal. Así que a mí mocións como estas alturas pareceme canto menos esperpénticas. E xa non digo o feito de que o concelleiro non adscrito faga fincapé no feito de que ten que ser o Partido Popular o que teña outro tipo de inclusión neste padroado. Tamén quero destacar que últimamente nos Consellos de Administración os que case non acude case ninguén, o que facemos é levantar reparos. Dígollos por se acaso non lles gustaría estar involucrados nese tipo de asuntos. Estou falando eu, por favor. O que non queira estar no padroado, habrá que quitalo. Estamos levantando... Se non queren estar... No pleno municipal estamos levantando unha serie de reparos e os concelleiros do Partido Popular prefiren marchar. Eres espectacular. No padroado cultural ocorre o mesmo. É dicir, os concellos de administración, como poden saber os concelleiros do Partido Popular, o único que funciona para iso. Así que se tanto interese teñen en presentar propostas maravillosas como se viñeron presentando durante todos estes anos para o Conservatorio Municipal, obviamente están aí e poden asistir e poden presentar algún tipo de proxecto. O Concello non adscrito, coa cantidade de proxectos que puido presentar cando estivo no goberno, a verdade é que non me podo imaginar cales poden ser os que poida presentar agora mesmo. Porque tengo oportunidade... Non os sabías, non os presentara xa. A ti sí que me costa de entenderche. É que a ti entenderte, sei que os ibas decir, agora xa non sabes cales. Presentaches moitísimos proxectos e, sobre todo, moitas solucións que administrativamente se podían facer. Moitas, moitísimas. Non está... A mí contábame un de compra de instrumentos para pagos de non sei que, pero... De compra de instrumentos para? Para pagar actividades. Para pagar contratacións un pouco extrañas. Sí, Juan, sí. Que valientes sodes, Tes un pouco de amnesia, me parece a mí. Que? Pareces un pouco de amnesia, creo eu. De falta de memoria e moita inutilidade, eso podo te asegurar. Si queres subimos 100 metros por aí arriba e preguntamos. Que boísimos sodes inventando, que recursos tan sublimes. Primeiro dime que teño unha serie de proxectos e agora di que xa non fixen ningún proxecto, porque primeiro dixo non os podo contar porque non eran de contar, eran demasiado exagerados. E agora acaba rematando... Eran administrativamente imposibles. Pero non ves que se aterrir sola. Porque non ten ni idea da administración. Para ser política, para mentir, hai que poñer outra cara, Non se pode mentir así con esa cara, Nico. Ese señor ten as narices de decir que o alcalde se marchou a médico. É que, bueno, ahora estás... Nin mentir sabedes. Nin mentir. Cada vez que vai ao médico non teño nin que dudar. Hoxe xa sempre dixen que Rafael Cuiña era o único que valía para mentir, que ten peito para decir calquera cousa e cara para dicila onde faga falta. Pero vos non tedes nin peito nin cara. É que, mira, rindos aí dicindo calquera cousa. Queres acabar? Despois pronuncio o meu. Queres falar do contrato de Bran? Como tu veches a Bran 11 meses ou 12? Como lle permitiches marcharse a Venezuela e ter sustituto ali? Como lle permites a Bran marcharse a Venezuela e dirigir unha orquesta sinfónica? Juan José Cruz. Como lle permitiches iso? Quen permitiu iso? Quen permitiu iso máis que vostede? Quen permitiu iso máis que vostede? Eu non che estaba no goberno, Estaba no goberno. Estaba no goberno. Eu non estaba no goberno. Como que non estaba no goberno?
en diciembre do ano pasado non marchou de vacacións. Alucinante. No momento no que Katia máis eu, no momento no que Katia máis eu. E Katia por que deixou o goberno? Pola vosa regularización ilegal do conservatorio. Retírese do mapa. Hemeroteca, é lamentable escoitar, é lamentable. Hemeroteca. Bram Snickers dirige la Orquesta Sinfónica de Venezuela en el año 2016 y 2017. 2017. Juan, y yo no estoy en el gobierno, señores. Y yo no estoy en el gobierno. Juan, tedes unha... Ten la palabra, Juan. Tedes un peito. Lara. Definitivamente, vostede sí que ten cara para mentir, pero moita, pero moita. É dicir, os papéis, a documentación está aí para mirar. No ano 2017, quen se puxo o cargo diso fomos Katia e máis eu. No momento no que Bram Snickers tiña que marchar a algún lugar, el pretendía facer como facía antes con vostede, cando vostede tamén lle estaba ofrecendo 20.000 euros. É así, estou falando eu. É así. No momento no que Katia e máis eu nos fixemos cargo do contratación desta persoa, Katia deixou o goberno porque non se sentía suficientemente pagada para responsabilidades e non iba a comulgar con esa palabra. Juan, un saúdo e moita sorte na tua carreira política. Mirade, a hemeroteca está aí para revisar. Fostes quen de permitirlle a Bram Snickers traballar 11 horas tendo un contrato de 40 horas. Fostes capaces de deixalo marchar e pagar a un músico con fondos B, porque pagou do seu bolsillo, e deixástelo marchar... Repite eso, como é que... El pagou do seu bolsillo o seu sustituto, e ese sustituto non tiña contrato con o conservatorio... Que dixo fondos B. Eses cartos non están regulados para ese rapaz. De onde os recibeu? Ainda que estean declarados por o señor Bram Snickers, Bram Snickers tuvo a valentía de falar con vos... Pero vostede sabe deses fondos B ou... Deses fondos B, cando unha cousa non tributa, ese rapaz cobrou do propio sueldo de Bram Snickers, pagoulle el directamente. E como sabe vostede, non dixo nada? Eu sei todo eso porque eu son músico e sei que esas persoas quererían ter un mínimo dun contrato. Coñezo ese músico que veu dar clases aquí. E ese músico, e calquera pai do Conservatorio de Lalín pode acreditar que Bram Snickers fixo todas estas operacións despois de marchar eu do goberno. E vos tuvestes as santas narices de permitirlo. Ademais de todo eso, se non entendes, eu explico-cho claramente, porque... Eu non quero que se refira a min en ningún momento porque directamente non lle vou facer caso ningún. É dicir, pode falar, pode facer o que sexa. Apaga o micro xa. Estou advertindo. Apaga. Estou advertindo porque vou marchar. Marcha xa. Pois seguimos. Eu coido que se non se entende unha moción, pois podes explicar. Aquí tedes un... Manolo, que algúns estades... Pero... Por eso. Sigue, Juan. Bueno, pois seguimos. Bram Snickers é ahora unha persona que ni siquiera pon no seu currículum, non pon, acaba de coller unha banda a Lalín, por algo será. Unha persona que renega do concello que lle dou poder acadar os máis logros, altos logros que se poden acadar no mundo bandístico. Eso foi o voso. Non saber utilizar a xente, non saberla poñer no seu sitio e deixarlle a un colectivo que non ten nada que ver co padroado que fora quen de manipular totalmente o padroado. Señores, as bandas son colectivos independientes que por eso loitamos para ser independientes do padroado. Vos, como queredes ter contentos a 2 ou 3 amigos do voso ramo, fixestes esa regularización. Nadie se vos meteu nela, ni nadie vos judicializou. Cando unha persona non quere estar, márchase de onde está. Eu, cando non quería estar no goberno porque vía todo eso, eu non podo estar nun goberno que fai esas actuacións. Non, deixa andar, que xa se arreglará. Ti, deixa andar. Eso non é a forma de gobernar, señores. Por iso me marchei. Non teño nada máis que decir que Bram Snickers
tocou en Venezuela e a hemeroteca está aí para ver despois de que eu deixara o goberno. Déixame a túa moción. Déixame seguir falando. A miña moción é que iso é unha casa sin control. É unha casa na que mandan técnicos e os políticos teñen que mandar. E os políticos teñen que sentarse diante das bandas e decir hasta aquí é a vosa competencia e daqui para diante a seguinte. Por iso quero que participen nela e que non participen solo os mesmos de sempre. E aquí a forma de que participen os diferentes é descentralizar. Cando unha persona non quere estar nun sitio, levántase e marcha. Pero non estar, non ir, como acaba de recoñecer aos órganos de goberno do padroado, non di nada en positivo das persoas que nomeástedes. Eu nunca estuve no padroado. Katia Procino deixou o Concello de Lalín porque non se sentía suficientemente pagada. Eso digo vostede. E porque non fixestes o reparto como tiñades que facer. E ti cobras un sueldo moi bonito e podes rascarte a barriga e a mellor dormir as túas juergas por aí adiante. Pero hai xente que se marchou porque non estaba de acordo e non iba a ser cómplice das vosas actuacións deste goberno que eran totalmente aleatorias. Esta chica, esta Lara, ora levántase e marcha. Bueno, pois tú vestes aí unha patata quente e tedes outra patata quente no seu momento, que será intentar modificar os estatutos do padroado para darlle máis acceso á xente. Ese Consello da Cultura non deixaba de ser máis de lo mismo. Mencionei aquí a Manolo Iglesias, tamén estaría Manolo Iglesias neste novo Consello, estou segurísimo. Alberto Granja seguro que iba a estar. Iban a estar os mesmos de sempre, os vosos que considerades entes superiores para dictaminar que é cultura e que non é cultura. Non, señores, o padroado, xa sabíamos que era para... O padroado... Juan, vai rematando, que le vas falando 10 minutos seguidos. Bueno, o padroado, obviamente, ten que ser para... Manolo, non se fala no pleno por teléfono. Eu vexo-vos tremendamente hastiados, cansados, polo menos, poñedelle un pouco de espírito a isto. Son o único aquí que lle teño que poñer un pouco de espírito. Entre que, un falando parece que drogado, o outro dormindo, esta que se marcha, o outro vaise tomar unhas vacacións 2 horas antes de acabar un pleno, e despois, se non queredes estar, marchadevos xa vos lo estou dicindo, os do padroado, os políticos, marchadevos, se non queredes gobernar, estar aquí a escoitar o que vos din, marchadevos. A ver o que digo o votante despois. Vai a moción. Boa moción. O PP non quere ter 3 concelleiros dentro dos órganos. Paréceme perfecto. Si aceptan a proposta, obviamente, claro que sí. Preferides ser 2. Pero eu entendo... Con suplentes. Eu non pude ir aos 2 últimos, é que me cadra case sempre con pleno no Senado, non? Entón, o problema está que non podo mandar ningún suplente, polo que me dixo o secretario. Entón, hai que mirar de cambiar algo nos estatutos que poidamos mandar suplentes. E como mínimo ter 2, que somos o grupo mayoritario. Eu na miña postura non podo presionar máis, a min gustaríame máis que estuviera de Boscas que estuveran eles. Pero bueno, se non o queredes, alá vos. Eso xa sabemos. Xa sabemos. Si eso, bueno... Eso dá de lo que has descontado. Sorpresaza. Home, eu creo que está todo dito, é dicir, o Partido Popular pide unha transaccional... Pero se vos estades marchando dos órganos de goberno máximos deste pleno, marchades porque vos sale das narices, e que non queredes estar, marchadevos. Ti me viches marchar a min. Eu que queres que che diga? Parecerme boa persona, pero dando bandazos por la liña adiante eu non vou confiar en ti. En xente que está... Tenedes que poñervos as pilas. Mira, Juan, vai rematando porque... Vou rematando. Non vas ir rematando. A siguiente premisa... Vamos votar porque acumulaches, salvo que Eva que iba a poñer unha transaccional que irá a especificar claramente cal é. Esta moción leva falando 15 minutos, vale, sin parar, xa está ben. Pero me interrumpiderme moitísimo. Moi pouco, claro, cando hai que interrumpirte, cando estás pedindo berros. Eva, por favor. Eu quería, no meu segundo turno de intervención, simplemente dicir, sinto que non este Lara, pero bueno, quedou claro na súa comparecencia que obviamente ela non vai fiscalizar este goberno e a Plataforma Cidadá non vai fiscalizar este goberno, vai fiscalizar únicamente o que fixera o Partido Popular e o que faga. Polo tanto, entendemos que no padroado cultural a día de hoxe non se pode facer esa labor de fiscalización tendo en conta que estades 6 do grupo de goberno, solamente un do Partido Popular e sin suplentes, coincidindo sempre o pleno con pleno no Senado. Entón entendo que ela decía que se queremos estar para facer propostas, unha para facer propostas e 2 porque entendo que é un órgano que hai que fiscalizar exactamente igual
que hai que Eva, fiscalizar outra labor. ímolo falar E está claro que a PAC non o vai a facer. A PAC vai fiscalizar só o que queira. Eva, ímolo falar e non é problema. Teñome que pronunciar acerca da petición do PP. Paréceme mal que o PP non queira acceder con 3, porque a representatividade tédela sobradamente ganada e Lara está mandando moito máis cos 6.000 votos que representades. Paréceme mal, Está claro que o PP representa... A ver, que aquí goberna quen goberna. A ver, Igualmente... nos aceptamos a proposta de Eva. Si non vamos a meter en conta nada disso. Síntome que teño que decirlo por parte do meu grupo de traballo que lles parece mal esa postura vosa de non querer asumir as responsabilidades. Disculpa, nós queremos asumilas. Precisamente estamos a favor, o sea, estamos che botando a ti un guante, por decirlo de alguma maneira, porque nós estaríamos encantados de que a representatividade sea real e que realmente a día de hoxe o Partido Popular representa máis veciños que, por exemplo... Pero non me das a razón de que Lara está mandando máis. Obviamente, nós damos a razón, pero eu entendo que ao mellor eles, como goberno, non queren, o sea, non van a deixar que fagamos, o sea, que perder a maioría. Entón, nós, a cambio de que eles o fagan e de que, porque ten que ser ao fin e ao cabo unha bondade política e sobre todo do alcalde, para que eles para que poidas entrar e para que polo menos poidamos ter nós outra representatividade e ter unha suplencia, pois entendemos que se temos que perder deso un representante, pois facémolo a cambio de polo menos ter 2 de que poidas entrar ti e de que ese traballo poida ser fiscalizado. Bueno, entendede a miña crítica política que debía de ser coller máis competencias. Nos, ofrecemento do goberno, sentarnos co Partido Popular a topar algún camiño para que aumente a súa representatividade e para que non teña ese problema que é certo que o ten e que o temos os restos dos grupos, porque do meu grupo creo que Celia ás veces non pode ir e non pode ir outro. De feito, eu a vez que acudín estábamos Paco Vilariño e eu Por e eso. eu non valía, con lo cual só lo goberno. Polo tanto, Estade reconocendo que non vades. Ese é o noso ofrecemento, Eva, e procedemos a votar a moción que non ten moito máis. Primeiro, ausencia. Ausencia a moción. Técnica. Ausencia primeiro, César. Eu acepto a proposta que fixestes. Non votamos. E agora a proposta do concelleiro non escrito que ten aí unhas coa transaccional. Unha emenda que di está aceptada. Efectivamente, se pode, aceptada. Votos a favor? En contra? Abstención técnica? Non vota. Seguinte, César, que é? Pois voceiro do Partido Popular. Sí. A verdade é que, visto o debate que houve no anterior punto, ao mellor hai que investigar algunha cousiña. Se quedara Lara tanto que lle gusta investigar e meter as cousas no xulgado, ao mellor hai que investigar algunha cousa de que está pasando no Padroado, porque a verdade é que eu, sin entender moito dese tema, chócame bastante a discusión que houve entre Juan José Cruz e a concelleira da PAC, a concelleira de Cultura, que obviamente, pois, non sei, como concelleira de Cultura deixa moito que desexar. En todo caso, aquí, porque estemos de acordo ou non, naide debe levantarse do pleno. Moitas veces non estou de acordo co que aquí se di, nin tal, e aguanto, como teño que aguantar. Levantadevos para cousas máis singulares. Porque o señor Cruz lle diga á concelleira que mandou a Abraham de vacacións a non sei onde tal, non ten que lle parecer mal. Eso o eu non é. Se o señor Abraham...
No, foi que alguén que en período lectivo se ausenta do seu traballo e lle pagan. Eso hai... Calquera alumno de trompeta e pai de trompeta cho vai a testificar. O que quero dicir é que ese tema é suficientemente grave. Miraremos o que hai por aí. Xa que son tan exquisitos, o que é exquisito por un lado, terá que ser exquisito por outro. Pero miro todo, miro todo ben. Ben, que poña a plataforma Cidadán a traballar. Eu creo que a plataforma ten aí uns traballadores estupendos que os poña a traballar todos ali no patronato a ver se fan algo. A ver se fan algo, porque é un desastre. Aquilo non foi nada mellor con respecto a nós, foi a peor todo. Ben, vamos a centrarnos, ten razón o teniente alcalde, vamos a centrarnos na moción que nos presentamos. Mire, como é unha hora razonablemente intempestiva, vou procurar ser telegráfico neste tema para... Non, me refiero, non podes cronometrar. Vou a procurar ser telegráfico neste tema para decir o que quero decir e non máis do que quero decir. Por lo tanto, mira, vamos a ver, esta moción ven a colación porque vostedes non pactaron connosco para nada os fondos. E non pactaron connosco porque teñen un sentimento de culpa, porque vostedes teñen un sentimento de culpa porque, mire, cando non sabíamos que iba a haber unhas grandes remanentes este ano, por certo, señor teniente alcalde, sabe por que se producen 3 millóns e pico de remanentes? Lexos de ser unha louvanza para o goberno é un descrédito, porque iso quere dicir que non foron capaces de executalos. Entón, algún saca peito dicindo é que nos sobraron 3 millóns e pico de euros. Oiga, amigo meu, o que hai que dicirche, eres un administrador nefasto, vaite para casa, porque non fuches capaz de executar o que ti mesmo metiches nos orzamentos. Entón, os remanentes, o ideal sabe que sería? O ideal, que é imposible, o ideal sería terminar o ano e que o interventor, cando fai o balance, dixera este concello ten 0 remanentes. Nese momento había que dicir, aquí está un diploma para os millores xestores do mundo mundial. Pero non ocurre eso, non. Dun orzamento razonablemente prudente, ter 3 millóns de euros e pico de remanentes, 3,5 creo que era, non interventor, perdón. 4 millóns, oscuridade. 4 millóns. Bueno, pois que un concello teña 4 millóns sobre un orzamento, perdón, interventor, sobre un orzamento de 12. Canto? 16. Mire, sobre un orzamento de 16 millóns de euros, 4 de remanentes. Iso demostra unha capacidade de gestión máis ben cativa. Eu diría que mala. Eu lexo de quitar peito cos remanentes e de que digo que aforro moito, diría, eu aforro porque son incompetente a hora de executar o que eu poño nos orzamentos. Así que, aclarado eso, eu sabía que iba a haber unha boa partida de remanentes e dixenlles a vostedes. Mire, vai haber unha partida importante de remanentes porque ustedes non executaron a mitad do que puxeron e, por lo tanto, nos brindámonos a negociar un paquete de remanentes e máis o plan Concellos, que era un plan importante, porque o plan Concellos saben vostedes que xuntaron 2 anos dun. Políticamente, hai que recoñecer que a Diputación fixo con intelixencia, porque no ano que ven dificilmente se poderían gastar, e, polo tanto, foi unha boa xogada da Diputación, pero que sí lle deu a todos os concellos. Por tanto, inda que as obras despois aproban antes as dos concellos deles que as dos nosos, pois, me refiero políticamente, pois hai que recoñecer que a verdade é que se xa dito xuntense 2 anos nun e, polo tanto, é un paquete importante. E eu dixenlles nun pleno, ao acabar, oiga, mire, vai haber unha partida importante de remanentes, máis o plan Concellos. Sentámonos, e nós se dicimos sentámonos non é para dicir nos vamos a pedir o 50% ni moito menos. Nos vamos a pedir o que nos parecía razonable. 4 cousiñas que no 50% íbamos coincidir. No 50% íbamos coincidir. Ou máis do 50%. O mellor coincidíamos hasta no 60%. E logo o 40% restante, por meter algunha cousa que non nos parece razonable, e meter outras que a vostede lle parece razonable. Ese é o que é xestión. Ou é que vostede creese que cando un goberno está en minoría ten que negociar, como se di vulgarmente, non ten que ceder, entre comillas, máis da conta para que lle voten a favor? Sí, claro. E se votos valen ouro no Parlamento? Sí. Pois aquí, vostedes teñen moi fácil. Ou convencen a Juan José ou a nós. Na máis, teñen fácil. E se o teñen difícil é porque vostedes queren. Porque non sempre fomos persoas razonables. Naquel momento, quero recordar que Paco Vilariño dixo algo así como paréceme ben. Asegúrolle, eu non sei como é a súa vida interna, pero asegúrolle que se vostedes o falaron, máis dun iba a ser, máis algún do goberno, eu asegúrolle que eu polo menos creo que
O alcalde e o tenente alcalde, nin de coña. Vamos deixar algo da baza ao PP, nin de coña, creo. Pero eu creo que a Concelleira de Medio Ambiente, a de Facenda... A Concelleira de Medio Ambiente tamén... Sí, pero estou dicindo que creo. Eu creo que a Concelleira de Medio Ambiente, a de Facenda e Paco Vilariño, seguro que estaban a favor de negociar con nós cun paquete. Seguro, estou seguro, porque non é que sean máis listos, nin moito menos, son menos sectarios. E podíamos sacar o tema para diante. Pero como non nos queren dar nin auga, nin capacidade imaginativa. Por eso ocurren estas mocións, Nico. Por eso ocurren estas nicocións. Tes unha capacidade imaginativa. Vale. Dios mío. Non son bo psicólogo, pero tonto de todo non son. Aseguro yo, Eu dígolle que eu, por mencionar esas persoas, podría mencionar a mellor algunha máis. Ou, por exemplo, a última que entrou do PSOE non a trato moito, entón, pois, a mellor sou injusto con ela porque non a coñezo, entón, a mellor, pois, pareceme dunha maneira distinta do que é. Pero tamén teño que decir que moitas cousas, cando unha persoa tes unha imaxe estereotipada previa, despois cando a tratas, o mellor cambia. O mellor cambia para ben, o mellor cambia para mal, pero moitas veces cambia. Por lo tanto, eu que quero dicir é que esta moción ven aquí precisamente por eso. Porque vostedes podían negociar isto cunha patada nun santiamén. Claro, fixeron a ayuada do Plan Concellos. No Plan Concellos non nos deron nin os buenos días, nin a Juan Cruz nin a nós. Non nos deron nin os buenos días. E logo chegan os remanentes, e que fan? A xugada do Chepas. Colle, di, vamos meter obras que non poidan dicir que non, etc. E se din que non, demagóxicamente, collemos o piqui de turno e montamos un Cristo como da plaza que de Padre moi señor mío. E nós, como somos tontos, chupámonos o dedo. Aquí xa vos dixen máis dunha vez, nós somos veteranos de guerra. E os veteranos de guerra hai que tratalos con respeto. Pero non respeto porque o merezan máis ou menos, senón porque antes de fraile foron cociñeiros. Entón, a min, se me estás facendo unha putada, despois non me aloumiñes. Non me digas, Pepe, que non pasa nada. Non, porque eu sei as intencións. Entón, aquí, o que máis xifle capador. E, por tanto, debemos xogar políticamente, pero con honestidade. Ten que haber honestidade. E vostedes, a día de hoxe, ainda non son conscientes de que teñen minoría no pleno. É como se foran parvos. Porque deben saber que a nós, para negociar algo, non nos queda máis que sentarnos con Juan José Cruz, porque entre nós sumamos a maioría absoluta. Pero sabe unha cousa? O tan denostado por vostedes Juan José Cruz, eu prefiro verme con el ás 12 da noite que a con Cuiña nas 12 do día. Eso aseguro yo, aseguro yo. Eso prometo yo pola miña honra. Quero mellor verme con Cruz ás 12 da noite que con Cuiña ás 12 do día. E iso digo polo sentido figurado. Obviamente eu de noite non me vou a ver con Cruz, nin con Cuiña, nin outro. Pero o que quero decir é que me fío máis de Juan Cruz que de Cuiña, como daqui a Roma. Pepe, leva 7 minutos. Vale, remato. O motivo é que nós, como nos... Permíteme a expresión inapropiada. Como nos chuleastes con este plan de remanentes, con varios, presentamos unha proposta alternativa que falamos con Cruz para ver de manter unhas das pistas que vos metíades aí e meter outras que nos consideramos que son necesarias. Que ocurre? Como as vosas están feitas o proxecto, sabes o que vale cada unha. Por lo tanto, para non aguar a festa, que fixemos? Nos pedimos que este proxecto non, que este plan, que este... a ver como se chama, o número 8P, a modificación de créditos 8P 2018, pedimos que, o que viña no punto 2, pedimos que eses 900.000, por certo, xa sei que non é mala intención de ninguén, pero vaciamos o pleno e volve vir o primeiro que colgastes, é dicir, siguen vendo, se miras aquí o pleno, siguen vendo, aquí o está, se vacías o, descargas o pleno e siguen vendo 890.000, cando é, ese porque tedes máis o gestiona, cando é 907. Pero, bueno, eu aclarei no co interventor, pero que sepades que iso está aínda sin cambiar nas tripas do Concello. 9 minutos, Pepe. Sí. Entón, nós o que collemos é que eses 900 e pico mil euros, o que facemos é dividilo en 4 proxectos. Un proxecto é
o proxecto das pistas que vostedes propoñen e que a nós nos parecen razonables. Hai algunha como a de Praduxao que pedimos nós, perdón. Sí, agora explica, é que estaba explicando. Sí, déjame. Sí, digo, claro que sacamos varias pistas. É dicir, nós o que fixemos é que, en canto que vimos a proposta da convocatoria da Comisión Informativa, eu fun ver todas. Fun ver as pistas todas, non me poden dicir que non fun ver ninguna. Nalgúns casos falei cos pedaños para cerciorarme de certas cousas, na maioría, por certo, falei que a maioría dos pedaños. Os pedaños foron utilizados urbilmente traéndose aquí a firma destos, é unha obra do señor Medela que, ao final, vai ser certo que o Luís Madriñán Crespo inventou el, e pensei que era cousa de cuña, e vai ser certo que foi o artífice intelectual do tema, porque montan aquí unha do chepas traendo aquí aos pedaños, firmade aquí, que mirades, e firmades aquí... Pepe, levas 10 minutos. Sí, bueno, pero... Iba a ser breve, levas 10 minutos. Non, é que eu teño que explicar o sí, porqué. Bueno, pero tes un tempo para facelo. Vale, de acordo. Pero sabes que ese tempo é flexible, dependendo de quen. Bueno, é flexible, depende, pero é unha moción importante. Eu no do tempo sonche menos inflexible, vale, de acordo. Que o que está aquí sentado. Ben, pois vamos a ver. Nós o que propoñemos é esa proposta que fai o Goberno, nós non estamos de acordo con ela, por iso votamos a baixa, votamos en contra, facemos unha alternativa de 4 proxectos que, como vos digo, faleino con Juan José Cruz. Unha primeira que é respetando parte das pistas que vostedes que veñen aquí como anexo 1, parte das pistas que meteron. Nos quitamos algunhas pistas porque nos parecen un insulto. Nos quitamos, por exemplo, a pista que se queixaba antes a concelleira de Facenda, non porque non lle faga falta, que é un anaquiño pequeno, seguro que lle fai falta. E demais, eu pasei por o Balade, seguro que lle fai falta. Pero vamos a ver. Nos quitamos unha pista en Madriñán que ben sabedes pa onde vai, pa unha granxa exclusivamente. Perdona, fun ali, estou en Capedaña, non me contes que eu fun ali e estou en Capedaña. Non se preocupe que eu sei fazer as cousas tamén, tonto non son. Quitamos esa pista tamén. Home, meten unha pista en Cristimil, que esa pista en Cristimil, mira as fotos, é que se esta pista o necesita, é que entonces necesito... Vostede veu esa pista, señor Medela. Mire como está esa pista. Esa pista está mellor que a maioría das pistas de la liña, que a gran maioría. E vanlle botar unha capa de aglomerado a esta pista. Pásalle para ali os chismes e mira as fotos, por se chegou. Bueno, a isto falle falta unha capa de aglomerado. Ten unha segunda intervención. Levas 12 minutos, Levas 12, Remato. Nos quitamos unha serie de pistas, propoñémoslo no anexo 1. Eso pode non facer inmediatamente porque xa teño o proxecto feito. E logo propoñemos nun anexo 2 a outra serie de pistas. E logo metemos 200.000 euros para sumidoiros nas parroquias de Corpiño, de Losón e máis de Votos, e, obviamente, dicimos que a Avenida Xosé Cuíña para nós non é prioritaria neste momento, porque creemos que hai outra bastante peor. Aquí hai un trociño malo que é o que vai aí desde a rotonda hasta a Lalín Arena, e o resto botarlle unha clapa de aglomerado é un luxo, ao mellor alá na entrada tamén algo, pero o resto é un luxo, mirando como hai outras rúas en Lalín, dense unha volta por ela, e logo mirando como está o rural. Entón, metemos 150.000 euros para a primeira fase, calculando que vostedes que fagan algunha gestión e traigan algo de outra administración, unha primeira fase da planta baixa da Plaza de Abastos, tal e como nos comprometemos cos praceiros, metemos unha parte para aí, 150.000 euros, 200.000 euros para alcantarillados, que non fixeron prácticamente ningún, solo de Zobra van facer nesta legislatura, e aquí non meteron ningún, co cal tampouco se faría ningún máis, e os 2 proxectos de obras. Os proxectos de obras, eu se me permite, como antes a concelleira os leu, pois non fai falta que lle lea a relación. Todo o que sobre, todo o que se está pasando, vou quitar da segunda. Vamos, van 14 minutos. De acordo, e só remato esta dicíndolle que a concelleira. O meu entendo que ao mellor a pista do Balada hai que facela. Entendo. Eu faríalle, se eu for o alcalde, faríalle sin duda. Estou yo dicindo. A da Granxa teña a miña duda. A de Cristimil, tendo como está a que propoñemos nós en Xanxurdo, é como se usted faltalle un ollo e lle vai poñer... Home, hai que mirar polo menos as parroquias. E digo unha cousa, se vostedes queren facer eso,
Non deberían haber metido eso no plan concellos, que nós non pintamos nada aí. No plan concellos hai unha partida de pistas. Por que non meteron esas, entre comillas, conflictivas no plan concellos e non traemos aquí as nosas narices nun plan que nós temos que dar o visto bueno e traeno aquí, restréganolo por diante das narices. Cando vostedes teñen un plan concellos que fixeron da súa capa un saio. Rematei, señor Teniente Alcalde. Vale. Conflictivas non. Home, é que diga que vou dicir unha cousa, é que diga que son conflictivas, logo conflictivas, hai máis conflictivas. Damos os nombres tamén. A da Saborida tamén é conflictiva. É conflictiva ou non é conflictiva a da Saborida? Pero mira unha cousa, Usted me diga. Pero si que nas propuxo foi vostede. Ah, pero por eso mesmo, é que eu entendo que son... Medela. Escoite uns... No, a ver, Medela, non, deixa, ao final. Ahora vai ter unha alusión claramente velada. Medela, terete unha alusión claramente velada que creo que ten antes de... Nada, eu simplemente decir que Crespo fuches alcalde 25 anos e da pista non te acordaches. Dame absolutamente igual no sentido de que se vivimos sin arreglala poden seguir vivindo. Decir que a miña forma de facer política non vai co signo político. É dicir, se hai unha necesidade e a min chega esa necesidade, faise, independientemente de que previsiblemente nas urnas se vote PP, Compromiso ou PSOE. Os meus feitos quedan aí e pódense demostrar. Bueno. Eu que che fixen un favor. Faime caso. Bueno, pois, ahora toca a min facer a intervención. Ai, perdona, Juan, tes razón. Perdona, disculpa. Insistíanme desde o grupo de traballo que enfatice. 3 meses arriba e abaixo na vida dun home pouco son. 3 meses para facer a pista de sello pouco son. 3 meses para facer calquera cousa desas que creades prioritarias como a de Cristimil pouco son. Se poñemos nunha balanza Cristimil con deixar a mitade unha pista como é a que vai de Carballeda ás Lamas, que é penoso o estado desa pista. Acabas de votar contra ela. Que despois levades a o rally sempre por ali. Home, conflictivas ou non conflictivas, aí xa non nos sentamos. Aquí o bonito desta negociación que houbo é co PP por primeira vez pudo confiar na miña palabra e ten o dereito a poder propoñer, gracias por deixarme propoñer as miñas inquedanzas, e ademais a primeira vez para poder demostrar de que sí que estaba en contra deste goberno que estaba deixando o rural un pouco de lado. Para min é importantísimo que a avenida Xosé Cuíña non se faga. É importantísimo. No seu momento era importantísimo que o Parque do Concello non se fixera. Repita, por favor. Para min é importantísimo que neste momento a avenida Xosé Cuíña non se faga por non ser prioritaria, senón, dígalle vostede aos veciños de... Non quero saber máis. Aos veciños de Carballeda, dígalle aos veciños de Carballeda que levan as súas vacas despois do rally por unha pista totalmente de pedra, dígalle vostede a calquer veciño que fai o traxecto desde Lamas, ou dígalle a calquer condutor do rally que tanto vos vanagloriades de que o rally ten que ser nacional. Si caemos en incongruencias, paréceme importantísimo este orden de prioridades, esta prelación, esta relación secuenciada que é a primeira vez que se fai fincapé nela, para poder poñer en primer orden a que nos consideramos. Paréceme importante decir que en 3 meses non se lle morre a cría a nadie, e polo tanto, con todos os respetos, o señor interventor, si ten a ben desmentir que é posible facer todo isto, que temos tempo administrativo de sobra para poder facelo. Témolo. Bueno, señor interventor, hable si es posible acabar todo esto antes del 31 de diciembre. Si es posible, porque tenéis, señor interventor, ademais, enfatizar que hai 4 pistas que se quitan, hai 431.000 euros que están xa traballados. Non sei por que tanto vos queixades, porque esta é outra cousa de facer pedagogía que a prensa. Bueno, a ver, queres que che conteste o interventor? Sí, por favor. Non. Vamos a ver, ya es la segunda vez que se me pregunta sobre si es posible ejecutar una obra en plazo. Yo no soy arquitecto ni urbanista, ni ingeniero.
Entonces, eso es una cuestión que tendrán que preguntar a los competentes, Vale. que saben si se puede ejecutar esa obra en los plazos establecidos. Perfecto. Yo, cuando veo los proyectos de obra, veo cuál es la duración de la obra, y la duración de la obra no la pongo yo, la pone el redactor del proyecto. Moi ben. Tenemos, en teoría, tenemos un proxecto que é o alcantarillado de Botos, que ten que haber proxecto. Ou nos minteu este goberno, ten que haber proxecto. Quedo contento, moi contento, co Corpiño leve alcantarillado. Nesta negociación, eu represento a moitísimos veciños máis dos que pensades. Sempre me dixéstedes aquí que non represento a nadie. Ídeo explicar vos, os veciños do Corpiño, se os represento xe aquí. Vídeme explicar vos, se represento xe aquí aos veciños de Cadrón, de Carballeda. Vídeme explicar vos, se represento a todos estes veciños que están aquí, que eu accedín hasta as vosas propostas, todas as que están postas aí. Eu represento a eses veciños. E eu veño aquí a este pleno para decir que a próxima concelleira que vai entrar probablemente neste pleno quería facer unha pista por unha pista de terra para a súa granxa, para o seu uso exclusivo. Eso é criticable. E o que non pon nun papel ten que asumir as consecuencias da crítica política, porque eu asumo as consecuencias que me pode traer facer estas declaracións. Asumín sempre as consecuencias e representei a moitísimos veciños. Moita xente quería ver esa pista íntegra feita e hoxe está aí posta. Moita xente quería ver o alcantarillado de Botes e vais a empezar a facer, se vos queredes. Se non queredes, pois teremos que recurrir a outros métodos. O mismo vos que decides da Plaza de Abastos, pois aí está. Salevos a xogada mal. E salevos porque, entre outras cousas, esta é unha xogada moitísimo máis coherente. Por qué? Porque se queremos axudar a emprendedores, eu teño a confianza de que aí se poidan asentar no futuro o triple de emprendedores e non estar axudando a esa xente que está señalada. E tedela señalada. Antes preguntei por o empleo da presidenta da Plaza de Abastos, do seu marido. Estades vos autodirigíndovos a hecatombe. Estades vos tirando dun puente con Rafael Cuiña, que a corda posta na soga, na cabeza, tirade por vos. Aquí hai xente que non estamos dispostos a eso. 3 meses non son moito na vida dunha persoa para que unha pista que non é prioritaria, vos, si queredes e o considerades, collades fondos propios ou collades fondos do plan concellos que veñen do ano seguinte e co fagades. Pero tedes que asumir as consecuencias da crítica política. Por si, aquí hai un cambio neste momento. Hai un cambio. A avenida Xosé Cuiña vale para ver, vale para transitar, poderíase ter que facer algunha pequena actuación, pero este é un cambio político, e é un titular, Mire, señores, os cartos da avenida Cuiña, pois van para o Corpiño e van para Botos, e así está. E non vos tedes que queixar cando o que se vos quitou nas vosas pistas é un montante de 150.000 euros. Non tedes argumento ningún para decir que nos paralizamos o Concello e que paralizamos as obras necesarias. Non o podedes ter. Mais inriaínda, os pedáneos. Como vos atrevedes a manipular os pedáneos? Os pedáneos dixeron textualmente firmábamos eso ou non, porque se non firmábamos eso, a contestación era que non existía tempo para facelo. Eu afirmo diante de todos estes compañeros que estamos aquí que existe tempo matemático, non só polo que afirme eu, porque tamén no meu grupo de traballo hai xente especializada en política local, en política autonómica, e fiándome da súa palabra e fiándome do seu asesoramento, afirmo que é posible facer estas novas pistas que puxemos a maiores, que son 4 ou 5, ou 6 ou 7, despois outras que se irán facendo con resortes de o gallá que cheguen os cartos hasta ser 7 ou 8, non sei se que poderán ser, aí Antonio saberá mellor, pero as outras que están ordenadas e que eu accedín a esa ordenación, o gallá que as poidades facer e cumplades con os cartos dos fondos dos remanentes que poida haber deste propio plan, como que poida haber de outros plans, que poidades facelas. Ahora, a culpa non vai ser nosa se non facedes a pista de Cristimil. E de explicar vos a ese veciño que tanto vos abanica e decidille que non fai falta ou decidille que o ides facer con fondos do plan da Diputación, pero que saibades que este concelleiro por ahora nadie lle tapa a boca, nin lle vai tapar Manolo Iglesias, nin lle vai tapar X personas que me están levando a xuicio como este concello, ni nadie. Vou dicir sempre o que me apeteza. E remato dicindo, hoxe síntome aquí representando a milleiros de cidadáns. Milleiros, miles,
síntome, porque parte das obras que estou aprobando con un grupo maioritario e eu teño os meus apoios e a xente que fala comigo e que me pide cousas. Polo tanto, mal que lle pese, señor teniente alcalde, este concelleiro, con toda a humildade do mundo, hoxe levántase do pleno dicíndolle que representa a moitos lalinenses. Rematou, non? Ben, a verdade é que resulta chamativo, bueno, a coalición xa coñecíamos, non? É dicir, a coalición estaba máis que coñecida. A coalición é clara, PP con tránsfugas, ahora que, bueno, falan de regeneración. Pero a mí o que me deixa alucinado de todo isto... Sí, sin agochala, ilexítima. Pero vos... Pero que problema hai para que pacte Pixtas co PP se vos as pactastes anteriormente? Ninguna. Minto nalgo se digo que o goberno pactou con vos 600.000 euros en pistas. Estou mentindo en algo, goberno? Vou intervir eu. A cuestión de orde é moi fácil. Pero vou explicar eu que entendo moi ben. Eu entendo perfectamente. En primeiro lugar, a estrategia é moi clara. Xa seguistes o ano pasado, incluso cando estábamos negociando e nos sentábamos a negociar. Vos o único que queredes é retrasar a posibilidade de que se fagan estas obras. Xa o fixeste nos últimos... A ver, Pincho, a responsabilidade ejecutoria recae ahora mismo no goberno. Silencio. Ben, o primeiro retrasar, como acaba de retrasar a Praza de Bastos un mes, que o mes pasado votastes en contra... Que me dá un mes abaixo, hombre? Por favor, que te calles. Ahora estou falando eu. Ahora xa como... Vale, non, porque deixeite falar 9 minutos. Entonces ahora vas calar que falo eu. E creo que teño dereito. Se te pos así, calo. Non, se te pos así, se que... Entón, despois, o mes pasado veu aquí a Praza Bastos, votouse en contra... Pasou o que pasou e agora votase a favor. No tempo casi necesario para truncar os prazos acordados cos placeiros, porque supoño que despois de 25 anos saben que unha vez aprobado isto, ten que ir ao BOP, aprobación inicial, ten que haber 15 días de exposición pública e despois unha aprobación definitiva. E despois da aprobación definitiva será o crédito e iniciar o expediente de contratación. E despois deso dar un plazo ás empresas para que se presenten, e unha vez que se presenten a xudicar, e despois de xudicar facer a obra no plazo establecido. E iso todo hai que facelo en 2 meses. E a mí pareceme matemáticamente imposible. Coa nova lei de contratos. Bueno, usted é un experto na nova lei de contratos, só sei. Pero é matemáticamente imposible a día de hoxe. Facer eso antes de que empece a temporada de Nadal vai ser moi difícil. Pois o mesmo coas pistas. Canto máis a retrasemos, mellor, porque así as pistas, en vez de facelas en outubro, en novembro, ainda pode haber algo de bo tempo, non, vamos a facer en decembro, no mes de decembro. Sabémoslo todos, sabemos todos cal é o obxectivo. E a min o que me sulfura e me saca das miñas casillas, teño que dicilo, me chama moito a atención, é que non estamos falando de facer un concello de 16 millóns ou de novas infraestructuras que poden ser discutidas ou dunha nova piscina. O que estamos falando é de manter os servizos básicos da cidadanía, de que se unha pista está mal hai que arreglala. Podemos discutir que unha está mal, outra este ben, podemos discutilo. Pero por que... Pero se os chamamos... Se os chamamos... E non hai moito. Teme ao xulgado, sí, ao xulgado. Non, tes un correo chamándote a negociar. Chamaste-me ao xulgado. Tes un correo chamándote a negociar. Sí. E ao xulgado nunca te chamei. Igual a min, da vos ao lado, sí. Do vos ao lado. Non digo vos, digo do vos ao lado. E ora, sorpréndeme que haxa veciños de primeira ou de segunda categoría según as pistas. Sorpréndeme que aí Juan José Cruz diga que a circunvalación non hai que tocala,
cando o técnico municipal, cando eu lle digo o técnico municipal, un técnico municipal que coñecen vostedes perfectamente, dígolle, mira, hai que mellorar a circunvalación que está en moi mal estado. E ademais, vai haber ahora as obras da rotonda e é probable que tamén co tráfico de camións poñase peor. Na baixada desa rotonda hai moitos accidentes, porque hai un deslizante malo, que hai que arranxar, na desa rotonda que está aí de Don Ramiro. E logo está todo aquilo desfeito, e fixeron os testigos e estaban mal. E eu preguntei ao técnico, canto hai que gastar? E dixo, mira, para que quede ben, o mellor é facer isto. E podenlle preguntar a él cando queira. Para que quede ben, é que non tiña, é que deteriorose con inverno de chuvia, o Plan Concellos hai 4 meses que tiña que estar pedido cos proxectos feitos. Ou vostedes pensan que se pode mandar as cousas sin facer os proxectos? Porque moito falar aquí, pero os proxectos costan, e hai que facelos, e hai que leválos a cabo, pero sobre todo hai que redactalos, e hai que ter técnicos que os redacten. E hai algúns técnicos que, mentre están facendo isto, o que vostedes queren é que o mes que ven o técnico, en vez de facer cousas novas, estea reformando isto, e que o señor interventor, en vez de facer cousas novas, estea cambiando estes expedientes. Todo para retrasar e obstruir a xestión do goberno, cando o único que trata é de dotar servizos básicos á cidadanía, como é reparar unha pista, como é, cando os baches están mal, poñelos ben. Eso é o que están votando vostedes en contra, sacando pistas para fora e metendo outras. Si, non, estou falando da súa, sacando... Diga. Vamos a ver. Bueno, primeiro que non é dispositivo, xa sei, isto... No, vamos a ver. O punto, o expediente de modificación de crédito número 8 foi rexeitado no punto 3, ¿no? Bien, se foi rexeitado, ahora... a proposta era da alcaldía, e aquí non hai ninguna proposta da alcaldía. Claro, que isto é unha moción, unha declaración de intencións. Pero eu xa lle entendín, esa parte entendín. Entendo, o sea... A ver, esa parte entendína, César, non é dispositiva, eles saben que non o é. Escoita, pero eu entendo que cando estaba nese punto, non executiva, perdón. No punto número 8, expediente de modificación de créditos, o que se podía haber feito era unha emenda, unha de modificación, e quitar non unas se obras e quiso, poñer esto. Non se quiso. Pero non se fixo, entonces, ahora isto non hai unha proposta do alcalde aquí para poner... Non, hai que perder outro pleno. Para o expediente de modificación de crédito. E que non hai. Se estuvera o alcalde aquí, se podía facer ahora aquí. Non se pode. E a convocatoria de pleno tampouco cumpre os requisitos que marca o artigo 46 para celebrarlo dentro dos 15 días, e senón o secretario convoca dentro dos 10 días. O sea, eu entendo que o primeiro punto tiña que habrido como unha emenda cando se estaba debatindo. Eu non vira hasta ahora a parte dispositiva, la verdad, porque non vira a moción. Eu entendín perfectamente, César. Cando a intención é a que eu lle estou dicindo que é de retrasar e obstruir, está moi claro que eles saben perfectamente, é dicir, saben moi ben o que escribiron, vale? É dicir, eles non se levan unha sorpresa que lle está dicindo vostedes, porque saben perfectamente que isto non é executivo que aprobemos agora aquí. Sábeno perfectamente. O que eu quero dicir é que son servizos básicos e están votando contra os servizos básicos. E Juan José Cruz está votando en contra da pista que va de Carballeda a Muimenta. Está votando en contra. E Raquel está votando en contra da pista da Saborida. Está sacándolle a pista a un veciño de Barciela, estálle sacando a pista. Que nas pistas que están aquí, que se propoñen novas, Pincho quere que lle leven novo asfaltado diante da súa casa. Eso está aquí. É pista de Igrexa, Goiás, pista na Igrexa, Goiás. O teu grupo. Pois aquí o teu... Aquí o teu grupo... Aquí está. Aquí está... A ver, Pincho, esta é a túa proposta. No, aquí é unha proposta do Partido Popular, Pincho, bueno, pois especifica, porque aquí pon Partido Popular. E estou de acordo, é máis, Pincho, estou de acordo en que se faga, porque eu non quitaría de aquí ningunha destas pistas. Non quitaría ningunha, pero podemos traelas todas
que ides tratar de dilatar igual. Podemos traerlas todas, porque a maioría das que traemos foron pactadas previamente con vos. É igual que o do campo de fútbol. Aquí veñen moitísimas pistas que foron pedidas por vos. Moitísimas, moitísimas. E a circunvalación xa estabais pedindo que estaba mal e que estaba en mal estado. Porque o sabe... Que o sabe todo... Por favor, a ver... Pincho, no tienes la palabra. No, es que no tienes la palabra que estou falando eu, Estou falando eu, estou presidindo o pleno, eu deseo falar a José Crespo prácticamente 15 minutos. Vale? E non interrumpín ninguna sola vez, solo para lembrarlle o tempo que levaba. Agora, parece que non gusta escoitar que non se está pensando de verdade nos veciños e nas súas necesidades. Eso que non gusta. E eu por min asumo todos e cada un dos puntos que vostedes traen. Todos e cada un. Sen negociación. Pero vamos chegar aquí con eses puntos e vamos votar que non, porque tal día pois chovía moito e houve unha tronada e a tronada cambiounos a todas as ideas. Sempre haberá unha excusa. Sempre haberá unha excusa. Tamén lles digo que os proxectos non se fan dun día para outro, nin a lo loco. E que eu creo que algúns destes proxectos haberá que habilitar crédito para que se poidan facer, para facelos a redacción externa deses proxectos. Haberá que habilitar crédito. Espero que tamén estean por esa labor, porque non só facer obras, senón hai que facer os proxectos, e non hai técnicos suficientes para facer todos os proxectos e ao mesmo tempo estar vendo as licencias. Vale? Non dá o tempo para facer todo eso. Entonces, queren negociar? Como dixo Paco, mañán, a semana que ven, cando? Pero con seriedade, con seriedade. Con seriedade e non buscando retardar. Vostedes saben, ademais, que hai un procedimento de contratación que vai levar meses. Ou porque tamén se escoita falar de que se tarda moito a rotonda de Montserrat, igual pensa que é un capricho noso, decía, non, para acercar as eleccións. Pois non, porque hasta estar a liquidación non se pode adxudicar o superávit do ano anterior. E este ano a liquidación tardou porque tiñamos unha interventora que se foi, estuvemos un tempo sin interventora, e tuvo que vir outro, e tuvo que facer de novo a liquidación. E a partir de aí pudemos adxudicar e ahora se van facer as cousas. E como vostedes son coñecedores deso, que non son allíos a eso, están nesa dinámica de retardar. E mire, señor Crespo, fala de superávit, de execución. O superávit pode ser por moitas maneiras, por moitos xeitos. Por inexecución, é ben certo, pero tamén por aumento dos ingresos. É dicir, que aumenten os ingresos máis do esperado. Eso tamén pode suceder. Pero, desde logo, proporcionalmente, non temos nós maiores superávits que os que tiñan vostedes. E, por último, vou dicir unha cousa de que negociaban e da súa visión da democracia. Eu estuve lendo os plenos do ano 14, e parte do 15, de antes de chegarnos ao goberno, e veía que en prácticamente todas as modificacións de crédito con remanentes ou superávit, sin negociar nada, porque eran ben para os veciños, a oposición votáballes a favor. Saían todas por unanimidade. Revisen. E máis, voulle ler o que lle decían algúns concelleiros daquela cando levaban remanentes de tesorería ou superávit. Neste caso era para un local, para mellorar no local de Cercio. E decíalle Manuel González Aller. Polo Grupo Socialista, don Manuel María González Aller explicou que se quedou na sesión da Comisión Informativa en entregar a memoria das obras antes do pleno. Aquí, se non entregamos a na comisión, arden chispas. Antes do pleno. Pero que non se lle entregou, pero inda así, sendo unha obra importante, íballe votar que sí. Esa altura de miras non a teñen vostedes. Non a teñen vostedes, porque non están mirando polos veciños, senón están mirando en clave única e exclusivamente electoral e de obstrucción ao goberno e á cidadanía. Grupo Popular. Ben, despois desta perorata, que eu entendo que vostede se poña nervioso porque lle damos no vivo,
non queira cambiar as cousas. Vostede non respeta o básico de calquer principio de acordo. E é que aquel que non ten a maioría suficiente ten que humildarse en vez de poñerse chulo e ten que intentar negociar. Vostedes nunca tuveron intención de negociar na máis que aquelo no que nos podemos decidir. E nin así, siquiera, nin siquiera eso. Porque eu lle advertín que vostedes tiñan uns paquetes de obras e que as negociábamos todos. Non me veña aquí ca perorata de que é moi necesario ou deixa de ser. Claro que é necesario moitas máis cousas. Mire, vostede a Avenida Cuíña e máis a Avenida de Madrid podelle parecer moi necesaria, pero que hai outros sitios máis. Mire, nós miramos as obras todas e cada unha que vostedes propuxeron. E ver, por exemplo, a pista, que teño aquí as fotos, a pista que propuñían botarlle unha capa de aglomerado en Cristimil é de xulgado de guardia, podes ir ver, non se dá conta que o que é medible non é opinable. Imos ali se quere, collemos un coche, vémola e vemos aquilo lle fai falta unha capa de aglomerado en quente ou non. E, sin embargo, vemos outras que menuda desfachatez por parte do concelleiro de Rural, o señor Medela, ter esta pista naval do Carrio, non colleron esta pista, señor tenente alcalde, esta non é necesaria, que va a coller unha outra que non ten nada que ver con esta deixana, porque esta está ben, esta está ben. Por favor, un pouquiño de seriedade. Mire, a Avenida de Madrid e máis a Avenida Cuíña, dixo vostede, nunha flamante roda de prensa, que iba a meter do DUSI 400.000 euros. Vale, perfecto, pero entón, resumindo, que vostedes metenlle con cargo ao plan que nós temos que decidir, metenlle casi 400.000 euros. A asfaltar o suelo. Onde fai falta, como é ali, e onde non. E logo a maiores aínda urbanizan. É dicir, vostedes meten nunha sola obra aquí diante do Concello, máis que lle meten a todo o rural en camiños. 800.000 euros, porque dá igual que veñan do DUSI que veñan de outro sitio. Son 800 e pico mil euros que iban meter para aí. Por lo tanto, arreglen o que poidan co plan DUSI, en vez de meterlle a urbanización, metenlle se queren un asfalto, que nos aí xa non imos dicir nada. Se ustedes o consideran, eu só sei que se ustedes suman na Avenida Cuíña, se suman os 400.000 euros do DUSI, máis eso, estamos falando de case 800 e pico, casi 900.000 euros. Dixeron vostedes na prensa, venden unha bomba de platillo, e logo despois resulta que por rural, nun plan de obras por rural, como este, metenlle 500.000 euros e non meten ni siquiera un alcantarillado. E a vostedes non lle dá vergonza ver estas pistas como están? Por exemplo, esta de Valdocarrio, que nin a incluíron siquiera. Ou outras que temos, non é só ese, están aquí para ver. Nós tamén sabemos andar polo rural, non só o señor Medela. E mira unha cousa, o señor Medela tiña que ser unha persoa medianamente respetuoso cas mentiras que conta, porque sabe que as mentiras teñen as patas moi cortas. Non pode ir a pedaña de Madriñán e dicirlle que a pista da Grela non se pode meter porque é da concentración. Oiga, usted sabe cando lle cedeu a concentración as pistas ao Concello de Lalín en Madriñán? Usted sabe cando foron cedidas? A pista da Grela, hombre, mire, permítame pensar que entre querer a un ou querer a outro aínda hai categorías. Eu só lle digo unha cousa, vostede informoulle a pedaña que a pista da Grela non se podía meter porque era da concentración parcelaria. Foi feita pola concentración parcelaria, pero pasou ao Concello de Lalín no ano 2013. Eso quere dicir que se o sabía, actuou de mala fe, e se non o sabía, aínda mo pon peor. O Concelleiro de Obras ten que saber cales pistas son propiedade do Concello e cales non son propiedade do Concello. Entón, resumindo, que nós o que facemos é, para que non teña ningún tipo de atraso, a Avenida Cuíña, metémola. Collemos os cartos que había para aí e metémolos en alcantarillados no Corpiño e máis en Botos. Metemos 150.000 euros para a Plaza de Abastos e o resto que queda, 126.000 euros e pico, para o segundo plan de camiños que lle leo a relación dos que nos propoñemos. Non queda nada. Son sustos 700 euros. A ver, explico yo exactamente, para poner aquí na moción, poño aquí exactamente. Propoñemos, lémolo os acordos, e así xa está. Redistribuir e destinar a totalidade do importe correspondente ao expediente de modificación de créditos 8P/2008, que ascende a cantidade de 907.591,72 euros, a execución de 4 proxectos, en vez de 2, 4. Proxecto 1.1, proxecto de afirmado de camiños no rural que xa conta co proxecto redactado polo técnico municipal.
menos 4 pistas ou 5 está xa redactado, por importe de 431.000, non de 509.000, 431.420,98 euros, cuxa relación se aporta no anexo 1, o anexo 1, que son prácticamente as que había, menos as que nos quitamos. Proxecto 1.2, que é o segundo proxecto. Proxecto de afirmado de camiño no rural, pendente de redactarse, xa puño aquí, pendente de redactarse, por importe de 126.170,74 euros, cuxa pendente de redactarse, que non está redactado, non o sei. Non, que non me está entendendo ben, mire, dígolle, o proxecto de afirmados, o segundo proxecto de afirmado do camiño rural, pendente de redactarse porque eu non sei se está redactado xa perfecto, pero non creo que este redactado cas obras que nos propoñemos, estará con outras. Por 126.000 euros, 126.170,74, cuxa relación apórtase no anexo 2 desta moción. Incluiránse, pedimos que se incluían as obras recollidas no anexo 2 ata seguindo a orden de prelación que nos puñemos ata agotar a citada cantidade, porque non sabemos o que vale cada pista. Calculamos que iso pode dar para 7 ou 8, máis ou menos. Deixando, e logo propoñemos aquí, deixando as restantes, Hombre, despois do brillante negociación que fixeron vostedes connosco, queren que nós seamos aínda contradicentes con vostedes. É que fixémolo a propio intento, só lo faltaría. Ustedes non contan connosco nin para ir daqui á porta de tal e queren que nos contemos con vostedes. Hombre, fixémolo o mismo que a vostedes, exactamente o mismo, despois de que o fixeron vostedes, eso sí. Primeiro deronnos... Non, perdón, ese é o que quere vender usted, pero agora vamos votar a favor. Entón, o que dicimos no proxecto 1.2 é que se faga un camiño con ese importe de 126.000 euros das obras que nos damos na prelación, deixando as que non entren, porque obviamente son 16 obras, non van entrar a 16, entrarán moitas menos, a mitad máis ou menos, deixando as restantes para acometer con cargo as distintas baixas que se poidan producir nas adjudicacións dos distintos planos de obras. E aí pódense meter, se quere, Teresa Varela, todas as que queiran meter ustedes, e pode incluir a dela, sin ningún problema, que nós estamos dispostos, e máis, eu estou seguro de que non hai ningún problema, como se quere que lla propoñamos nós en calquer plan alternativa. Ningún problema. Isto fixémolo para que sepan en carne propia o que doi, que non conten con un e que encima que o chulen, que yo pasen por diante das narices. Iso é o que doi. E sobre todo que parece que digamos insulta a inteligencia. O proxecto que pedimos o terceiro sería de sumidoiros, sería proxecto de sumidoiros no rural, pendente de redactar, só teñen redactado un cantado da vida. De Milleirós, Souto e Outeiro, son 3 aldeas que aí faltan 7, pero son 3, que por certo entregaron as firmas aí 4 anos, entregaron as firmas os veciños, son 3 que virían nun único canal, e, polo tanto, sería facer un bombeo, sería meter Milleirós, Souto e Outeiro nun único canal, que irían por gravedad, no fondo, poñer un bombeo e traelo aquí á zona do santuario para que xa vayan para a depuración, para a depuradora que temos a medias entre a liña Vila de Cruces e que pagamos conxuntamente. Iso na parroquia de Loxón. E dos lugares de Fontao, Somoza e Ateán, na parroquia de Botos, que tamén ten o mesmo, Fontao, Somoza e Ateán, collense nun único colector, e ao chegar aquí a Ateán, que é o fondo, pónselle un bombeo, bombéase uns cuantos metros a general e xa vai para a depuradora. É dicir, é que ningún dos casos hai que facer depuradoras. Serían 3 lugares que ainda quedan outros 4, como digo, no Corpiño, en Losón, e outros 3 lugares en Somoza, en Fontao, Somoza e Ateán, que ainda quedan outros 3 ou 4 tamén, por importe de 200.000 euros. Como aí non sabemos o que vai costar, cando se fagan os proxectos, se tedes a ben falar connosco, falade connosco. Se non tedes a ben falar connosco, pois non faledes connosco. Nós pedimos que se metan 200.000 euros neses, digamos, é unha parte, por así decirlo, unha sección de Milleirós, Souto e Outeiro. E encima, como ven vostedes, poñemos unha cantidad de 200.000 euros, co cal o procedimento pode ser infinitamente máis rápido que outro, pero podemos pedir que vaya por concurso se non queren leválo de outra maneira. A relación do anexo 1... Non, que teño aquí, Antonio. Entón, o que digo é... Non, pero o secretario de ella ben. Aquí falta unha folla nas copias que fixen. O proxecto 1.4, que sería o cuarto proxecto, serían 4, un está feito e 3 había que facelos, proxecto de remodelación integral da Plaza de Abastos, redacción do proxecto global e adxudicación dunha primeira fase por importe de 150.000 euros, ademais do que poida conseguir o goberno local de outras administracións como a Xunta de Galicia ou a Deputación de Pontevedra. Iso iría no punto 1.4.
un 4, pero busquen unha solución, porque non estamos dispostos a negociar. Se ustedes o meten con carga a outro plan, quitámoslo de aí. Eu só quero garantizar que se faga, punto. Despois dame igual que vaya contra este plan ou contra este outro. Pero sabe por que metemos neste plan? Porque neste temos voz e voto, noutros non temos voz e voto. Por iso metemos neste plan, porque se houbera negociado con nos co plan concellos, aí con facer algo que eu lles iba a pedir era suficiente. Pero non quixeron, entón non nos dan outra alternativa. O punto 2, ese é o punto 1, redactar eses 4 proxectos. Punto 2, encargar os proxectos referidos dos puntos 1, 2, 1, 3 e 1, 4 a maior brevedade posible para poder adxudicar ditas obras antes de finalizar o plazo o 31 de decembro. Hai 5 meses para facelas. Hai 5 meses. Mire, certas cousas podense solapar. Hai 5 meses desde agora, agosto, setembro, outubro, novembro e decembro. 5 meses. Teñen 5 meses onde poden facer o proxecto, aprobalo e adjudicalo, e poden ir licitando. Perdone, para iso vai o punto 3. Para iso vai o punto 3. Perdóneme. Eso está ben para dicirlo a xente de fora, pero administrativamente é imposible. Para iso, oiga, eu antes de cociñeiro, antes de fraile, cociñeiro, eu aseguro que o proxecto de camiños este que nos propoñemos en 3 meses está salindo do forno, si quere vostede. Outra cousa é que se vostede o quere levar encargando o proxecto, esperando para a vida eterna, como fan con moitos proxectos, sí. Vamos a ver. E logo mira unha cousa, sepa vostede que, por exemplo, no da plaza que necesitase de patrimonio, podes iniciar a licitación esperando por informe de patrimonio o que non se pode exudicar. O que non se pode exudicar. Aquí, pero mira unha cousa. Señor secretario, señor interventor. Acabar de falar. Estou facendo uso da palabra. No, pero faga consulta. Faga consulta, que está dicindo unha barbaridade. Despois, cando interveña vostede, fagamos consultas que queiran. Interrúmpame despois cando interveña vostede. Mire, eu que lle digo é que vostede encargue o proxecto da Praza de Abastos, nun tempo razonable, e cando mande a Xunta para Patrimonio, si quere vostede, pois eu explícolle como dentro da absoluta legalidade se pode axilizar eso. Dentro da máis absoluta legalidade, si quere vostede, pero se non quere, alá vostede. Entón, o que pido no punto 3 é convocar o antes posible, se queren mañá mesmo, un pleno extraordinario para darlle trámite formal de acordo cos requerimentos de intervención a propostas desta moción. Quere dicir que o interventor, igual que fixo a modificación de créditos para 2 proxectos da Plaza da Avenida de Cuíña e a Mar do Rural, solamente ten que facer o mesmo, só que en vez de 2 proxectos, 4 proxectos. Suman a mesma cantidade e repetir o punto 2, como se é legal e queren metelo fora do orden do día, por urxencia, esa modificación. E xa non temos que convocar outro pleno. Si é legal e si pode, non teñen que convocar outro pleno. Si dicen que o pleno ten un custo para o Concello, si, nos comprometémonos pola nosa parte a non cobrar, se vostedes queren, non se preocupen. Non lle poñan a pega a que vai ter un costo para o Concello, non ten costo. Convoquen un pleno, collan os 907.000 euros, collan eses 907.000 euros, métanos para outro lado, e tamén lles digo outra cousa. Si vostedes, porque tuvemos que traer esta moción porque non nos deron alternativa, non nos deron alternativa. Si non xa iba todo debullado no pleno doxe. No pleno doxe debullaron o 100% dos remanentes, sin contar connosco para nada. Por lo tanto, isto non está feito con mala fe, está feito porque nós entendemos que non nos podedes ningunear. Por lo tanto, todo isto tamén lle digo que é negociable antes de que se convoque o pleno que teñen que facer para xenerar crédito para poder publicar o decreto de modificación de crédito. Pero mira unha cousa, nós temos boa vontade, que vostedes ven que van moi pillados para o tema da praza, comprométanse connosco, por escrito, que eu da súa palabra fiome tanto como a de ninguén, por escrito, comprométase con metelo nun plan, comprométase con metelo con cargo as resultas das obras, das baixas das obras, por exemplo. Entón, estes 150.000 euros, pero en vez de meterlos na praza... Por que son 150.000? Ten vostede a lo loco. Non me está entendendo. Que va, home, vale moito máis. Estou dicindo unha primeira fase, porque é o que quedaba. Mire, non só quitar o proxecto de camiños e o proxecto de alcantarillados que dan esa cantidade, non é por outra cousa. Non é por outra cousa. Eso non ten... Eso si vostedes queren, cando o interventor este negociando a proposta da modificación de crédito, é dicir, facer o que fixo no punto 2, pero para esta moción.
cando este preparando, se vostedes queren que quitemos o da praza, entón en vez de haber para alcantarillados 150, perdón, en vez de haber para alcantarillados 200.000, pode haber 350.000. Canto crees que se tarda en redactar un proxecto de alcantarillados? Es que... A ver, pero vos contádelo unha película a prensa. Eu acordome cando o señor Cuña saleu dicindo que estaban facendo un proxecto de votos, que habíase aprobado aquí unha moción. É que se foi unha moción que se aprobou aquí. No, pero ti pides outros. Estás pedindo outros aí, diferentes de todo. Non os de... Quedaron de traer unha valoración e non la trouxeron para que non poidamos falar. Ese é o problema. É que o problema é que non ve que nos chulean. É dicir, mire, vostedes, dixo Cuña un día, que encargaran o proxecto do alcantariado de votos e máis o da zona de Cadrón, Movimento a Cadrón. Eso hai un ano. Aprobamos a moción, unha moción que propuxo Juan José e que nos votamos a favor e outra que propuxemos nós. Hai un ano. Non din nada. Non meten ningún sumidoiro no plan concellos. Bueno, meten un o de Zobra, porque tiñan xa feitado nada. No, Vilar do Río. Vale, pero quero dicir, meten casi nada. E resulta que o que nós pedimos é que está aprobado por maioría e algún deles por unanimidade, ese non o meten. Hombre, é unha falta de sensibilidade. O que está aprobado por maioría debía non meter. Pero ainda así, acepto o pulpo como animal de compañía. Non metan os que están aprobados por maioría. Metan os que están aprobados por unanimidade. Xa nos chegaba con eso. Pero nin así, porque non son nada xenerosos. E para negociar hai que ser xenerosos. O que está gobernando para negociar ten que ser xeneroso. E mire unha cousa, estoulle dicindo e repítolle, é unha oferta que lle fago. Se cando o interventor este elaborando a proposta quere que nestas cantidades, salvo dos camiños, que eso non é negociable, salvo dos camiños, por exemplo, me di, o da Plaza de Abastos imos moi pillados, pero facemos un documento e firmamos un documento de compromiso por escrito para facelo, por exemplo, calquera outra, con cargo ás baixas dos distintos plans que axudiquen, xa me vale, e quitámoslo dai co cal gozan de máis tempo. Estou sendo xeneroso. Gozan de máis tempo, pero eu quero un compromiso para que as baixas das obras se metan, por exemplo, aí co cal gozan de 6 meses máis e poden vender incluso para as eleccións. Mire, hasta o dan vendido para as eleccións, porque calculando que adjudiquen agora todo. E entonces o que facemos é que 150.000 euros cae para a praza, sempre que anda haxa un compromiso por escrito, podémoslos meter para camiños ou para sumidoiros. Desde logo, para a avenida Xosé Cuña podemos meter o parche ese si quere, metémoslle o parche ese si quere, e podemos meter tamén algunha outra deficiencia que poida ter. Que non che pareza mal, pero estás parecendo un vendedor de alfombras con negociación agora. Por que? Eu digo si queren, se non nos propoñemos eso. Vai intervir Paco agora. E logo que ten vostede en contra dos vendedores de alfombras? Non sei se estará columpiando un pouco. Bueno, gracias. Non votei en conta de nada, home, non. Se non vos dá tempo a facer as cousas é culpa vosa. Aquí as cousas veñen a este pleno hoxe. E hoxe debátense aquí porque vos non as debatistes antes. É verdade ou é mentira? Traede as cousas antes, negociade antes, sentádevos con calquera antes e xa está. Tedes aí suficiente... A ver, está feito ou non está feito o proxecto do alcantariado de votos? Está ou non está? É verdade que o Duxi leva 1 millón de euros para aí. O problema teu, Nico, é que estás mentindo por todos os lados, levades todo o pleno mentindo. É normal. Eu vexo porque non hai outra salida, mentir. Pero é que o de non saber ler de Lara xa o paso, pero de non saber sumar ti, manda carai. Este plan mete 850.000 euros no rural. Estás dicindo que metemos menos no rural. Decides tremendas burradas. Mira, o único é vontade de apurar as cousas, levantarse e facelas. Porque ademais, porque se quiten 4 pistas de Arbosas, que importancia ten? Non ten ninguna importancia. Para mí non ten ninguna. Suma ben e ves os cartos que dan. Ademais, que negociación, pois é correcta. Si sabes repartir, dividir, se sabes dividir, daste cuenta de que nun millón que hai aproximado, 500.000 euros van ser para as vosas propostas e 500.000 euros van ser para as propostas da oposición. A ver se aprendemos a dividir tamén, porque
Dísme que non tuveches tempo suficiente para negociar. Dicidesme que non tuvestes tempo para negociar. Chamastes má algo a min. O Transfuga nin auga, non? Vale. Pois o Transfuga nin auga é o que vos trae ahora aquí. Quen para a administración? Quen trouxo a liquidación tarde por cuestións probablemente dos cambios de funcionariado? Que nos está dicindo? Que este Concello se paraliza porque ese secretario marche ou porque este interventor non haberá xente suficientemente válida para... Eu vin funcionar concellos con outros funcionarios que non foran os dous que están aquí, teñen que funcionar igual, non os titulares. Haberá outras persoas que poden desempeñar e firmar certos documentos. Antes que o secretario non estaba aquí xa é un impedimento. Bueno, pois ahora calo. Esta que iba a decir era demasiada. Xa falarei por privado. Mirade, está claro que metestes cacicadas as que vos saleu das narices. As cacicadas metedes no plan concellos. Collédela e metédela no plan concellos. Levamos aquí, eu creo que máis dun ano ca mocións dos alcantarillados aprobadas. Eu creo que xe van para arriba ano e pico. É que isto é serio. E somos os demais o que paralizamos a administración. Non, para nada. Os remanentes hai que negocialos. Pois hai que negocialos. É mal que che pese. Se quedan sin gastar, quedaron sin gastar. Que problema hai? Hai de haber que nos gaste. Ou é que agora xa non hai deuda para metelos? Canta deuda temos agora? Non estuvestes metendo remanentes para a deuda? Bueno, pareceme correcto. Por qué? Porque non quixestes construir. Eso é falar en contra do vosso proxecto político e vosso programa, porque nós sempre propuxemos o gasto, aumentar o gasto. Ahora que podedes aumentar o gasto, vos preferístelo meter na deuda. Que culpa temos os demais? Puidestes perfectísimamente negociar moitísimos remanentes que non negociastes. Non puidestes. Ainda vou ter a culpa aquí, non? Ainda vou ter a culpa de que veña liquidado o presupuesto cando veu. Ainda vou ter a culpa aquí que veñan as obras hoxe aquí a este pleno. Que entredes todo este pleno sodes vos. Nós só vos poñemos unha serie de deberes. E eu creo que probablemente se pode empezar o vosso plan que tedes xa todas as obras, poderás empezar mañá. O pleno extraordinario mañá. Empezade xa con eso, o resto non dá tanto traballo. Externalizar. Aquí sí que externalizades, en outras cousas non queredes, non? E ademais, non dades gastado os cartos. Isto teno que saber o povo. Non nos dades gastado. Mirade, hai 4 millóns de presupuesto de remanentes e vos sodes quen de dicir as agrupacións musicais que non hai 60.000. Sodes unhos mentirosos, unhos mentireiros. Todo vos vale con tal de non facerlle nada aos demais, das propostas dos demais, e así vos vai. Quen non negociades os de vos. Estades facendo o ridículo e hai xente que entende. Vai rematando, Juan. Vale, rematado está, que xa non che vou ler máis a cartilla porque é aburrido. Paco. Bueno, cando alguén admite que os remanentes se quedan sin gastar, pois que problema hai? Pois eu creo que escenifica precisamente a estrategia que aquí se ten, non? Eu creo que esas son as palabras que escenifican o que aquí está pasando por parte de un concelleiro clarísimamente, non? E a min isto... A culpa de non nos gastar son vosas. Os tredes aquí son vosas. Tedes 4 millóns... A min corta este como auténtico maleducado, claro. Entón, claro, isto é como estamos, non? Estamos ante a tesitura de evitar que este goberno faga o que ten que facer, que gobernar. Entón, bueno, eso non ten un perxudicado como Transfuga que acaba, xa non está, como Transfuga pensa que o goberno se non ten un único perxudicado que é precisamente os veciños e as veciñas de Lalín. Un único, insisto. Mire, eu teño a sensación de que aquí nos estamos medindo unha parte do corpo. E iso sí que é algo que realmente me crea unha sensación de indignación tremenda, non? Non estamos facendo unha partida de xedrez, de a ver quen é máis listo, a ver quen agasta máis, non? E eu sí que teño esa sensación que está acontecendo, non? E eu creo que estamos falando dunhas cantidades importantes, cunhos prazos moi concretos,
e que, desde logo, tiñamos que distanciarnos moito da irresponsabilidade, non? E eu digo o seguinte, non? Claro, é que todo non pactan con nós, pero, a ver, cal é a negativa deste goberno a negociar con vostedes? Eu fago esa pregunta, cal? Se lle mandamos por escrito, quero dicir, non vayan ese argumento. Ese argumento non é real. Non é real. Non é real. Nós aquí tivemos negociacións e o que lles está falando, tivo unha que nesa negociación levaron vostedes o 70%, que está agora a haber sido unha santa besai para poder executala de varias obras desa negociación. Vale, entón, non digan vostedes o contrario, que se teñen negociado cousas que unhas veces, entendes, foron para un lado e outras para outros. Digo, en termos de prioridades de execución. Vale, porque a ver se algún tamén, con un cerebro importante, colle estas palabras por onde non son. Entón, esta é a cuestión, e a cuestión é que aquí non temos marxen de maniobra para xogar esta partida ou para seguir medíndoas. Entón, eu digo o seguinte, vostedes se cargaron, son conscientes, non veñan agora de ofendidos, e unha decisión política, única e exclusivamente, o paquete de pistas que nos traíamos a este pleno. O que estamos aquí debatindo é o lavado de cara que vostedes presentan para intentar justificar iso, exclusivamente. Porque eu de verdade, eu no goberno, ali cada un tiñamos a nosa idea, eu lle digo a miña, eu dicía que, bueno, que non caían, vamos, que non, de verdade, que nós na oposición, cando non pintábamos nada, éramos bastante máis responsables, moito máis que vostedes. E sin experiencia de goberno, porque tamén vostedes, e me preocupa tamén eso moito, que vostedes teñen experiencia de goberno moita máis, saben que a proposta que están facendo, cos problemas que hai aquí de persoal e de carga de traballo, que se está agora con moitas desas obras que vostedes lle levo demo, sin ser capaces aínda de poder sacalas en termos de traballo administrativo, que isto, desde logo, peta o Concello. Isto saben vostedes de sobra. E poden facelo, e exercen unha maioría que é o que, desde logo, buscan hoxe visualizar que teñen unha coalición de 11 frente a unha coalición de 10. Vale, hasta aí queda máis que evidenciado. Porque, mire, eu non creo que o problema sexa dese paquete de pistas que haxa 2 ou 3 que non convenzan. Se hai algunha que non lle fai falta, supoño que todos non teremos aquí ningún problema en retirala. Agora, vostedes fan algo que é vomitivo, que é sinalar co dedo persoas no tema das pistas. É vomitivo. Permítanme que o fagan, e de xente que poden non creer tamén que non lle merece. É vomitivo. E eu isto tamén o quero dicir. E nós, cando miramos as pistas, podedes creer que varias pistas das que van aí, polo que eu sei, vos benefician algúns dos que estades en frente miña. E tedes todo dereito. E non por eso non van. Porque supoño que calquera dos que estamos aquí andaremos por pistas. E queremos que as nosas pistas estén ben. Entón, iso dista moitísimo de querer disfrazalo dese caciquismo tan noxento e tan doado que agora empregades esa palabra, e que, de verdade, eu admito que se poda xogar a moitas cousas, e eu son o primeiro. Agora, o que fixeche de hoxe, con ese tema das pistas, de verdade, vos falades que todo ten consecuencias, eu tamén coincido con vos, que as cousas teñen consecuencias, eu tamén as entendo. Agora, hai cuestións que pasan esas líneas que a vos tanto vos fonden, vos tamén hoxe fixechedes, desde logo, unha demostración do que nunca se debe facer, non? Mirade, é que parece que vos estamos falando, se alguén ten pouco interés en gastar tantos cartos en arranxar a circunvalación, será este goberno, porque llevemos 1000 prioridades que se visualicen 1.000.000 de veces máis. E entendedes do que estamos falando, verdad? Perfectamente. Nós, se levamos esa proposta, é porque o técnico
E permitídeme que me salte rapidamente isto, ou sitúa aí. Porque, claro, se arranxar a circunvalación, como decides hoxe, vale 20.000 euros, temos un serio problema de cuantificación. Eu li hoxe na prensa que con 20.000 euros chegaba. Si, eu li hoxe na prensa que dicíades vos, con 20.000 euros chegaba o arranxo da circunvalación. Eso pon a prensa e leíno nos dous, ademais. Entón, claro, nós non temos ningún problema. Se a circunvalación vale 20.000, este goberno iso fato, gasta 20.000 na circunvalación e o resto meten pistas. Nós, e chapoi, vos aplaudimos, se sabedes como se fai eso, non tal, ou se non temos un serio problema a hora de cuantificar o arranxo, non nós, sino os técnicos a hora de cuantificar o arranxo. Mirade, é unha auténtica tristeza esta situación, e supoño que para as dúas partes. Pero, desde logo, para quen ten a responsabilidade de xestionar os cartos públicos, vos aseguro que sí. Eu creo que tedes que falar claro, nun sentido, quedan aí moitos, quedan cartos, desde logo, que se van traer aquí propostas, porque, a ver, non vos esquezades, quen ten que gobernar é goberno. Non, porque a veces hasta parece que nos sentimos mal por eso, non? Entón, depois hai unha forma de facer oposición, claro, e vos optachedes por unha. Pero digo o seguinte, nós temos obrigación de traer propostas, temos obrigación de traer propostas con esos cartos para inversións para este Concello. E claro, e vos podedes xogar a demagoxia de que calquer proposta que tallamos contraprogramar outra. E nós podemos ir ao enfrentamento total. O enfrentamento total. Igual que a vos. Pero nós tamén sabemos xogar a iso. Entón, propostas que traíamos e depois vos achimpades, lío cos veciños, como desex. Eu creo que isto é unha tristeza. É unha tristeza. Por tanto, mirade, eu insisto, porque non me creo que queirades, eu o digo abertamente, non o creo, e creo que estades nesa máxima que se dixo aquí fai uns minutos, que se quedan sin gastar, que problema hai. Eso, alguén que o di, é sumamente indigno para representar. Non, o dixo aquí. Non o dixo vostede. Non o dixo vostede estas palabras. Se acaba de dicir aquí que se non se gastan, que problema hai? Claro, pero non o digo por vostede. Non se sinta ofendido que non o dixen por vostede. Pero digo que resume de sobra a estrategia política que aquí hai. Polo tanto, se queren, como vostedes din, se é un problema de que non nos sentamos cando non é certo, porque eu creo que se lles citou hasta por correo, para que tamén ate constara iso, e o que lles digo é séntense xa, pero que isto non dá para xogar moito máis, e os prazos son os que están. E non nos culpen, Para sentarnos hai tempo, para facer os proxectos non. Quen carallo entende isto? Nico, tío, de verdade. Non. Que centra, tío, senón isto... Eres un maleducado, e punto. Entón, eu creo que non te interrumpín en todo o pleno. E ti un cacique. Sí, non. As poucas pistas que pides as acabas de votar en contra no punto anterior. Mira o fenómeno que eres. Entón, eu digo, non dá a situación nin os prazos para ter marxen de sacar adiante proxectos polos plazos. E vostedes son coñecedores de sobra como funciona esta administración. Se o queren, sentémonos xa. E se non, teñamos todos os plenos, que é o que vai pasar, onde nos traeremos propostas, e se votarán en contra, votaremos así 2 plenos, porque depois xa será imposible nos seguintes plenos, como moito eu estimo que un pleno máis, e polo tanto será a situación. Un perxudicado, de verdade, crédeme que se a estrategia é que o perxudicado vai ser o goberno, eu estou convencido, e vos lo digo sinceramente, que non. Eu creo que ides perder vos en termos políticos moitísimo máis. E segundo, que quen vai perder desde logo son os veciños de Lalín. Por lo tanto, non fagades este xesto de irresponsabilidade tan grande. Insisto, e se esta proposta era que tiñades, que problema había a sentarnos a falar? Como cando? Pero como que morro? Pero como que sois? Pero cando se vos mandou a convocatoria para falar destes temas? Eso é manipular. Se hai tempo para falar,
estamos en tempo de facer as obras. A verdade é que o señor Vilariño argumenta. Lembra que é un turno extra, Sí, claro, bueno, pero... Vamos ser severos, que estamos son as 3, e aquí a verdade é que a hora de argumentar, podes argumentar unha cousa e a contraria. Todo se pode argumentar. Pero aquí non se vai a IVA máis grande que a razón de todo isto. De 16 millóns de presuposto, 4 de remanentes. Porque vostedes non gastaron o que habían proposto vostedes. Se vostedes gastaran no que ustedes quixeran, xa non tiñan que vir aquí a remanentes. Ese é como o que dixo yo Poto Caldeiro, xa que te di que me luxes. Pero vamos a ver, vostedes tiñan 4 millóns para gastar nun orzamento que fixeron vostedes. Perdón, tiñan 16 millóns. E deixaron 4 sin gastar. E agora ven aquí os remanentes e botanos a culpa a nós. Oiga, houberan feito modificacións de crédito internos en tempo e forma e houberan feito eses camiños e todo o que propoñen aquí. Internos, como é a modificación de crédito interno? É que vamos a ver, é que o señor Vilariño argumenta, pero é un argumento que se cae por seu propio peso porque os remanentes veñen precisamente da inacción do goberno. Ese é o que realmente subyace. E mira unha cousa, nós queremos aclarar que para facer proxectos non teñen por que ser os técnicos da casa, pódense contratar externos. Conforme o fixeron para traer cousas do Tiroliro, tamén poden facelo para isto, porque moitas cousas do Tiroliro contrataron asesoría externas. Perdóneme, o que vostede queira, pero pódese facer de moitas maneiras, e vostede sabe como. Por lo tanto, eso non sabe, pregunto aos técnicos que para iso están. Mire, para facer proxectos pode facer unha consultoría externa, igual que cando as consultan, hasta para fazer as festas, encárganlle a consultoras externas. Segundo, nós para sentarnos con vostedes hai un hándicap grande. E é que despois da denuncia do goberno contra nós, non de Lara, do goberno, representado por Lara contra nós, dixémolo xa públicamente no outro pleno, salvo que Lara dimita, nós non sentamos con vostedes. Xa dixemos. Ahora ben, eso non quere decir, xa dixemos no outro pleno, xa o dixemos no outro pleno, por lo tanto non hai ningún problema. Pero iso non quere decir que se a min se me manda un correo por escrito, é que eu con vostedes prefiero non falar, me refiero de palabra, porque despois comen unha palabra. Se me mandan un correo dicíndome que hai ese problema ou tal, eu contesto e doulle solucións. Non se preocupe, que eu son un tipo razonable, e todo o noso equipo é un equipo razonable. Por lo tanto, se queren aos veciños, deberían ser vostedes, que son o goberno, que tiveran a humildade de pactar connosco, si queren os veciños, e non queiran, non ve, unha vez máis volve Paco Vilariño a botarnos a nós o morto encima. Mire, isto ven por a inacción do goberno, por activa e por pasiva. Así que, mire, a circunvalación, eu non digo que se arregla con 20.000 euros, digo que aí ten un bache grande, unha zona grande, que é entre a rotonda e a Olalín Arena, punto, eso está mal, hai que cabalo, hai que quitalo, hai que volver sanealo e volverlle botar outra capa. O resto, claro que se pode, se lle botas unha capa queda estupendamente, pero de 0 a 10 a circunvalación pode estar ao mellor como un 5 e outras de 0 a 10 están como un 3 ou un 4. Mire, mentres haxa pistas como esta do Carrio, non me fale de arreglar, botarlle segundas capas a carreteras como a de Cristimil, como a que traían aquí de Cristimil, etc. Vostedes teñen a obrigación, e iso ten razón o señor Vilariño, de traer propostas. E as que nos traemos é que vostedes nos votan incluso a favor. Esas non son propostas que vostedes foitan facer súas. Se aquí nos traemos unha proposta e vostedes nos votan a favor, podo enseñar as mocións, podo enseñar as mocións. Perdóname. Perdón. A ver, pero... E non lle votamos a favor? Trouxeron a infravivenda e lle votamos a favor? Hombre, pero vamos a ver, é que é o que lle estou dicindo. Vostedes trouxeron hoxe aquí a de infravivenda e votámoslle a favor. Era unha proposta nosa, votámoslle a favor. Trouxeron a do pabellón, astuvémonos sabendo que o proxecto é unha merda, o que fixeron aí é unha merda. Pero, ainda así, astuvémonos para que pasara para diante, para que non nos voten a culpa a nós. Ese proxecto, por certo, reconvírtanos, está mal feito. Se yo dixo Pincho, fagan o que queiran, alá ustedes, é a súa responsabilidade. Entón, a mí o que me parece mal é que das obras, das propostas que nos trouxemos aquí, vostedes todo o dereito do mundo a traer propostas, e nós tamén. Ou é que o goberno que non ten maioría no Parlamento, cando lexisla o Parlamento, o goberno pode facer caso omiso. Non pode facer caso omiso. Mire,
agora mesmo acabannos de convocar, escoita, tiñamos un pleno convocado para o luns, polo teito de gasto. Estáse producindo tal follón no Parlamento que, se non se aproba no Parlamento, xa non hai pleno. Por que? O goberno propuxo un teito de gasto e agora ten problemas cos seus socios de goberno, hasta cos seus socios de goberno. E se non nos sacan, pois hai que negociar. É que non queda outra, O PP e Ciudadanos xa dixeron que votaban en contra, de acordo? Pero que agora están, por o visto, non faga demagoxa, iso é fundir o país. Unha cousa é chegar a cartos e outra cousa é estirar o pé mascada a manta. Sabe que é estirar o pé mascada a manta? Eu sei o que fan vostedes os socialistas. Cada vez que gobernan, gastan máis do que hai e despois quedamos en bancarrota. E ten que vir o PP ou as dereitas a repoñer o tema. Por lo tanto, mire, vostedes teñen toda a obrigación do mundo, señor Vilariño, a traer propostas. E nós temos todo o dereito do mundo a votarlles en contra. Pero polo menos, se tiveran un xesto, aquí aprobaronse 2 alcantariados por unanimidade. Non meteron ni uno. Eu digo yo, co corazón na man, explíquenos como temos que facer para que non se sentan... Eu teño propostas para o seguinte pleno, evidentes. Eu non teño ningún problema en ensinarllas, porque para mí non teño ningún problema de melloras para os veciños do noso concello. Si llas ensino, non queren sentarse con nós, entón xa non podo. Si ya está eu aquí, se cabrea. É cuestión de forma, é cuestión de formas, e vostede sabe moi ben como se pode facer. Por tanto, é cuestión de formas, é cuestión de non meterlle ao contrario o dedo no ollo, é cuestión de non topar os demais por parvos. Solo eso, porque, mire, nós, hasta daqui, sempre fomos xente razonable. E ainda agora, que a espada de Damocles que nos puxeron encima da cabeza para intentar eliminarnos políticamente, vostede viveu un período no que nós fomos demasiado elegantes con vostede. Non me faga arrepentirme. E sabe unha cousa? Non me faga arrepentirme porque vostede sabe como se pasa cando tes nun xulgado un tema pendiente e non sabes como vai salir. Sabe? E iso, facelo, que o faga un particular, está mal. Pero que o faga un grupo político é fatal. E que o faga un grupo político respaldado por outro goberno, porque vostedes que a boca pequeniña dixeron non me parece ben, e fixeron algo ao respecto para que lle parecera ben. Non. E máis, aínda lle deron leña ao lume por detrás, que aquí conocémonos todos. E o soe ben que se encargou de poñer nas redes sociais e que nós tumba que taramba. Por lo tanto, mire, unha cousa é predicar e outra dar trigo. E as persoas gustanme as que son serias, e as que cando dá unha palabra, como decía meu avó, é un documento. E se iso fora así, non había ningún tipo de problema. Por moito que 9 minutos falando. Resumindo. Dinos cale, a proposta e sobre todo o procedemento, porque do procedemento estános volvendo todos por nos a Paco e a mí de como chegar a falar con vos. O procedemento é que convoquen un pleno extraordinario, o antes que queiran, e poidan, un pleno extraordinario, se non pedirémolo nós, xa yo digo tamén, se non pedirémolo nós, donde leven a modificación de crédito pola mesma cantidade que levaban hoxe no punto 2 e o metan para estes 4 proxectos. E cando estén nese tema facendo, se ven que hai algunha pega desde o punto de vista técnico, chámennos. Nada máis. Entón, unha vez que se habilita o crédito, sabe que ante o retraso con respecto ao proxecto de hoxe? O retraso con respecto ao proxecto de hoxe pode ser unha semana ou menos. Ou un mes e medio que está dicindo que está dicindo que hai que redactar un proxecto para a Praza de Abastos. Está poñendo aí. Mire unha cousa. Como se redacta un proxecto en unha semana? É que tenme alucinado. Vostede facía así e aparecía un proxecto. Mire unha cousa. Non había nin contratación nin nada. Eu non lle vou enseñar a vostede a facer xestión. Ten que sabelo vostede. Vale, sí. Ten que estar aprendido, Eu non teño inconveniente en dicirlle como se fai. O proxecto da Praza de Abastos faise nunha semana. Eu non teño inconveniente en dicirlle como se fai. Como nunha semana? Quen lle di nunha semana? Digo, só vostede, ahora. Quen lle di nunha semana? Eu digo nunha semana ter o acordo plenario para facer a modificación de crédito. Pero para facer a modificación de crédito teremos que saber máis ou menos canto costa o proxecto. Non se pode traballar no aire. Pero mire, vamos a ver. Vostede quere... Eu fago outra proposta. Eu lle demostre. Eu con a Praza Bastos fago outra proposta. Para
para esa ampliación. Solo aceptamos propostas por escrito. No, bueno, pero aquí queda por escrito. Hai un señor aquí que se chama secretario que vai recollendo todo por escrito. Entonces vai quedar por escrito. Eu fago unha proposta que é traer, non conforme ao superávit, sino aos remanentes de libre disposición, unha cantidade que nos permita facer a redacción, é dicir, externalizar a redacción do proxecto da Praza de Abastos, porque aparte, o que dixo vostede, hai cousas que se poden contratar fora, e contratámoslo fora. Os procedimentos... Explíqueme como é a proposta, pero séme claro. A miña proposta é, co da Praza de Abastos, é moi simple, é dotar crédito, pediremos a un arquitecto municipal que diga canto estimas que costa a obra en termos grosos e a redacción do proxecto, porque iso nunha semana non se fai, el estima a obra e a redacción do proxecto, dalle un custe a honorarios de redacción e a dirección de obra, en ese custe, o que sea, 10, 12, 15... Si vai por 15, xa a licitación... Entendendo facer unha... E externalizamos o proxecto, e logo o que sea, o que salga daí, a cantidade que salga do proxecto... Onde se mete? Traemos a superávit ou pedimos unha subvención. Pero superávit, se xo gastamos todo... Non, que ainda queda, polo que estou vendo, queda moito. Estou vendo que queda superávit. Home, a min non teño as contas na cabeza, pero sei sumar, vostedes tuveron hai un mes... Vale. Pero, no, pero vamos a ver. Claro, que sin sentarnos... Vamos a ver. Si hai un compromiso por escrito de que o concargo a remanentes, en vez de ser desta modificación de crédito, de outra distinta, se mete, concargo a remanentes de 2017 se mete, nos aceptamos. A redacción de proxecto. Sí, a redacción do proxecto, pero despois, se hai cartos para o proxecto tamén se mete, Sí, pero... Os cartos para o proxecto podense meter, de remanentes se hai, ou se non, das baixas das adjudicacións de obras tamén se poden meter, ou non se poden meter. Aquí vai haber baixas importantes da cantidad de obras que ides sacar. Hai que sumar moitas. Vale, perfecto, pero, é dicir, métense con cargo a remanentes e se non houbera remanentes con cargo ás baixas das obras. Bueno, pero eu creo que entón eu aceptolle. Está moi ben así. Eu aceptolle. E o que sí, eses 150.000 euros que meteríamos, que iban para tal, nós o que propoñemos é que vayan para sumidoiros, que van facer falta de sobra. Pero tamén lle digo, tamén países que a mí, vai que facer falta proxectos e todo. A mí me parece moi importante, decir, en teoría está feito. Creo que antes da obra non o vimos. En teoría, Cuña dixo que nos iba a mandar un avance que estaba feito. Creo que antes da obra é a idea, e a idea é un proxecto, é dicir, eso creo firmemente. E sin unha cousa falar da outra, normalmente pois é meter a pata, non? Como dicía antes, no da Praza de Abastos. Pero entón, resumindo, na Praza de Abastos. Pero mire, eu, resumindo, fagolle esa proposta, pero o que eu quero, e o que eu vexo, é que isto está moi ben aquí, pero sentándose 2 ou 3 persoas igual se arregla moito antes. E esa proposta que lle fago. De acordo? É que creo que Paco e os compañeros do goberno tamén van a estar mes. A Praza de Abastos, se hai garantías de que se redacta o proxecto, traigo aquí a modificación que lle votamos a favor para facer unha redacción externa. Traigo aquí. Se a Praza de Abastos hai garantías de que se acomete unha vez que se faga o proxecto, cando se termine a execución do proxecto, cando este o proxecto redactado, se hai garantías, se vostedes se comprometen no pleno a que se meten de remanentes, e se non houbera remanentes, dos remanentes, valga, non son remanentes, pero das baixas que hai das obras, ningún problema. Pero eses 150.000 euros van para sumidores. Ou para pistas. Doulle a escoller sumidores ou pistas, danos igual. Creo que temos que para pistas. A ver, para non andar aquí como... mercaderes. A ver, eu digo, non lle vexo problemas a negociación, partindo de que aquí, obviamente, se levante o veto algunha pista que eu creo que tiveron un gran desacerto, como na outra, igual teñen un gran acerto, non o sei. Pero grandes acertos estou seguro que o tiveron. Entón, eu que non entendo é que isto pase cada 15 días, se hai un pleno extraordinario, cada mes. Así non se pode funcionar. Entón, eu creo que hai acordos moi factibles. De quen é a culpa? É nosa? Hostia, eu de verdade, eu non me sinto... A ver... Eu dixenlle... A ver, Antonio, o plan Concellos é, claro, é que o que non temos que negociar porque temos... Claro, é que o plan Concellos era o que faltaba, Antonio. Pero vos que vos creedes? Home, non te pases, é que vos vides da maioría absoluta de toda a historia, Perdón. Pero como que non? Pero isto sí, isto claro que hai que negociar. Pero está desde o plan Concellos. Perdón,
E o plan Concellos, ademais, que problema había negociarlo? Ainda non está claro, señor Vilariño, ainda non está claro, e se quere especulamos no tema, que o plan Concellos, cando nós trouxemos aquí unha proposta de facer unha obra con carga ao plan Concellos e se aprobou por maioría, non está claro que non tuveran que metela. Non está claro. Mira, eu a proposta que nos facemos... Vamos a aceptalo, pero non está claro, porque eu falei cos 12 PAN e dixéronme que eso, que había dúbidas. Se hai dúbida non está tan claro que vostedes poidan facer solos, o seu pleno di unha cousa distinta, que poidan facer solos o plan Concellos. Non está claro que se nós planteamos un contencioso, o mellor ainda había que ver esas obras. Pois plantéxeno cando resolvan xa está. Precisamente para non paralas, porque nós se planteamos un contencioso paramos as obras. E precisamente, se nós aprobamos aquí unha canción que vostedes por unanimidade... Creo que vai suficiente tempo de moción, levamos hora e pico debatindo esta moción. Creo que Paco vai facer unha proposta e rematamos a moción sen máis. A ver, eu digo o seguinte, eu digo, igual que ves caeron no punto anterior estas cousas, eu digo que se retire isto e sentarnos hoxe a fin de semana ou luns. Poñede vos o día, ahora non, porque ahora que a xente pode asistir, evidente, non? Quero dicir, eu a certas horas non podo. E falemos do paquete, se queredes, en global, sin ningún problema. Intentámoslo, igual non chegamos a acordo, e punto, e nos levantamos. Pero non teñades, o que non podemos estar como goberno, é diario así, porque non... Entendedes o ROEC? Aí hai cartos que e se están facendo certas memorias para traelos aquí. Pero que isto é o que temos que facer como goberno. E vos, se non queredes, decidio tamén. A ver... Nós o que non queremos é que nos culpes da inactividade deste goberno. Porque, mira, Paco, se chegades a esta situación, por que é? Por que chegastes a esta situación? Por inactividade non é que propostas hai... Pero espera, déixame acabar. A ver, estas pistas podríanse arreglar co que está presupuestado e metido nos orzamentos que tendes prorrogados? Non. Non? Cos millóns que quedaron de inversión real... Algúnas cousas e outras non. De inversión real que non se executou, que non se executou... Está dicindo unha barbaridade, Toño. A ver, Toño... Por que nos estades... É que sempre... Que non é certo, que dis, Toño? Sempre queredes levar todo a este lado. Non. Entonces, no orzamento... Pero te estamos dicindo, perdona, Toño, te estamos dicindo que nós, e que eu, a postura que estou dicindo, non variei un ápice, te estamos dicindo, nos sentamos a negociar, e unha negociación é para os dous lados, vale? Como se fixeron aquí varias, vale? Entón, sentémonos, o que non me digades é que non, e despois vides aquí e decides, chimpamos todo abaixo, porque non quise, é que non é certo. É que nós o que non queremos é que nos culpes, quen tes que gobernar eres ti. Claro, pero por eso, entón, hai dúas situacións. Como nós temos que gobernar, exacto, pero para gobernar non podemos ter unha maioría que bloquee ese goberno. Hombre, claro, é que pasa cando o goberno teñe maioría parlamentaria? Negocian. Pero é que isto estamos propoñendo. Pero vamos a ver. Pero que é o mesmo, pero vamos a ver. Pero non queres. Claro. Falamos dun goberno. Pero como que non quero? A ver, o luns... negociar, a ver, facendo o que querer... Eu vou quedar de alcalde uns días. Entonces... No, vai o médico e de vacacións. As dúas cousas. Fixo coincidir. Pero que quero dicir? Bueno, creo que un alcalde ten dereito a cousas deso. Bueno, igual foi ao médico, hai que ter cuidado tamén co que se di. Ben, dixo que iba ao médico. Eu dixen a vostede que un iba de viaxe, non lle dixen quen, porque se xa digo quen non cambia a hora nin de coña, con perdón. Xa está, non, cada un. De feito, eu voulles propoñer que o próximo pleno... Non vou botarle a culpa de nada. Eu voulle dicir o seguinte: o luns poñan vostedes a hora da tarde. O luns pola tarde sentámonos, quen vostedes decidan. Claro, pois se quere, se non quere, falamos destas cousas. Bueno, entón non quere.
Crespo, o que non podemos é... No. Bueno, hasta aquí. Mire, eso falarémolo. O que está claro é que nos ofrecimos o luns ás 5, ás 6, ás 7, máis adiante non que temos un goberno. Eu aceptolle a proposta que me fixo de o proxecto 4 polos problemas que pode ter con patrimonio, deixalo pendiente co compromiso aquí ante o Pleno de que o trae ao próximo Pleno unha proposta de modificación de decreto para encargar o proxecto. Eu aceptolle iso. Entón, quitamos o proxecto 1.4, deixámolo para máis adiante con ese compromiso aquí en Pleno, e os cartos que pedíamos para a plaza 150.000 euros métense a maiores aos camiños. Punto. É o que aceptamos, e votamos así e listo. E non vai haber negociación. Porque así vai haber máis camiños. Cando queiren saben vostedes as formas de facelo. E que ademais eu teño que falar un ratiño. Ademais, ti xa non tes, xa consumiches os turnos, Juan, deixoche falar, pero tes os turnos consumidos. Bueno, tiñamos previstas dúas mesas de contratación. Xa que ti tes outro talante. Bueno, pois tes un minuto, veña. Mira, obviamente hai moitos máis remanentes, non hai o problema. Cando digo que os remanentes poden quedar aí, a mí non me preocupa que queden aí os veciños de Botos e os veciños de Dozón, de Losón e os veciños que queren as súas obras, dalle igual que se fagan agora ou en xaneiro. Si vos cos vosos presupuestos que firmastes vos e que vos mesmos redactastes non sodes capaces de atender as necesidades do povo, ese é o voso problema. Si metestes máis por un lado ou máis por outro e non o destes tramitado, ese é o voso problema. Isto é negociar. A min dame igual que os remanentes queden parados. E así o volvo a decir, estades asumindo de que estades asumindo, porme nervioso se non deu dito todo nun minuto, como vou dicir todo o que teño na cabeza. Estades asumindo vos Non mismos... fai falta que digas todo o que teño na cabeza. Non fai falta porque senón busco algún problema. E bastantes ven salindo todos os problemas que ainda con todo o que dixen na cabeza ainda non me tumbaste, que estou aquí representando veciños e temperando da miña vela. E outros non sei se poderán decir o mismo. Ao mellor outros botaron a lengua para hacer moito máis que a min. Si está neste pleno Vilariño reconocendo de que se senta a negociar esta semana tal, é antitética a súa afirmación de que non dá tempo a acabar e de que nos sentamos a negociar os novos remanentes. É antitético. Bueno, polo tanto, Juan, remataches a túa intervención. Creo que a moción está máis que debatida. Señor secretario, procedamos. Sí, e pareceme moi ben que se pare o proxecto da Plaza de Abastos e que se adapte ás subvencións. Ben, finalmente, o proxecto da Plaza de Abastos claro que me parece... Juan, xa debatimos isto suficientemente. Creo que o interventor quere facer unha puntualización e, posteriormente, vamos votar. Señor Tenente Alcalde, como queda que o punto 1.4 que o retiramos e que esa cantidade que iba... Falamos despois, porque senón isto parece unha feira e non me entero... Eu que imos propoñernos para votar. Pero propoñan... Que? Eu fago que... Di o señor di o secretario que non é válida. Que non é? Xa o dixen antes, vamos a ver. Esta proposta, cando o expediente de modificación de crédito número 8 rexistrouse, non ten sentido traer agora. Bueno, pero que en vez de chamarlle 8P, que chamen como queiran. A mí iso dame igual. É dicir, nós pedimos que esa cantidade que viña con cargo a ese crédito, que se faga con cargo a outros créditos. Que hai que facer os proxectos. Fáganos e métanos, porque o da Plaza de Abastos é un problema. O da Plaza de Abastos é un problema, quitámolo. Quitamos o da Plaza de Abastos. Entón, facemos un proxecto de camiños por ese valor e un proxecto de sumidorios por ese valor. E despois traes a modificación de crédito aquí igual, porque con tal de estar adxudicado antes do 31 de decembro é máis que suficiente. Bueno, perfecto. A ver, o que vos quere lembrar o interventor e o secretario é que isto estades instando. Vos non podes... Sí, claro. Bueno, por favor, é que nós instamos. Vostedes poden o fazer ou non, claro. Eso dámolo por sentado, como fixemos hasta ahora. Nós instamos, que non ten que ordenar o alcalde. Pero se quere ter o noso voto a favor, fai estas pistas. E se non quere ter o noso voto a favor, cando vola con outra modificación de crédito, votaremos en contra. E se trae isto non hai ningún problema votar a favor. Procedemos á votación
Procedamos á votación. Procedamos á votación. Votos a favor da moción do PP. 11. Votos en contra. Abstencións. 7. A diferencia do outro, non votamos en contra das pistas dos veciños. Non, parecenos ben, eso quere dicir que non las van meter, pois pareceme moi ben. Rogo se preguntas. Perdón, eu simplemente quería decir que eu tiña preparada, nós, por parte do Grupo Popular, tiñamos preparada aquí unha moción de urxencia que non a imos tramitar por tratarse dun día raro, donde o alcalde tivose que marchar e Tomás non está. Podría parecer que aproveitamos esa debilidade do goberno para facer fincapé e non o imos facer. Por lo tanto, xa traeremos para outro pleno ou cando estimemos oportuno. Sí que rogos e preguntas si temos. Vale, pois adiante. Ben, rogos. Eu pregolle que non utilice vostede a técnica de cuiña comigo, que sabe que non lle dou resultado. Pero que non lle estou Cando queira negociar algo comigo como a cambio dun pleno, non me engañe. Vale? Non me engañe. Porque despois ao final é peor. É peor. Se me di a verdad... Non me engañe vostede que me dixo as 8 e logo me dixo que non. Perdóneme. Sí, foi certo. E foi certo cando eu che dixen, che preguntei, pero que problema pasa? Porque iso falámoslo personalmente, non por WhatsApp. E me dices, é que marcha o avión a unha. Pero non ves que anda que for... Mira, son as 3. Ainda que estuveramos no pleno ás 8, se lle marcha o avión a unha, é imposible que non se tiña que ir do pleno, porque tiña que marchar daqui ás 12. Marcharía ás 12. E se lle conto que sei que a súa familia marchou nun avión e el colleu outro para marchar máis tarde. Vale, pero non ve. Pero entón non me engañe cando sale pola porta dicindo teño que ir ao médico. Vale, bueno. Nico, eu só che pido que se realmente queredes... Vale, por favor, non mo leas. Por favor, non mo leas. Podeis no coche oficial, a que hora? Lea ahora que rematou esa. Lea ahora que rematou eso, hombre. Oye, non o leas que é peor. A que hora rematou a consulta? Non queiras facer como a Cifuentes. E onde foi? Que volva para o pleno cumplir co seu cargo. Que volga para o seu... Aquí marcharse daqui. Se non quere ser alcalde, que marche. Nico, pero vamos a ver, pero quen di eso? Eu que non quere que me engañe, se ten que ir... Pero vamos a ver. A min, Nico, díseme, porque eu non quero quedar de malo na película na que non son. A min díseme que algunhas personas, máis dunha, díseme, quere marchar antes. E digo eu, vale, pois entonces xoves ás 8. Pero vou falar co meu equipo por se teña algún problema. Poño no noso grupo de WhatsApp e dime unha persona que eu necesito o voto dele, eu non sabía que non estaba Tomás. Eu necesito o voto dele. E dime unha persona, eu ás 8 non dou chegado. Eu incorporo máis 9, tal. Pero claro, obviamente o punto 2 é o crédito que queremos votar en contra, co cal xa te digo, non pode ser por isto. E digo eu, pero é un tema moi importante, e non que marche o avión, vamos a ver, a mí se me chegas a decir que non é porque ninguén lle marche un avión, se me chegas a decir que é un tema de saúde, ti crees que che iba a poñer a unha pega? Vale, pero vamos a ver, pero que non me podes decir é unha cousa cando é outra. Dime a verdad que non pasa nada, porque eu aseguroche que se o problema era un problema de ir ao médico, a min dirme en vez das 9 ás 8, e non che poño ningunha pega, como se temos que empezar, eu diríache, oye, mira, eu ás 8 non teño unha persoa, déixame un voto máis para eso, punto. Era o único que che pediría, co cal non había ningún problema, polo tanto... A ver, Nico, mira, todo o mundo ten dereito a ir de vacacións, vale. O que pasa é que eu non sei por que a min, se me marcha un avión e voume de vacacións ca familia, para min é unha causa de forza maior. Por tanto, a min pareceme normal irse, perfectamente, pareceme normal. O que non me parece normal é que engañe unha vez máis. Bueno, vale, de acordo, non perdamos un minuto. Eu só che pido que cando haxa que fazer calquer cambio e sea por un tema de saúde que se me diga, punto.
caí cedo en todo. Ahora ben, igual pido o comprobante correspondente, pero eu pídemo. Eu nun tema de saúde cedoche sempre, como se queres cambiarlo dun día para outro. Porque algún de nós está moi longe va que deu, non vou dicir quen, tal, amargalle... E preguntaches manín, e podese ter o pleno sin o meu consentimento, señor secretario? Preguntaches manín. Si den non poden, xa non falo contigo, home. Primeiro teño que falar con eles e logo contigo. Si non falades nunca, home. Ben, sigo que eu o rogo que che fago, que se nos diga a verdade cando haxa que facer unha cousa desta. Eu creo que hoxe debeu quedar claro aquí que a denuncia que se nos puxo por parte da PAC é unha denuncia política. E iso, obviamente, lexos de facilitar, enturbia a vida política. E o que vos pido é que por parte do Goberno, con esta situación onde nos meteste no xulgado, e máis cousas, que xa supoño que se vos xugades con esas ferramentas, tamén sodes conscientes de que nós podemos xugar con esas ferramentas. Eu simplemente fago ese rogo, como un rogo, a la vos. Se vos xugades con esas ferramentas, nós podemos xugar con esas mismas ferramentas, porque nós non somos máis parvos que ninguén. Unha tontería menor, pero que me incomoda cada vez que me pasa. Unha cousa que eu fui un fundador, de que la lin entrara nos lindens. Fan aí un acto nunha plaza onde dedicades unha plaza aos lindens. Chéganos un correo ás 12 da mañá para unha cousa ás 3:30 da tarde. A vos parece de recibo? Iso é, eu cando recibo ese correo prefiero non recibir nada porque me cabreo. Non estaba aquí. Os linden, eu fui un fundador cando empezamos con esa historia. Eu houbera habido, non houbera faltado. Pero que non é normal, é a min que se me diga por parte do Goberno, é que nós non sabíamos antes, eu sencillamente non o creo. Non o creo, porque non pode ser que haxa un acto ás 4 da tarde e que a nós se nos manda unha invitación para cumplir protocolarmente para que non podamos decir nada ás 12. Están de testigos os meus compañeros todos, Entón, oiga, tede un pouco de respeto, concho, tede un pouco de respeto. Ou non nos invitedes, casi o prefiro. Cando sexa así, se tedes un acto para dentro dunha hora e non nos invitastes, ai, concho, non invitamos ao PP, non nos invitedes, non pasa nada. Protestamos algunha vez porque non nos invitarades a algún acto. Home, eu procuro, porque eu son membro do patronato, que haxe o final de curso do patronato e que a concelleira Lara que non me invite ao membro do patronato a clausura do curso, eso é de traca, Eu estou no Consello de Administración. Eu xa non digo que invite a corporación, pero eu estou no Consello de Administración. Por eso pedimos estar máis e ter suplentes. Por lo tanto, claro que me queixo de algunhas cousas. Ben, e logo un rogo xa menor e remato. Mire, isto chamou a atención porque nós fomos ver as pistas todas que propuxeron vostedes. Entón, andar cos coches por aquí e por ali, pasamos un pouco por todo. E fomos ao Navallo. Miren como está a pista do Navallo. O coche é vello, xorrei todo, pero, o sea, isto son toxos, pero son toxos bravos, non colle ningún coche, non é que non colle ningún coche. Pista de Navallo, unha pista asfaltada, e ten toxos dun lado e do outro. Intenten pasar por ali, e non leven pantalón corto, se é posible. Sí. Ben, nada máis pola nosa parte, gracias. Si, non, eu teño unha pregunta. Sí, é unha pregunta en relación a que o pasado 21 de xullo deste ano o grupo de baile e música tradicional a Carballeira de Cercio celebrou o seu habitual mostra de baile. Con dito motivo foi presentada, rexistrada o día 2 de xuño unha solicitude relativa a que pedían o uso do pabellón do día desde o venres 13 ata o domingo 22, ambos inclusive, e concretamente tamén para o día 21 de xullo o préstamo de 200 cadeiras. Bueno, pois en Xunta de Goberno celebrada o día 9 de xullo se autoriza o uso do pabellón, pero se desestima o préstamo desas 200 cadeiras, por considerar que estaban solicitadas e comprometidas con anterioridade para outros eventos.
Posteriormente, na Xunta de Goberno da semana seguinte, se fai unha corrección de erros, pero se mantén o mismo, se desautoriza ese préstamo das cadeiras. Polo tanto, queremos preguntar, que actos ou actividades precisaron o uso desas cadeiras solicitadas? Pode que o número de cadeiras disponibles no Concello, que mínimamente triplica o número das solicitudes, non fixese posible esa cesión? En que data e con que número de rexistro consta a petición autorizada previamente? En que sesión de Xunta de Goberno se autorizou o préstamo desas cadeiras? No caso de que non fose unha petición externa e que se empregasen para unha actividade municipal, queremos saber para que actividade se tratou. Consideran vostedes que con estas lamentables actuacións carentes de todo tipo de rigor e responsabilidade cultural e política é como se fomenta a cultura do noso pobo? Nada máis. Gracias. Eu vou volas pasar por escrito para non aburrirvos. Bueno, pois, rematado o pleno, dicirvos que o seguinte pleno, que coincide 31, normalmente o pleno de agosto pasaba para setembro, verdade? Pero coincidindo 31 non vale a pena, vale? Creo que mantemos o día, claro, pois se non pasa a ser o 7 é un Cristo.